Moderno. Lo carga el diablo. Buenos días. Recolle. Moi bons días a todos e todas, compañeiros e compañeiras de corporación, medios de comunicación, público asistente. Imos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de xuño. Punto primeiro, aprobación se procede do borrador da acta do 27 de marzo de 2025, pero previamente, si lles parece, tendo en conta que desgraciadamente temos que lamentar unha vez máis unha víctima, neste caso dúas víctimas de violencia de xénero, imos a agardar un minuto de silencio.
Aprobación, se procede do borrador da acta do 27 de marzo de 2025. Punto segundo, señor secretario. Sí, punto 2. Dar conta das resolucións ditadas pola alcaldía e os seus delegados enumeradas do 802 ao 1400. Punto terceiro. Punto 3. Dar conta do plan de acción derivado do informe de control financeiro 2023. Para a presentación do plan de acción ten a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, e bos días a todas e a todos. Hoxe estreamos un novo sistema de videoactas neste pleno. Forma parte do salto digital que estamos levando a cabo no Concello de Ferrol para que a xente poda participar da vida política da súa cidade e seguir mellor os plenos municipais, pois con máis facilidade e de xeito máis moderno, non? Ademais de liberar tamén recursos humanos, posto que libera a unha funcionaria que se adicaba a transcribir gran parte da súa xornada laboral, que, bueno, parecíamos un pleno da transición, non? E agora poderá adicarse, pois, a outras tarefas máis propias do século XXI. Saúdos, logo, a todas as persoas que nos ven, as que nos escoitan, e un saúdo especial a todas e todos os que nos acompañan hoxe neste pleno de xuño. Neste punto, damos conta do plan de acción derivado do informe de control financiero do ano 2023. Xa levamos este asunto á Comisión de Contas do martes pasado, onde detallei os aspectos incluídos. O máis importante do plan de acción son as medidas de control operativo sobre a contabilidade. Este tema xa está resolto, posto que se acaba de adxudicar un novo programa de contabilidade, nóminas e patrimonio, e isto forma parte do salto digital, do procedemento de salto digital, pois que comentei antes, non? Este programa múltiple permitirá ter un millor sistema de contabilidade integrado en todas as áreas, por iso é tan importante para o funcionamento contable e operativo. Ferrol se merece ter un concello moderno, coas ferramentas digitais máis modernas que faciliten o traballo e que permitan un concello áxil e eficiente. O programa de contabilidade actual ten casi 30 anos, moitos dos que están aquí empezaron a traballar por aquel entonces, como a min, e só temos que recordar pois como eran os primeiros ordenadores daquela, como eran os programas, non? Pois así é todavía no Concello de Ferrol o programa de contabilidade. Así que urxía dar este salto digital, que será un proceso laborioso, sen dúbida, porque hai que adaptar moitos procedementos, pero marcará tamén unha nova forma de traballar en este Concello. Neste plan de acción tamén se tratan outros 3 problemas que heredamos, que son os que afectan a Emafesa, a Sociedade de Turismo e a Autoridade Portuaria. 3 problemas importantes fruto da mala xestión feita nos últimos anos e que agora estamos resolvendo con todas as dificultades que nos atopamos. De feito, o punto seguinte do pleno vai ser precisamente solventar e regularizar definitivamente as contas coa Autoridade Portuaria, que levan dende o ano 2003 sin conseguir ser cuadradas. No caso de Mafesa, xa puxemos de manifiesto a situación que nos atopamos e xa estamos tomando as medidas para revertir esa situación e poder garantir a viabilidade xurídica e económica da empresa, tan importante para a vida diaria dos ferroláns. O mesmo coa Sociedade Mixta de Turismo, na que tamén adoptamos medidas cando chegamos e daremos unha solución definitiva tan pronto como nos sexa posible. Esta é a consecuencia de atopar moitos problemas xuntos e vernos obligados a abordalos de maneira urxente. Non quero alargarme máis, xa respostamos as preguntas dos grupos da oposición na comisión. Por atención a xente que hoxe vai guardar turno de palabra, pois non me quero estender máis neste punto. Simplemente dar conto pleno de que o alcalde firmou o plan de acción correspondente ao ano 2023 como corresponde. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora concelleira, polos turno ahora dos grupos municipais. Ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bo día a todos e a todas, as persoas que vides a este pleno, aos compañeros e compañeras de corporación. Bueno, parabéns polo novo sistema, que se algo nos demostra que o tempo é relativo, polo momento, porque o control dos minutos pues, parece un pouco paralizante. Logo falaba a señora concelleira de que superábamos a transición, será superar a transición, os plenos da transición con este sistema tecnolóxico, pero no que contidos estamos aínda, creo que antes da transición, coas súas medidas, aprobando todo en xunta de goberno, sustraindo as competencias democráticas ao pleno municipal. En canto ao plan de acción da alcaldía, únicamente incidir nun par de detalles, non se menciona para nada o que viña recollido noutros plans de acción, como, por exemplo, a tendencia necesaria a recortar as subvencións nominativas e facelas por concorrencia, que foi unha indicación que se fixo dende sempre pola intervención municipal. Tampouco se di nada dos numerosos servizos en contrato, únicamente ha regularizado un, que é o de Parques e Xardíns, que viña do mandato anterior, e os outros, pues, por moito que se diga, están sen contrato por bastante tempo, polo que se ve. Por último, non se fai ningunha mención tampouco a outras indicacións da intervención municipal en relación cos reparos. Temos millóns e millóns de euros mensuais que se abonan sen contrato, incluída a nómina inteira do persoal municipal. Creo que pues, facer mención, cando menos, a intención de rectificar este asunto sería positivo para telo en conta por parte do goberno local. E por último, xa no que sí que contén este documento, o que nos preocupa é moito, é o tema relativo a Mafesa, onde, bueno, aparte de vanagloriarse dos seus logros, demonizar os gobernos anteriores cando aprobaron as contas que xa estaban formuladas dende o ano 15 sen mover ninguna soa coma, pois falan de adopción de medidas co obxectivo de garantizar a viabilidade xurídica e económica da sociedade mixta de Mafesa. Entendo que isto o que nos está anunciando é unha nova suba da taxa da auga, porque non sei como queren garantizar esa viabilidade económica se nin sequera sabemos se están dispostos a garantir o cobro por parte do Concello de Narón e chegar a un acordo extrajudicial para toda a débeda que teñen con nós por non pagar a taxa de saneamento que lles corresponde. E logo, pues, tamén o de a Sociedade de Turismo de Ferrol xa sona un pouco a broma de mal gusto, cando levamos 2 anos co mesmo asunto e ven en plan de acción tras plan de acción, que están buscando unha fórmula xurídica que encaixe. Entre tanto, está paralizado, o turismo de Ferrol recae todo nunha empresa que non ten xerencia e que, bueno, eu síntome solidario coa concelleira que ten que asinar todos os contratos, facturas, sendo eso unha responsabilidade que excede moito do cargo que ocupa e que non deberá ser consentido nin tan sequera polo propio grupo de goberno. En definitiva, creemos que todo o contido, máis alá dos asuntos internos de contabilidade que valoramos positivamente, son copias de anos anteriores que non resolven para nada e que poñen de manifesto que a súa xestión é deficitaria ou nula nos principais aspectos da cidade, máis alá de anuncios propagandísticos fleitos neste pleno. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bo día a todos e a todas e saudar as persoas que nos acompañan neste pleno municipal. Eu creo que neste punto da orde do día, cando menos se evidencian un par de cousas. A primeira, que cando estamos a falar dun plan de acción respecto a situación económica da xestión do control financiero do Concello de Ferrol, que por parte do Goberno se dedique a mitade da súa intervención a falarnos dun programa, dun software de contabilidade e que o mercaron que os vai a facilitar non sei que exactamente salto digital dentro da administración local, cos problemas que hai tanto de ingresos como de gastos no Concello de Ferrol durante os últimos anos, pois daba conta de cal é a prioridade ou cando menos a intención do actual goberno e do actual alcalde. Un alcalde que dentro deste plan de acción obvia
por exemplo, cuestións tan trascendentais como o feito de que o contrato máis caro ou non contrato máis caro deste Concello, que é o contrato de recollida de limpieza viaria e de recollida de lixo, nin aparece recollido, nin, ademais, se fai mención del en toda a orde do día deste pleno municipal, a pesar de que se van a destinar máis de 120 millóns de euros a financiar a concesión deste servizo sin que pasase por ningún tipo de debate tanto en comisión como en pleno municipal. E creo que isto é unha evidencia de cal é a práctica constante e permanente deste goberno local. E cales son as súas prioridades? Un plan de acción onde se prioriza sanear as contas dunha empresa como Mafesa despois de acometer unha suba ao inicio do mandato e tendo en conta que o problema de Mafesa é un problema herdado do anterior goberno do Partido Popular do período 2011-2015 onde lle fixo cargar os veciños e veciñas desta cidade cunha infraestructura como a depuradora que é de propiedade da Xunta de Galiza na que o Concello de Narón sigue sin aboar a parte que lle corresponde e donde este goberno sigue asinando ano tras ano unha adenda para facerse cargo de todos os custos sin cuestionar a responsabilidade de outras administracións públicas. E nos veñen a decir que a solución é incrementarlle os tributos aos veciños e veciñas desta cidade. É evidente cal é a súa prioridade. A prioridade é ter as contas de concesionarias privadas o máis saneadas posibles e cos maiores beneficios posibles. Sobre este mesmo argumento presentaron vostedes ao longo destes días ese famoso contrato para a recollida de lixo na cidade de Ferrol. Un contrato no cal vostedes non teñen nin en conta que pagamos 800.000 euros de máis polo canon de Sogama, que esa empresa nos debe ao redor de 300.000 euros ao ano pola xestión dese servizo en concepto de beneficios que deberían revertir as arcas do Concello de Ferrol e diante do cal non dubidaron no anterior pleno municipal en facer unha modificación de crédito en este Concello por valor de 2,5 millóns de euros para pagarlle os supostos sobrecustes que a empresa está a reclamar durante os últimos anos. E diante do cal, vostedes calaron, fixeron caso omiso ás advertencias que se levaba tempo facendo o Bloque Nacionalista Galego e trouxeron esa aprobación a este pleno municipal. Outra evidencia de cales son as súas prioridades. E en contraste con todo isto, incorporan a este plan de acción unha amnistía fiscal da cal falaremos no próximo punto a outro dos entes diante dos cales vostedes non teñen ningunha dúbida en favorecer e poñer todos os recursos, non seus, sino da veciñanza desta cidade en función dos seus obxectivos. Unha amnistía fiscal, autoridade portuaria, por valor de 9 millóns de euros, que obviamente terá consecuencias na contabilidade do Concello de Ferrol e da cal falaremos no próximo punto. Eu creo que este plan de acción e as medidas que vostedes incorporan daba a conta de cal é a súa práctica política para a xestión económica deste Concello e que pretendan pasar por riba de todo iso falándonos de saltos digitais como si fixera unha especie de viaxe ao futuro cando a práctica e a evidencia de cal é o comportamento deste goberno local se circunscribe fundamentalmente a repetir os erros do pasado. Creo que, ademais de furtar os principais debates que deberíamos ter en este pleno, cada quen ca súa posición e ca súa legitimidade para poder defendelo con argumentos, un comportamento que está fora de lugar en organismos e institucións como o Concello de Ferrol. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Bueno, dende o Grupo Socialista xa dixemos no seu momento que este plan de acción nos parecía un plan de acción incompleto por diferentes motivos, pero principalmente porque non houbo unha participación dos propios xefes de servicio, ¿no? Coas súas aportacións. Simplemente se fixo un plan de acción desde a alcaldía por eso nos consideramos que está incompleto, ¿no? Bueno, queríamos puntualizar dúas cousas de isto que se nos trae aquí, no? Primeiro, sobre Mafesa, non? Porque nos sorprende que no plan de acción só se faga mención a
a esa subida do 40% do recibo da agua a vencillanza de Ferrol, non se fala de outras alternativas, non se fala de propostas estruturais. Bueno, parece que non hai política neste tema, non? Pero, bueno, tamén hai que dicir claramente, xa o dixemos en moitas ocasións, que esta situación de Mafesa pois foi en medida provocada por vostedes, non? Por vostedes mismos que durante 8 anos votaron en contra da aprobación das contas simplemente para bloquear a xestión municipal, para bloquear a propia empresa, non? E agora, pois no goberno, estas mesmas contas pois valen, foron aprobadas, sen cambiar ninguna coma, cando pois o señor alcalde daquela decía que había que volvelas a facer, basicamente, non? Esa é a súa coherencia. Nos sorprende tamén que no plan de acción non se fale das débedas que ten Narón con este concello. Que pasa? Non se vai facer ningunha acción ao respecto. Non se lle vai a reclamar a Narón esas débedas. Levamos 2 anos aquí que non sabemos absolutamente nada dese tema. Primeiro estuvo suspendido o proceso xudicial, despois nos enteramos de casualidade que o proceso xudicial xa non está suspendido e ata o día de hoxe ni unha sola noticia máis, non? Outra cousa que nos sorprende que non figure no plan de acción é que non se fala dos convenios cos concellos da comarca, uns convenios que na actualidade son deficitarios, que se están cobrando por debaixo do precio de custe e que aquí non se fala nada. Xa sei que están en vigor, pero esos convenios poden denunciarse con moitas probabilidades de que además a este concello lle den a razón porque está vendendo agua por debaixo do seu custe, non? Polo tanto, eu creo que todo isto debería de figurar nun plan de acción da alcaldía, si supoñemos que ese plan de acción é para levarse a cabo, non? Por eso nos solicitamos que no futuro, neste plan de acción, se inclúa a revisión inmediata destes convenios do suministro de agua en alta aos concellos da comarca e tamén se faga unha folla de ruta clara porque en Mafesa finaliza o contrato no ano 2030. Non sei se vostedes nesta legislatura, neste mandato, teñen pensado facer algunha xestión ao respecto, pero no ano 2030 hai que tomar decisións. Este grupo xa se posicionou claramente en que quería unha empresa de agua 100% pública, pero antes de 2030 non vai a ser que cheguemos ao 2030 e nos colla o tema por sorpresa, non? En canto á Sociedade Mixta de Turismo, bueno, pois levamos 2 anos nos que o único que se fixo foi despedir a xerente e a partir de aí nada máis. Non hai xerencia, non hai capacidade de firma, a concelleira está facendo cousas que non lle corresponden e que, bueno, non se deberían de facer, non? Polo tanto, eu creo que Comisión das Comisións se nos está dicindo que estamos traballando en iso, pero eu penso que hai que tomar unha decisión xa así, pois a decisión que vostedes entendan, pero o que non pode ser é que durante 2 anos haxa unha empresa de turismo que non ten ningunha persona traballadora e que a concelleira está facendo todas as funcións que non debe facer. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Polo grupo de goberno, señora concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, eu decidira non estenderme neste punto, pois xa aclarei que están resoltas as medidas, moitas das medidas que o plan de acción instaba a tomar e que algúns dos problemas máis importantes dos que alertaba o informe de control financeiro do ano 2023, pois xa estaban encaminados todos e resoltos algúns. A dificultade de arreglar en 2 anos os problemas que se xeneraron en 8 estriba en que hai que reconducir as situacións, moitas delas pois difíciles e moi deterioradas, non? E conseguir en un breve espacio de tempo que as medidas empecen a dar os seus frutos. Eu penso que os grupos da oposición non escoitan
non escoitan o que lles decimos e os feitos que lles expoñemos, non? Porque parece que traen de casa preparadas pois unhas respostas, uns argumentarios, e esas respostas soltan sen ter escoitado o que tratamos de decirlles. Bueno, o señor Rivas xa é un caso aparte, xa saca o tema da amnistía, se ve que o ten fresco, porque despois do seu apoio a Pedro Sánchez, porque é así que foi unha amnistía a Cataluña en contra dos intereses de Galicia por parte do Partido Nacionalista, eso sí que foi unha amnistía, e por eso se ve que usa a palabra amnistía pois para todo, aínda que non veña a conta. En fin, o que nos atañe neste punto é simplemente dar conta de que o alcalde cumple coa súa responsabilidade e firma o plan de acción despois do informe de control financiero do ano 2023, que exponía unhas graves deficiencias e problemas en varios ámbitos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor. Grazas, señor alcalde. Bueno, ante cuestións concretas de, por exemplo, por que non se incide no incremento de subvencións de concorrencia, non se diminúen os reparos, que non figura nada neste plan de acción, de por que non se dá traslado dos pregos de prescripcións técnicas para o seu debate e negociación cos grupos do Servizo de Recollida de Residuos, de por que non se soluciona o problema da empresa de turismo. A resposta da concelleira é Pedro Sánchez. Ese utiliza o comodín do presidente, non fala de ningún tipo de argumento político local para dar resposta ás preguntas da oposición. Creo que eso evidencia e moito cal é a súa forma de facer política. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu vou a completar a intervención que acaba de facer o señor Suárez dicindo que non é só Pedro Sánchez, sino que el alcalde cumple. Vamos a hacer un salto digital e aquí hai grandes deficiencias, pero delas non queremos falar. Siguen vostedes sin darnos unha resposta a cales son os argumentos polos cales se contrata ou se desenvolve un contrato para o servizo máis caro que ten esta cidade, sin cando menos haxa un debate ao respecto de cales son esas condicións, un contrato que lle supón 120 millóns de euros ao Concello de Ferrol, sin haber unha resposta ao respecto de por que Emafesa sigue recibindo ingresos producto dunha suba dos tributos que lle impuxeron aos veciños e veciñas desta cidade cando o Concello de Narón sigue sin aboar o que lle corresponde pola depuración das aguas e que debería asumir de maneira íntegra e compartida co Concello de Ferrol. Sigue sin haber unha resposta respecto da responsabilidade da Xunta de Galiza na xestión desa infraestructura de carácter supramunicipal. Sigue sin haber unha resposta ao respecto de por que avalan vostedes esta amnistía fiscal á autoridade portuaria e xa non teñamos que vir aquí a falar ao respecto de cal é a situación da ocupación de máis do 20% do solo urbano deste Concello, onde o Ministerio de Defensa non pon un só euro e siguen vostedes pasando non só por riba deste problema, sino dando unha especie de triple salto digital para non ter que abordalo en ningún momento do seu mandato. Non falemos da cuestión da empresa de turismo diante da cal, despois de máis de 2 anos de mandato, aínda non teñen vostedes unha resposta respecto do modelo que nos pretenden impoñer. E é evidente que nun contexto no cal, despois de todos estes anos, se evidencia que a xestión pública dos servizos, cando menos, debería ser unha alternativa a valorar, que vostedes non ofrezan, nin cando menos, unha comparativa respecto de a xestión pública de servizos como a recollida de lixo e a xestión privada, tendo en conta que vamos a pagar 3 millóns de euros a concesionarias pola xestión de servizo con experiencias tan negativas como as que temos ata o día de hoxe, tanto para a xestión da auga como para a xestión do lixo, evidencia que un plan de acción como vostedes nos traen aquí, donde o cal os argumentos fundamentais son, como digo, Pedro Sánchez, el alcalde cumple, salto digital e graves deficiencias, deixa moito que desexar dun goberno que, cando menos, por moita maioría absoluta que teña, debería vir aos plenos municipais a falar do que compromete cos veciños e veciñas desta cidade e a dar explicacións das decisións que toma. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández. Gracias, señor alcalde. Bueno, por puntualizar algunha cousa, señora Sanjurjo dixo que chegaron aquí e había moitos problemas xerados nos 8 anos anteriores, non?
digo eu, vostedes que fixeron neses 8 anos anteriores? Fixeron unha oposición coherente, fixeron unha oposición responsable ou fixeron unha oposición destructiva? Xa lle contesto eu, fixeron unha oposición destructiva. E agora están facendo un goberno incoherente con esa oposición que fixeron. Noto de menos, neste plan de acción, está ben que se trae aquí a dar conta, dá a sensación de que se trae aquí os puntos que interesan. Os que non interesan non se traen porque non sabemos da evolución dos reparos, que ao mellor é unha evolución boa ou unha evolución mala, pero non a traen. Non sabemos datos de contratación, non sabemos datos de pliegos, non sabemos datos de nada, porque, como decían antes os meus compañeiros, as competencias son da Xunta de Goberno para, entre outras cosas, pois evitar os debates neste pleno. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora concelleira, breve turno de peche. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Poderían gravar un disco, non? E poñelo cada mes, ahora que estamos no salto digital, pois un disco, porque o que fan é repetir temas e frases que non veñen a conto no punto. Falar na prensa non é gobernar, e dende logo non é facer xestión. É o único que fan os tres grupos de oposición, falar na prensa. Señor Fernández Beceiro, me pide datos de contratación, é que eu non son capaz, é que eu non son quen de conseguir que vostede sume, que sume ben. O invito pleno tras pleno, lle digo, ademais, como a mí me suele tocar hablar ao principio, digo que ao cabo do final do pleno, que seguramente lle darán as contas, pero eu só lle digo que sume. E mire, lle dou o datiño solo porque son os datos que lle teñen que dar. Vostedes licitaron 57 millóns en 4 anos. E este goberno leva licitados 205 millóns de euros en 2 anos. Esta é a importancia de facer presupuestos, esta é a importancia de facer 3 presupuestos en 18 meses. Conseguimos facer 4 veces máis que vostedes en 2 anos. Moitas grazas. Moitas grazas. Dada conta do plan de acción derivado do informe de control financiero 2023, señor secretario, pasamos ao seguinte punto. Punto 4, proposta de modificación de saldos de exercizos pechados. Ten a palabra novamente a concelleira de Facenda e Patrimonio para a defensa da proposta. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois no punto anterior dábamos conta de que o alcalde firmou o plan de acción do 23 e resumíamos algunhas das medidas adoptadas por este goberno para resolver os problemas atopados. Decíamos antes que estaban encaminados todos e resoltos algúns. Pois este punto trata precisamente de iso, de resolver outro dos asuntos peliagudos que nos atopamos no quirófano. Digo quirófano porque a área de Facenda ao que nos tivemos que adicar estes 2 anos foi a operar de urxencia, casi a vida ou morte, varios problemas económicos graves que atopamos. Por iso quero transmitir o meu agradecemento persoal e, por suposto, profesional aos funcionarios e funcionarias das áreas de Facenda, Patrimonio, Intervención e Tesourería. Foron os 4 departamentos os que tiveron que colaborar intensamente e de maneira conxunta para poder solucionar un tema que viña atascado dende o ano 2003. O sea, fai máis de 20 anos. Non me chega o tempo, señor alcalde, para contar aquí todos os trámites e todas as contas que tivemos que facer. Tivemos que levar a 3 xuntas de goberno local varias xestións e procedementos para cumprir o convenio. A cesión gratuita de terreos de autoridade portuaria, regularización das débedas tributarias, etcétera, etcétera, etcétera. Tamén tivemos que desistir
de todas as reclamacións e recursos e aceptamos o ingreso de 1.345.267,30, que é a cantidade exacta que lle reclamamos á autoridade portuaria, despois, como digo, de facer todas as contas dende o ano 2003 e de cuadrar todas as contas, saindo así esa cantidad de 1.345.000 euros ao noso favor. Estes cartos xa están na nosa conta, xa están nas arcas do Concello de Ferrol, o que non é un tema menor. E agora, por fin, xa solo queda cuadrar contablemente todas esas contas de todos eses anos, xa digo, de máis de 20 anos, para que aparezcan de maneira correcta na contabilidade municipal. Este é o paso máis sencillo, por así decilo, xa que é como poñerlle pois xa a guinda ao pastel, non? Porque o traballo duro xa se fixo durante estes 2 anos, xa digo, cuadrando as contas e procedendo á tramitación administrativa e xurídica dos procedementos e trámites necesarios. O que se resolve hoxe é a regularización contable, posto que xa están pechados os saldos por ambas administracións. A partir de agora conseguiremos, por fin, levar a contabilidade ao día e ben depurada destes saldos que estaban, bueno, pois por decirlo así, contaminando contablemente, non? Porque a contabilidade ten que reflexar fielmente a imaxe real das contas de calquera empresa, por suposto, pois en calquer administración pública. E agora, pois tamén, e por fin, no Concello de Ferrol. Ademais do tema contable, que sempre, bueno, por de formación profesional é o que máis me ocupa a min, é importante recordar que este acordo coa autoridade portuaria permite que Ferrol gane máis de 203.000 metros cuadrados de superficie e de superficie que poderá ser utilizada para o proxecto A Cidade do Deporte, nas zonas de A Cabana, A Malata e na zona alta do Porto Interior. Son 203.235 metros cuadrados, que é a cifra exacta, e están valorados, o seu valor é máis de 16 millóns de euros. En todas as zonas cedidas se deberán mantener os fines de utilidade pública e de interés social e deportivo. E esta é a importancia de chegar a acordos coas administracións, acordos coa autoridade portuaria, coa Xunta de Galicia e con todas as administracións. Nós estamos abertos a todos os acordos, estamos esperando colaboración de todas as administracións cos brazos abertos. E aquí sempre se atoparán a un alcalde e ao seu grupo de goberno dispostos a falar e a negociar acordos en beneficio da cidade. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Bueno, o título eufemístico deste punto de proposta de modificación de saldos ou de servicios pechados deberá denominarse amnistía fiscal ao Porto de Ferrol, tal e como acaba de escribir vostede, un pouco de forma épica, pero en realidad estamos condonando deudas. Eu o primeiro que me pregunto neste punto é se o señor Ángel Mato existe ou son os padres, porque o que no ano 2020 firmou este convenio foi o señor Mato, e na súa proposta inician con acordos da Xunta de Goberno local do ano 25, 24, quero dicir, antes do seu mandato non existía nada. Eu quero recordar que non vou ser eu o abogado defensor do señor Mato, pero porque votamos en contra, pero foi el quen con José Vilariño asinou un convenio que dei lugar ao que temos hoxe aquí, entre grandes reproches da propia señora Sanjurjo, que lle recriminaba que había 10, 15, creo que ata 20 millóns de euros, dixo en unha ocasión, de diñeiro que o Porto lle debía ao Concello e que o señor Mato con esa asignatura estaba condonando. Pois o que temos aquí é que dos máis de 10 millóns de euros que vostedes recoñecen, únicamente se ingresaron 1,5 millón. Entón fan mención a outras cuestións que non figuran na documentación contable, que, por exemplo, que dende ese ano 2020 non existe o convenio co Servicio de Bombeiros, que eran 80.000 euros que o Porto lle pagaba ao Concello de Ferrol o ano, é dicir, 400.000 euros que tamén se lle están a perdoar ao Porto de Ferrol prestándolle o servizo de forma gratuita. Nen tampouco que mantiña todas esas estradas polas que circulan vehículos a diario paralelas ao Estadio da Malata, quen fai os desbroces,
que fai o mantemento ordinario das fochancas, do servizo de xardíns. Eses terreos do Porto foron mantidos sempre polo Concello de Ferrol e non figura ningún apunte contable sobre eso. Polo tanto, o único que está a facer aquí é plegar velas, someterse ao que nos dita a autoridade portuaria, dicindo literalmente que acordan desistir de todas as reclamacións e recursos presentados ante o Tribunal Económico Administrativo Regional de Galicia, o Tribunal Económico Administrativo Central, así como calquera outro recurso presentado en vía administrativa ou jurisdiccional contra as liquidacións practicadas pola Autoridade Portuaria de Ferrol San Cibrao en concepto de taxas de ocupación de dominio público. É dicir, isto é a rendición pura e dura ante a Autoridade Portuaria, a sumisión aos seus ditados e a renuncia, como xa se fai con Navantia, co IBI da Igrexa e con tantos outros tributos, a percibir o que lle corresponde ao Concello e incrementar os seus ingresos que compensa, por outra banda, coa subida dos comedores escolares, coa taxa da auga e cos tributos que pagamos Juan Pueblo. Por lo tanto, creo que, como digo, o que estamos traendo aquí non unha modificación de saldos ni nada que se lle pareza, senón a continuación dunha débeda multimillonaria que non estamos sobrados de recursos e que lles obrigan a vostedes a recurrir a crédito para eses proxectos faraónicos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu quixera empezar, cando menos, comentando un par de cousas. A primeira, este convenio que vostedes asinaron, que vostedes aprobaron no ano 2020 para a incorporación, como se acaba de decir aquí neste pleno municipal, de 203.000 metros cuadrados ao Concello de Ferrol, este convenio non era gratis. Non nos contaron vostedes no ano 2020 que o Concello de Ferrol iba a adquirir 203.000 metros cuadrados gratis. E agora nos dicen que ya vamos a aprobar, o que les van a aprobar vostedes, unha amnistía fiscal á autoridade portuaria por valor de 9 millóns de euros. Bueno, claro, vostedes experiencia en amnistías fiscais xa teñen. Teñen vostedes experiencias a nivel estatal que parece que queren reproducir a nivel local. E, ademais, sobre a base dun principio político no cal nos discrepamos fondamente e temos advertido de maneira reiterada. E que en esta cidade e da man de gobernos do Partido Popular existe unha práctica habitual que consiste en manterlle os privilexios aos de sempre e facer que a veciñanza asuma os custes derivados dese privilexio. E así vostedes, en este caso en concreto, mantéñenlle os privilexios á autoridade portuaria mediante esta amnistía fiscal, como fan co Ministerio de Defensa, ao mesmo tempo que lle incrementan o auga, que lle incrementan o IBI e que non reclaman o diñeiro que nas adevedan empresas como a que xestionan o lixo nesta cidade. E esta é unha práctica habitual que existe en este Concello da man dos gobernos do Partido Popular. Porque, miren, isto deriva fundamentalmente do feito de que no ano 1990 o Concello de Ferrol e a Autoridade Portuaria asinaron un convenio para a concesión destes terreos. Un convenio polo cal o Concello de Ferrol iba a pagar 3 céntimos por metro cuadrado asociado á xestión destes terreos con fins de carácter social. Este convenio non foi gratis, sino que iso supuxo que o Concello de Ferrol modificara no seu plan xeral e lle permitise a Autoridade Portuaria facer recheos en terreos que agora xestiona de maneira unilateral. O problema foi cando se iniciou a construción do peirao exterior. Un peirao exterior, por certo, que se executou sin acceso ferroviario e sin acceso por estrada. E cando remataron, deronse conta de que, claro, unha infraestructura como esa ten que tributar. E supoñía que a Autoridade Portuaria tería que pagar ao redor de 900.000 euros ao ano ao Concello de Ferrol. E hai que recoñecer que son vostedes creativos e decidiron, bueno, pues isto é fácil, o que facemos é modificamos o canon, multiplicamos eses 3 céntimos por 140 veces o que estaban a pagar ata agora os veciños e veciñas desta cidade do Concello de Ferrol e, oh, que casualidade, os importes que debería pagar a Autoridade Portuaria palo peirao exterior
vámonos a equilibrar respecto do canon que agora llevamos a impoñer aos veciños e veciñas desta cidade. Nese contexto, vostedes calaron, non dixeron nada. E no ano 2020 deciden asinar ese convenio que supostamente entregaría aos veciños e veciñas desta cidade 200.000 metros cuadrados de maneira gratuita e que neste ano, 2025, supón que lle perdoemos case que 10 millóns de euros a autoridade portuaria. Porque isto é o que vostedes nos traen hoxe aquí. Unha amnistía fiscal á autoridade portuaria que teremos que asumir todos e todas nós, que supón un desaxuste contable nas contas do Concello de Ferrol de anos pasados, e xa veremos que vai acontecer respecto dos anos que veñen de aquí en diante, dado que a día de hoxe están de novo en vigor as reglas fiscais e que evidencian o que estaba a decir ao inicio da miña intervención. E é que o alcalde e o goberno desta cidade teñen prioridades. E a prioridade é manter os privilexios os de sempre e facer que os de sempre asumamos os custes deses privilexios. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, vou gastar os 30 primeiros segundos da miña palabra en contestarlle a señora Sanjurjo sobre as sumas, porque xa estou un pouco farto das sumas. Mire, pode facer todos os chascarrillos que queira sobre as sumas, pero o día 15 do 6, cando vostedes fixeron o balance de goberno, a plataforma de contratación do Estado sumaba 54 millóns de euros. 54. Sí, 54, sumado, o pode sumar, que además se pode sumar hasta esa data. Non había máis, non había máis. Vostedes anunciaron 207 millóns, 205 millóns, 217 millóns. Non sei se aí se meten pois todos os anuncios que vostedes fan, pois se encontran unha memoria, vamos a sumala tamén, que isto queda ben, ou se hai un expediente que xa ten un papel, pois o sumamos tamén. Seguramente os cidadáns, pois algúns o creerán, pero a nós non nos engañan. Xa lle digo, pode facer todos os chascarrillos que queiran. A plataforma de contratación do Estado o 15 de xuño sumaba 54 millóns de euros. Bueno, vamos ao punto. Hoxe culmina un acordo fundamental para Ferrol, un acordo que garante a titularidade pública e o uso pleno de máis de 200.000 metros cuadrados de espacio portuario na Malata e na Cabana. Hoxe pechamos un proceso iniciado polo Goberno Municipal de Ángel Mato no ano 2020 coa firma do convenio co presidente da Autoridade Portuaria naquel momento, José Manuel Vilariño. Este acordo foi froto dun traballo serio, riguroso e constante que contou cun seguimento responsable do Goberno Municipal de Ángel Mato ao longo de 3 anos. O convenio inicial establecía ese prazo para completar todos os trámites e cumprímolo. Cumpriuse gracias á determinación do Goberno socialista anterior. Os terreos xa en uso polo Concello atopábanse nunha situación de precariedade legal. O que hoxe aprobamos remata con esa incerteza e permite intervir de inmediato. Obras, mantemento, melloras das instalacións e novos proxectos. Estamos a falar do Estadio da Malata, pabellóns deportivos, pistas de tenis, aparcadoiros, zonas verdes, tramos do paseo marítimo, espacios que terán, xa teñen un uso social, deportivo e medioambiental. Non estou de acordo en que isto sea unha amnistía fiscal, isto é unha compensación mutua de débedas, cun resultado favorable ao Concello de máis de 1,3 millóns de euros, conforme aos informes da Tesorería e de Intervención. Lamentamos, eso sí, os 2 anos de atraso sufridos por mor dos cambios na autoridade portuaria e pola parálise do actual goberno local, que non fixo nada por acelerar este proceso. Imos a votar a favor e sobre todo, quero recoñecer o traballo ben feito polo anterior goberno socialista, porque hoxe comina un camiño que nos empezamos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Segundo turno, concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Suárez, é que me dá rabia.
a veces tamén, non sei, me dá rabia non contestarlle nunca, non, porque é que vostede, bueno, é que solo fala de oído. Entonces, bueno, lle vou a contestar un pouco por delicadeza. Despois de ser alcalde desta cidade, pois 4 anos, pois é que agora é que toca de oído, pero non ten vostede ningunha partitura. Se suma ao que di o Bloque Nacionalista e lle copia o argumento desa amnistía que o Bloque Nacionalista se saca da manga. Falan do convenio do señor Mato, sabrán vostedes, alguén saberá, bueno, o señor Mato agora levantouse, pero cando veña o mellor non lo explica, por que non se firmou ese convenio? Por que non se firmou? Porque non se chegou a firmar. Nunca nos informaron. Tampouco nos informaron de que perdimos na Audiencia Nacional. Entonces, nosotros non renunciamos a nada. E bueno, señor Rivas, o seu é un negacionismo crónico, é máis que terraplanismo, o terraplanismo se queda corto, que quere que lle faga eu se vostede está instalado no non e vota sempre todo non? A ver, que é o que non quere, señor Rivas? Aclárenos, non quere que Ferrol gane 200.000 metros cuadrados, non quere que a autoridade portuaria nos pagara 1.345.000 euros, non quere que se construya a cidade do deporte, non quere zonas verdes. A ver, que é o que non quere? Porque, claro, alega argumentos xurídicos, económicos ou contables que permítame decirlle que lle quedan un pouquiño grandes, que non entende, permítame que yo diga, porque o que dixo na prensa cando saímos na Comisión de Contas, unha de dúas, ou non o entendeu ou é que minte. Entonces, eu prefiro pensar que non entendeu nada, e que vostede sigue bloqueado na súa política do non. Non se pode mentir, señor Rivas, non se pode mentir. Dixo vostede que o Concello non lle ia cobrar os IBIs ao Porto. Sabe vostede que eso é unha mentira e das gordas. Xustamente é todo o contrario, porque ata agora o Porto non pagaba. E xustamente a partir de agora o Porto vai a pagar. Non estamos condonando nada. Perdeuse por sentencia xudicial, como dixen antes da Audiencia Nacional, e fíxese que a realidade é que agora van pagar os que máis teñen, non como agora que non pagaban. E que utilice vostede o término amnistía fiscal, bueno, xa é de traca, e que me pinchan e non sangro, porque amnistía é o que apoiou, o dixen antes, o seu partido nacionalista a Pedro Sánchez, que o único que son palmeiros do señor Sánchez, vale? Entonces, non yo vou a permitir porque non se poden soltar bulos, señor Suárez, señor Rivas. E mire, aquí está a folla do ano 2025 o que vai a pagar a autoridade portuaria, 779.335,25 euros. E aquí están as follas do que vostede di, o listado de IBIs, o que vostede di que condonamos, que non condonamos. Aquí está todas as follas e todo o listado. Entonces, en fin, xa o teñen que yo dimos en comisión, pero bueno, se o leran, pois o mellor se enteraban de algo. En fin, que antes non pagaba e que agora sí vai a pagar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Agora. Moitas grazas. Bueno, primeiro, moitísimas gracias a súa excelencia, señora Sanjurjo, por contestarme desde esa atalaya autosuficiente, dignarse a dirixirme a palabra a este pobre home que non ten estudos nin nada que se lle pareza. Creo que, bueno, hai xigantes cos que hai que enfrentarse como fixo David con Goliat, a vostedes que lle gusta moito a Biblia. Creo que tamén hai xigantes que teñen pés de barro, torres máis altas caeron, o sea que toda esa soberbia igual algún día se volve na súa contra. Creo que deberá limitarse o debate e non descalificar o seu oponente político, que creo que, entre outras cousas, xa é de mal gusto. Por outra banda, creo que o comodín Pedro Sánchez a utilizou na súa primeira intervención. Está repetindo argumentos para esquivar o debate. Que gustaríame saber se é certo ou non que dende o ano 2020 a autoridade portuaria
non paga o convenio por extinción de incendios, que son 80.000 euros, o que suman 400.000 euros, que non está aquí computados porque non. Se o mantemento dende ese ano 2003 de todas as estradas, desbroces, reparación de viais, etc., os fixo o Concello ou os fixo a Autoridade Portuaria, que eso tampouco está computado. Creo que é algo que, non terei moito coñecemento da vida mesma, pero eso é un dato que creo que ten que coñecer a ciudadanía e que máis alá dos apuntamentos contables hai outros conceptos que tamén deben entrar nesas variables. E por último, creo que tamén obvia que vostedes se renuncian a toda reclamación judicial ou extrajudicial será por algo, non? Non será porque non hai nada que reclamar, será que hai algo que reclamar pero renuncian a iso. Creo que había unha arbitraxe preparada logo da sentencia da Audiencia Nacional para tratar de chegar a un acordo coa Autoridade Portuaria a que vostedes, non o din directamente, pero nesta cláusula renuncian a calquera tipo de conciliación extrajudicial co fin de chegar a un acordo e todo un acordo político, sin máis. Gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Señor Sanjurjo, eu sinceramente non sei se o problema é un problema de inseguridade ou calé, pero creo que debería, cando menos, facer unha pequena autorreflexión respecto do seu comportamento. En segundo lugar, algunhas cuestións. En primeiro lugar, nos di que este Concello non lle cobra os IBIs de características... non é certo que o Concello non lle cobre o IBI de características especiais á Autoridade Portuaria, senón que acontece que a Autoridade Portuaria non paga, claro. É que nós non lle cobramos, pero que a Autoridade Portuaria non nos paga. E entón por eso temos que facer esta amnistía fiscal de 9 millóns de euros desde o ano 2007, penso que é até o momento actual. Segundo, nos di que hai unha sentencia judicial que avala a proposta que vostedes nos traen. Bueno, mire, que isto en ningún momento se judicializou, se levou a un tribunal de carácter administrativo e en ese tribunal se tomaron as decisións que se tomaron. Si vostedes consideraron que non era necesario judicializar isto, evidencia cal é a postura que vostedes manteñen ao respecto da relación que teñen cunha entidade de carácter público. Porque creo que isto tamén é relevante. Estamos a falar da Autoridade Portuaria, que é unha entidade pública e que decidiu, como decía na miña primeira intervención, modificar de maneira unilateral o canon que o Concello de Ferrol pagaba pola xestión destes espazos de carácter social. E, como decía, o multiplicou por máis de 140 veces sin que houvese ningún procedimento administrativo e saltándose toda a regulamentación para poder facer este tipo de modificacións. O fixo a través dunha orde ministerial que publicou o Ministerio de turno no seu momento e diante do cal vostedes calaron, asentiron e agora nos veñen con esta proposta na cal pretenden condenarlle máis de 9 millóns de euros á Autoridade Portuaria. E aínda teñen o valor de ir a este pleno municipal e preguntarlle ao Bloque Nacionalista Galego que quere. Pois mire, o que queremos é fácil. E creo que é tamén moi evidente. Queremos que defendan os intereses dos veciños e veciñas desta cidade. Queremos que deixen de defender os intereses dos que manteñen os seus privilexios no Concello de Ferrol. Neste caso, a Autoridade Portuaria. Pero podemos falar do Ministerio de Defensa, podemos falar de Mafesa, podemos falar de Urbaser, podemos falar de tantas cousas que creo que poderíamos estar aquí semanas. Pero ese é o que queremos. Fundamentalmente, iso. Que defendan os intereses da veciñanza. E os veciños e veciñas desta cidade non teñen por que pagar, por que asumir os custes duns tributos que a Autoridade Portuaria tiña que ter aboado a este Concello e que supoñen máis de 9 millóns de euros. Eso é o que queremos. Que nos defendan, que non defendan aos de sempre e que actúen en consecuencia. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Turno breve de peche, señora Sanjurjo. Vale, pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi brevemente, señor Suárez, que teño que contestar algo. Pedro Sánchez non é un comodín, será un comodín para vostede, pero é o que lle teño que contestar ao señor Rivas cando fala de amnistía.
Deixese de victimismos, a verdade é que non lle pegan, señor Suárez. Vostede pode facer chistes e nós temos que estar calados, non? Pois non se faga víctima. Señor Rivas, o proceso estaba xudicializado e a sentencia da Audiencia Nacional fallou en contra. Non renunciamos a nada, e acabo de enseñar a folla co importe que vai pagar a partir de agora a Autoridade Portuaria e que non estaba pagando. Así que é todo o contrario do que vostede di. Gracias ao acordo deste ano pagarán. E iso sí que é defender os intereses de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Procedemos á votación desta proposta. Votos a favor. En contra. A proposta queda aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Punto 5. Dar conta da resolución de data 19 de xuño de 2025 relativa á aprobación da memoria xustificativa do ano 2024 da liña de subvención 6.1 das subvencións das entidades veciñais do Concello de Ferrol, incluída no Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ferrol 2024-2026. Ten a palabra o tenente alcalde de participación. Pois moitas gracias, alcalde. Moi bo día, compañeiros e compañeiras de corporación. Un saúdo tamén especial a todos os veciños e veciñas que nos acompañan neste salón de pleno, representantes de entidades veciñais, representantes de clubes deportivos e, por suposto, os medios de comunicación. Pois é unha ledicia que estén aquí presentes, non, neste salón de plenos. A memoria que traemos aquí a dar conta, xa levamos a comisión, efectivamente, pois a memoria xustificativa dunha importante subvención que se destiña ás entidades veciñais, non? Sinalar varias cousas. En primeiro lugar, pois a importancia, non, que ten e que lle dá este goberno ás entidades veciñais, como sabedes, con continuas reunións ao longo do tempo cun continuo contacto directo, non? Por iso, a noso compromiso en apoiar as entidades veciñais e, en consecuencia, os veciños e as veciñas da cidade de Ferrol, e todo isto, pois, cun dobre obxectivo. En primeiro lugar, potenciar o desenvolvemento de actividades e programas de interese xeral que complementen, por suposto, o resto de actividades municipais que veñen de outras áreas. En segundo lugar, pois, consolidar e dar continuidade ás entidades veciñais e favorecer o seu correcto funcionamento. Ao longo do tempo, pois, vemos como as entidades veciñais crecen e por este motivo, pois, o goberno actual tomou a decisión de facer un esforzo, non? De facer unha progresiva suba da subvención que estamos a falar. No primeiro ano foi unha suba dun 15% e pechamos este segundo ano cunha suba pois dun 45%. En definitiva, o noso total apoio a potenciar as actividades que melloran sen dúbida a calidade de vida dos veciños e das veciñas da cidade. Insisto, apoiar os programas de interés xeral para os nosos veciños, pero tamén todo isto conxugado cun control escrupuloso na utilización dos fondos públicos. Hai unhas semanas que clausurábanse todas estas actividades nas entidades veciñais. Eu asistín a varias, unha delas na Asociación de Veciños de Caranza, e a verdade é que dá gusto ver como se xuntan, como concurren unha cantidade elevada de veciños e veciñas contentos por as actividades que realizaron ao longo do ano, e de verdade, pois, o goberno contento por poder participar e colaborar en que se realicen todas estas actividades que, sin lugar a dúbidas, dinamizan as entidades veciñais. Con respecto a esta xustificación da que estamos falando do ano 2024, pois o grado do cumprimento dos obxectivos específicos foi moi bo, tanto na liña 1 como na liña 2 que acolle esta subvención. Moi brevemente, no número de subvencións concedidas, o obxectivo principal era un 50% do total das entidades veciñais e superouse con creces, o igual que o número de actividades programadas era unha meta de 30, o resultado foi de 55, o número de beneficiarios das actividades e programas, que o obxectivo era 2.000, e fixéronse máis de 10.727. Polo tanto,
o grado do cumprimento dos obxectivos específicos é óptimo e o que se conclúe é que debemos seguir con esta subvención ás entidades veciñais, seguir apostando por este tecido asociativo e, dende logo, poden seguir contando con nós para realizar todo este tipo de actividades. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. Señor Suárez. Sí, bueno, brevemente, en primeiro lugar, pues creo que compre darlle os parabéns tanto ás entidades veciñais que levan moitos anos sostendo todo este tecido social con dificultades para topar relevos nas súas directivas, pero seguendo estando aí colaborando co goberno, sexa do signo que sexa. En segundo lugar, o Departamento deste Concello de Participación, que creo que tamén fai unha labor encomiable aos funcionarios que están á fronte del. E tamén, pois, neste caso, temos que felicitar ao Concelleiro de Participación, porque é certo que en todas as reunións dá entrada aos grupos políticos da oposición para ser partícipes e facer achegas. Estas subvencións son de concorrencia, hai unha comisión de valoración e, polo tanto, son acordes ao noso modelo de transparencia, de diálogo e de que todo o mundo pois, sexa partícipe da vida política e pública do Concello de Ferrol. Así que lle invitamos a dar un paso máis. Creo que hai, a máis alá das entidades organizadas, hai unha cidadanía que pues, quere participar na acción de goberno e creo que máis alá dun buzón de suxerencias pues, hai moitas formas e fórmulas de participar activamente na vida política, de un pouco eliminar ese estigma dos políticos e políticas do Concello da vida política en xeral, pode facerse perfectamente e convidámolo a facelo a través do Regulamento de Participación Cidadá, onde podamos pues, ter máis amplitude de mira respecto ao que é a vida pública e ademais pues, tamén convidámolo a que dentro dese regulamento o recén creado Consello Sectorial da Memoria pois dea máis pasos que a día de hoxe está certamente nunha situación non de bloqueo pero case e creo que pues, temos un compromiso adquirido todos os grupos políticos e debemos darlle ese impulso necesario. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Nada, brevemente, as subvencións ás entidades veciñais son de concorrencia competitiva. Seguramente as bases poidan ter algunha marxe de mellora, pero, bueno, é un traballo que fixemos todos os grupos, que se leva tempo mellorando isto. Pero, bueno, nada que ver co habitual deste goberno, que son as subvencións nominativas, non? Este goberno bate todos os récords de subvencións nominativas. Falando da veciñanza e do que o que sí temos que afear do goberno, o tema da comilona, a proposta que trouxe o goberno local de organizar un xantar para a entrega de premios dos e das representantes veciñais coa disculpa de que así podería participar máis veciñanza, non? O señor Díaz, que hai que ter valor, propoñer algo que vostede non fai, non? Vostede fai unha proposta que ao final terían que organizar as asociacións de veciños e ao final terían que pagar os veciños e veciñas, non? Así organiza calquera. Se falaba nesa reunión da posibilidade de pagar 30 ou 40 euros por plato. Cando vostede quere facer algo e dice a disculpa é que quere abrir a veciñanza, home, entendíamos que veciños e veciñas non se poden pagar 30 ou 40 euros por vir xantar para ver unhos premios, non? Nesa reunión nos propuxemos ali as asociacións de veciños que estábamos, que non víamos normal, que nos parecía moito mellor, que tiña que organizar o Concello, e se podían ser simplemente uns pinchos como se viñan a facendo, por suposto que as entidades veciñais non estaba nada acordado con eles, porque vostede sempre dice que está todo acordado coas asociacións de veciños, e veu que non estaba nada acordado e as asociacións de veciños non estuveron a favor deste método, non? Polo tanto, supoño que se seguirá facendo como se viña facendo, que parece ser que é o máis correcto. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Tenente Alcalde. Pois moitas gracias, alcalde. Moi brevemente agradecer o contexto, non, no que falaba o señor Suárez, señor Montero, pois, bueno, decirlle que efectivamente vostede estivo nesa última xuntanza que tivemos coas entidades veciñais. O único que propuxo este concelleiro foi unha idea que lle propuxeron varias entidades veciñais. Dende logo non o sabían todas, pero non foi unha proposta deste concelleiro nin deste goberno, foi unha proposta de entidades veciñais.
A falamos, a dialogamos, díxose que non, e seguiremos facéndolo como se estaba a facer. Pero iso demostra pois o diálogo que ten este goberno, unha proposta dunha entidade veciñai, falouse con todas, desestimouse, polo tanto, seguiremos a facer como se viña facendo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Sí, señor Montero. O que vendeu o concelleiro era un acordo coas asociacións de veciños de facer un xantar, non unha proposta dunha asociación. Nada máis e gracias. E dada conta, pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 6. Dar conta a resolución de data de 16 de xuño de 2025 de aprobación da memoria xustificativa das achegas nominativas concedidas LS 7.2, subvención Museo de Historia Natural e colaboración para o proxecto de recuperación do Monte do Chá no ano 2024. Ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Se executaron ao 100%, nada máis. Pois, dada conta entón, pasamos ao seguinte punto. 7. Dar conta da resolución número 2025-000845 de data de 26 de maio de 2025 de aprobación da memoria xustificativa das subvencións concedidas pola área de benestar no ano 2024. Ten a palabra a concelleira de Política Social e Inclusión. Bo día, moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Dar conta das subvencións deste ano, tanto subvencións nominativas como o premio solidario, que está separado en estas dúas actividades. Decir que este tipo de subvencións nominativas pues, están dirixidas á protección e inclusión das persoas máis vulnerables, permitirlle tamén mellorar a súa calidade de vida e favorecer a inclusión e integración dos distintos colectivos. As liñas de subvención nominativa están dirixidas tanto a asociacións sociosanitarias, asociacións que teñen actividade de envellecemento activo, tamén asociación en prevención de drogodependencias, integración de diferentes colectivos e tamén asociacións asistencial. Decir que hai prácticamente un número de 40 entidades que pertenecen a este tipo de entidades que se benefician desta colaboración que teñen co Concello, co importe era de 562.800 euros e que ao final se abonou un 99,73% do presuposto. E despois, co referente ao premio solidario, sabedes que hai dous liñas estratégicas que se dividen en presuposto de 6.000 euros e outra de 4.000, que este ano foi a categoría de voluntariado a ganadora a Fundación Secretariado Xitano con un proxecto de Formatéate, que é toda a formación cara á inclusión a través da educación, e tamén o premio de categoría de cooperación a entidade Briegal, que ten, bueno, pois a reducción de vulnerabilidade ante os incendios forestais no Perú. Os obxectivos alcanzados, tanto nunha categoría como a outra, son tanto os específicos como os obxectivos estratégicos, polo cual temos que dar as gracias tamén tanto ás entidades como aos funcionarios da área de política social, porque deron conta da subvención deste ano e tamén do pago de todas as subvencións do ano pasado. Grazas. Sí, ten a palabra a señora López. Moitas grazas, moi bo día a todos e a todas. Bueno, pido a palabra neste punto porque a área de benestar, como se ve nos documentos aportados, non ten subvencións de concorrencia competitiva, ten subvencións nominativas e o premio solidario.
Non ten sentido ningún que nesta área a concorrencia está desaparecida. Entendo que moitas destas entidades fan unha labor que non fai o Concello, polo que tamén sería de revisar e promover novos esforzos e que o Concello de Ferrol tivera diversos servicios de carácter municipal e non a través de entidades, que cubrirían igualmente as necesidades da cidade. Unha cousa non levaría a desaparecer das outras. Pero como xa dixen outras veces neste pleno, as subvencións de concorrencia competitiva son as máis ecuánimes e transparentes para todas as entidades, polo que dende o noso grupo solicitaríamos que se barallen as opcións pertinentes para ter unhas bases de concorrencia, pero que haxa sempre unhas subvencións de concorrencia. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Dada conta, pasamos ao seguinte punto. Punto 8. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata o 20 de xuño de 2025. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día. Saudar tamén, como non, a todos os veciños e veciñas que hoxe nos acompañan, os representantes das entidades e tamén aqueles que nos están vendo desde as súas casas. Outro pleno máis no que temos que lamentar os asesinatos machistas. Teño que ser eu a que dei estas malas noticias que a verdade se me encolle o corazón cada vez que tengo que dar conta delas. Comenzamos o pleno cun minuto de silencio polo asasinato de Alejandra. Alejandra, de 41 anos, junto a seu fillo de 2 anos, foron asasinados a mans da súa parella en Valencia. Tamén foi asesinada Pilar, de 50 anos, nai de un neno. Foi asesinada en Marbella. Maritza, de 49 anos, madre de 5 fillos, 2 deles menores de idade. Foi asesinada na Coruña, aquí, moi cerquita, a mans da súa parella. Zunilda, de 43 anos, tamén foi asesinada por a súa parella en Fuengirola, Málaga. E Marisa, de 61 anos, mai de unha filla que foi asesinada tamén en Madrid. Decir que actualmente están en proceso de investigación 3 crímenes machistas máis. Uno deles en Asturias, outro en Guadalajara e outro en As Palmas. Mostramos a nosa absoluta repulsa contra estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio desde o Concello de Ferrol ás familias. É momento de reflexionar ver que é o que pasa na sociedade, que a sociedade al final, bueno, parece que está morta, non? E non reacciona contra estos crímenes. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleira. Rematamos aquí os puntos dispositivos do pleno. Estivemos traballando nos últimos días nunha posible proposta de declaración institucional. Temos no pleno representantes do Foro Cidadán polo tren. Onte ás 7:30 aproximadamente da tarde chegaba un texto, non é o procedimento habitual, podería ser neste pleno, podería ser no seguinte, pero tendo en conta que están aquí, que hai un texto definitivo, vamos a facer un receso de 10 minutos no pleno para que se reúna a xunta de voceiros para ver se podemos tratalo neste pleno ou tería que vir o próximo pleno esa proposta de declaración institucional. Polo tanto, iniciamos ese receso.
Bien.
sé. Oye, vas conectado. Me paré con un guante. Reanudamos o pleno por acordo da Xunta de Voceiros celebrada. Imos a incorporar a orde do día a declaración institucional por un tren do século XXI para Ferrolterra, Eume e Ortegal. Ten solicitada a palabra en nome do Foro Cidadán polo Tren don Armando Lema, o que lle damos a palabra. Bos días e moitas gracias por deixarme ler esta declaración que implica moitísimo para Ferrol. A declaración que se consensou con nosotros tamén dice: declaración institucional de un tren do século XXI para Ferrolterra, Eume e Ortegal. A unidade dos diferentes actores públicos ferroláns e galegos decideu a presentación ante o Goberno de España das demandas por un tren do século XXI para as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal. A cidadanía xa está mobilizando e reclamando o dereito de que esta comarca non sexa permanentemente excluída da modernización do transporte ferroviario, ambiental e socialmente sostible. Non merecemos nin máis nin menos que outras zonas de Galicia. A conectividade dos territorios ás redes de transporte hoxe en día é máis que nunca unha necesidade. Vivimos nunha sociedade en continuo movimento, onde a mobilidade das persoas e mercadorías é fundamental para conseguir unha sociedade ben estruturada e permitir o desenvolvemento económico e social e a xeración de riqueza no actual contexto de crise enerxética e climática. O ferrocarril é o medio de transporte máis idóneo porque non depende exclusivamente de combustibles fósiles. Europa aposta polo tren tanto para o movimento de persoas como de mercadorías, e tanto os servicios de proximidade e áreas urbanas como nos servicios regionais do longo percorrido e alta velocidade. Neste contexto, resulta cada vez máis preocupantes e inxustas as grandes carencias que as comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal padecen en materia ferroviaria. As deficiencias nas infraestructuras ferroviarias, a escaseza de servicios e tempos de viaxe non competitivos debuxan un panorama moi negativo para a nosa comarca, o que implica unha dependencia cada vez maior do transporte por estrada para a mobilidade de persoas e mercadorías. O diagnóstico que realizamos da situación actual é o seguinte: Ferrol está excluído do eixe atlántico ferroviario de alta velocidade. A autoestrada do Atlántico AP9, que comunica Ferrol coa Coruña, Santiago de Compostela, Pontevedra e Vigo,
e fronteira co Portugal é, sen dúbida, a auténtica espiña dorsal da mobilidade interna de Galicia por estrada, a pesar de ser de peaxe. Nos últimos anos realizouse unha modernización ferroviaria nalgúnas liñas de Galicia, esencialmente nos trayectos a Coruña, Vigo, dentro do eixo Atlántico e Santiago de Compostela e Ourense, coa salida cara a Meseta e Madrid. Ditas actuacións centráronse na súa conversión en liñas de altas prestacións para a chegada de alta velocidade a Galicia. O eixo Atlántico ferroviario, nos seus primeiros proxectos, foi proxectado desde Ferrol a Tui, pero os tramos Vigo, Tui e o que nos interesa da Coruña Ferrol quedaron excluídos das actuacións ferroviarias de altas prestacións e de unha cuestión que non podemos admitir. Ferrol está deficientemente conectada ao resto da rede ferroviaria galega. Ferrol uniuse á rede ferroviaria galega a través do tramo Ferrol-Betanzos-Infesta, que se empezou a construir a finais do século XIX e finalizouse na segunda década do século XX, cunhas características técnicas que non se adaptan ao contexto actual, con curvas de radio pequeno. O trazado está sen dobre vía, sen electrificar, en algún tramo aínda existen travesas de madeira. Os investimentos máis destacados que se realizaron deste tempo foron a instalación do bocleo automático para incrementar a seguridade e que supuxo tamén a desaparición de personal nas estacións do traxecto e a supresión de algúns pasos a nivel. Isto dá unha idea do deixamento e a falta de investimentos importantes na infraestructura e iso condiciona toda a mobilidade ferroviaria do frente exterior, do frente ao exterior de Ferrol, tanto de persoas como de mercadorías. Como consecuencia desto, a conexión entre Ferrol e a Coruña é moi deficiente. Segundo as directrices da ordenación do territorio da Xunta de Galicia, as dúas cidades conforman a rexión urbana do Golfo Ártabro e deben tender cara a unha intervención funcional. A realidade é que existen moi poucos servizos ferroviarios entre ambas as cidades a día de hoxe, con tempos elevados, non competitivos e adaptados ás ligacións cos tres de alta velocidade da Coruña a Madrid e viceversa, obviando a mobilidade do resto da poboación que se poida desplazar por estudios, traballo, etc. Ferrol é a única sede das 7 cidades galegas sen plans para a chegada a alta velocidade, mentras que as cidades do eixo Atlántico xa dispoñen de trenes AVE, estánse executando obras para a conexión entre Lugo e Ourense. Ferrol é un fondo de saco ferroviario esquecido que non existe calendario oficial para a chegada de alta velocidade ferroviaria. A maiores tamén se eliminou a conexión directa con Madrid coa disculpa de que estén decidido as relacións entre Galicia e Madrid sexan por trens Talgo, serie 106, que son exclusivamente de tracción eléctrica. Deste xeito, Renfe justifica que poñen tres regionales con ligación na Coruña. Os servizos de proximidade que existen en Ferrol son de Renfe ancho métrico e presentan un elevado número de deficiencias. Os únicos servizos de proximidade que se prestan en Galicia son os que opera Renfe ancho métrico, antigo FEBE, entre Ferrol e Ortigueira, con unha deteriorización paulatina ano tras ano. A falta de investimento importante en infraestructuras en materia rodante escasamente fiable, con averías constantes e unhas frecuencias mellorables que fan o servicio sexa deficiente. A conexión ás dársenas portuarias de Ferrol, exterior e interior, non están integradas no corredor Atlántico Europeo de Mercadorías. O transporte ferroviario de mercadorías na comarca e no porte de Ferrol están limitados por as características da liña entre Ferrol e Betanzos-Infesta, Lugo, aínda que se abra en breve o prazo de acceso ferroviario a Caneliñas e se realiza a modernización do traxecto entre o porto interior e a estación de ferrocarril de Ferrol con un terceiro carril. A evolución e incremento de transporte de mercadorías vai estar supeditada a que os tramos Ferrol a Coruña, Lugo, Monforte de Lemos non están incluídos no corredor Atlántico Europeo de Mercadorías. Ferrol é unha comarca e a súa comarca foron sistemáticamente marxinados nos investimentos importantes ferroviarios, mentres que nas últimas décadas investíronse enormes cantidades no resto da rede ferroviaria galega, tanto en conexións interiores como a Meseta, na comarca de Ferrol só se realizaron investimentos na renovación de vías puntuais, instalación de bloqueo automática
e as redes de ancho convencional e métrico, pero non se realizaron investimentos importantes en algún caso, en que estaban contempladas nos orzamentos xerais do Estado e no plan director de ADIF nin se licitaron nin se executaron, ou se esqueceron nalgún rincón, nun caixón ministerial. Tampouco a compra de material novo para Renfe ancho métrico vai supoñer que se adxudique a Ferrol, xa que a maioría dos trens son de tracción eléctrica e a rede de ancho métrico en Galicia non está electrificada. E os 6 trens híbridos son para sustituir os que realizan o servizo entre Oviedo, Santander e Bilbao. Unha vez exposto o anterior, queremos concretar e exixir o seguinte. Primeiro, instar ao Goberno do Estado de maneira inmediata restituir as frecuencias e horarios entre Ferrol e A Coruña que existían ata o 9 de xuño, incluindo a relación directa con Madrid e o incremento das frecuencias entre Ferrol e A Coruña, para cumprir as necesidades de mobilidade da cidadanía. Isto conleva o aumentar o número de unidades para poder realizar un servicio ferroviario eficaz e eficiente que non sexa vehículos de Renfe ociosos que podan prestar o seu servicio. Segundo, instar ao Goberno do Estado a iniciar este ano 2025 o estudio informativo para a modernización da infraestructura ferroviaria entre Ferrol, Betanzos, Infesta a Coruña, para que sexa unha liña do século XXI que permita a integración da comarca de Ferrol no resto da rede ferroviaria galega e co exterior, onde se contemple a rectificación de curvas, renovación de túneles, duplicación de vía, electrificación, puntos de crecimento para mercadorías de 750 metros de longo, como exixe a Unión Europea, e a súa inclusión no corredor atlántico, tanto de viaxeiros como de mercadorías. Dito investimento non ten que supoñer reducción considerable dos tempos de viaxe para que sexan competitivos con outros modos de transporte e vehículo privado. Terceiro, instar ao Goberno do Estado a resolver este ano 2025 as alegacións ao proxecto de construcción do bypass de Betanzos Infesta e iniciar este ano a redacción do proxecto. Instar ao Goberno do Estado a mellora e modernización da infraestructura e servicios de proximidade entre Ferrol e Ortigueira. O tren de vía estreita non pode continuar nun proceso de degradación progresiva, dado que é vital para a vertebración de todo o norte de Galicia entre Ferrol e Ribadeo. Quinto, instar ao Goberno do Estado a creación dun servicio de proximidade ferroviaria entre Ferrol e A Coruña. Trátase de vertebrar de forma máis eficiente un espacio urbano onde residen máis de 600.000 persoas, que permita unha mobilidade sostible, creando unha auténtica alternativa ao transporte. Sexto, instar ao Goberno do Estado a intermodalidade dos diferentes modos de transportes. Crear unha rede de transporte comarcal onde estén incluídos todos os transportes colectivos existentes, trens de proximidade, trens regionais, autobuses urbanos e interurbanos, taxis, etc., con horario e tarifas integradas. Esta rede de transporte supoñería a transformación das actuais estacións de tren e autobús de Ferrol nunha única estación intermodal máis moderna e funcional. Por iso é necesaria a sinatura este ano 2025 do convenio de construcción da estación intermodal entre ADIF, Xunta de Galicia, Concello de Ferrol, e revisar o número de apedeiros en toda a liña para que poidan cumprir a función de accesibilidade adecuada, mellorando o acceso e que toda a poboación beneficiese dos mesmos. Sétimo, instar ao Goberno do Estado a integración do porto exterior e interior na rede ferroviaria moderna, inclusión do porto exterior e interior na rede básica transeuropea de transporte, RT/T, de transporte ferroviario de mercadorías xunto cos tramos Ferrol, Betanzos, Infesta, Lugo, Monforte de Lemos, para un maior desenvolvemento industrial e económico da comarca. Instar a Xunta de Galicia, instar a Xunta de Galicia a solicitar o traspaso dos medios e servicios de viaxeiros por ferrocarril para a xestión ferroviaria dun verdadeiro servicio de proximidade á comunidade autónoma de Galicia, como existe noutras comunidades autónomas, dado que non hai impedimentos legais para iso, o que suporía unha xestión máis próxima tanto para a administración como para a cidadanía. A transferencia das competencias debe incluir previa e necesariamente o compromiso do Goberno Central
de rematar todas as obras pendientes, o traspaso de material e a financiación necesaria. Instar ao Goberno do Estado a impulsar as actuacións necesarias para garantir a chegada efectiva da alta velocidade ferroviaria ás cidades de Ferrol e Lugo, asegurando a súa plena integración no eixo atlántico de alta velocidade. Moitas gracias. Pois moitas grazas. Imos a proceder á votación do texto. Votos a favor. Unanimidade. Pois moitas grazas. Imos agora ao apartado de mocións. Hai 3 con solicitude de palabra. A primeira delas, a moción do Grupo Municipal Socialista sobre a ubicación do skate park. Hai 2 solicitudes de palabra. En primeiro lugar, don Juan Manuel Galán. Bos días a todos os presentes. A Asociación Cultural Memoria Histórica Democrática quere agradecer ao Concello de Ferrol a oportunidade que lle brinda de participar neste pleno. A nosa asociación, que leva 24 anos traballando a prol da recuperación da memoria dos asasinados e represaliados da Guerra Civil e da ditadura franquista, considera que o Parque Antón Varela, no barrio de Canido, non é o lugar axeitado para instalar unha pista de skating de 400 metros cadrados e outros posibles equipamentos deportivos. Postura que comparten tamén o Ateneo Ferrolá, a Asociación Foucault Buxán e a Asociación López Bouza, así como diversos historiadores e investigadores. En primeiro lugar, porque o mencionado parque é un espacio de dignidade e de memoria, xa que acolle o memorial ás vítimas do franquismo en Ferrolterra, Eume e Ortegal, obra de Manuel Patiña, inaugurado o 24 de febreiro de 2024. De levarse a cabo a construción dese equipamento deportivo, deixaría o monumento nunha situación totalmente secundaria, sen apenas visibilidade. Este memorial, ademais, non é un punto final, xa que se vai seguir actualizando cos novos nomes de vítimas, máis dun 100, que nacidas na comarca morreron fora dela. Por outra banda, no contorno desa zona verde, levántanse 2 edificios que están moi relacionados coa memoria, como son a Igrexa de San Rosendo e o Instituto de Canido, centro educativo situado na parcela que ocupou no seu día o Cemiterio Civil de Canido, lugar habitual de execucións que mantivo fosas comuns entre 1936 e 1945. Tal é a importancia destes espazos de memoria de Canido e doutros espallados por todo Ferrol, que a nosa asociación, conxuntamente co Ateneo Ferrolá, a Asociación Foucault Buxán, a Asociación Cultural Ferrolterra Antiga e a Asociación López Bouza, solicitou o pasado 13 de maio ao Goberno do Estado a declaración de Ferrol como lugar de memoria democrática, iniciativa apoiada por 16 historiadores e investigadores de primeira liña que residen e traballan na provincia coruñesa. A Asociación Cultural Memoria Histórica Democrática quere deixar claro que non se opón á creación de equipamentos deportivos nos barrios, todo o contrario. Tampouco quere entrar en polémicas cos impulsores e os practicantes desta disciplina deportiva, que teñen todo o dereito a que se vexan satisfeitas as súas lexítimas demandas. Simplemente reiteramos que o Parque Antón Varela non é, desde o noso punto de vista, o lugar axeitado para acoller unha instalación deportiva desas características. E manifestamos o noso apoio á moción do Grupo Municipal Socialista. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Gabriel Amado. Buenos días a todos. Eu son membro do colectivo de skate e nos gustaría trasladar a nosa visión sobre o proxecto que se vai realizar en Canido, que está proposto, do que tamén estaba falando aquí o compañeiro. Dentro do colectivo de skate, o primeiro que queremos decir é que a ubicación é simbólica e resignificada, pero que o skatepark está nun extremo oposto ao monumento. Polo tanto, non interfiere co monumento. En todo caso, lle dará máis visibilidade e
Desta forma terá un marco maior para que a xente poda velo e terá máis visibilidade, convertindo un espazo morto nun espazo. A parcela ten uns 6.000 metros cadrados e o skatepark situarase nos 3.000 metros cadrados da esquerda en comparación co monumento que terá alrededor en un espazo libre de 2.500 metros cuadrados, que é máis que suficiente para que se poda facer calquer tipo de evento ou calquer tipo de actividade relacionada ca memoria histórica. Este proxecto enmárcase nunha tendencia europea de urbanismo de memoria e posconflicto, que isto é importante, nun modelo, repito, nunha tendencia urbanística de memoria posconflicto, que consiste precisamente en un enfoque urbanístico e de planificación que busca integrar a memoria histórica coa necesidade de sanar e construir comunidade, dando de vida a este tipo de sitios con instalacións deportivas e de outra índole. Como se fixo en Berlín, como se fixo en París, como se fixo en Bos Aires e incluso en Gaza. O concepto non é borrar a memoria histórica, senón sanar o espazo e activar a comunidade en Canido, e darlle así futura a unha zona sen olvidar o pasado. Por outro lado, foi criticado nesta moción que foi tachado un proxecto de improvisación. E nós o que queremos decir é que improvisación é, concretamente, o proxecto que había encargado o goberno anterior de forma ao marxe do colectivo. Eso foi o que pasou. Nós tivemos unha reunión con Ángel Mato, no cal queríamos propoñer un espazo deste tipo, e díxonos que en principio xa tiña encargado que había encargado el pola súa conta a espaldas do colectivo. Por lo tanto, isto non é unha improvisación. Aquí sí que hubo reunións co colectivo e se aceptaron as demandas do colectivo, vale? Non como no proxecto anterior. É dicir, isto é un fruto dun consenso real, vale? Co colectivo de skateboarding e coa Asociación Veciñal de Cañido, que non presenta oposición a este proxecto. De feito, cree que vai ser positivo para a zona. De feito, este proxecto incluso é moito máis calidade, moito máis barato que o que se estaba propoñendo no anterior, que propoñía un bloque de hormigón que, eso sí, que atacaba as zonas verdes. Tamén é certo que nesa moción se di que o proxecto actual ataca as zonas verdes, cando o proxecto non cubre ningún 7% da zona verde. Creemos que, por exemplo, na Malata, os 2.000 metros cadrados de hormigón, vale, feito ou encargado por unha empresa que non ten experiencia, non ten nin 2 parques feitos en toda Galicia, cando o arquitecto que diseñou isto ten máis de 25 espazos en toda Europa, en as principais cidades de Europa. Por eso creemos que este proxecto sí é imprescindible en esta zona e para o colectivo. Outra demanda ou outra queixa é o impacto acústico que algúns veciños, ou non sei se algún veciños ou Ángel Mato concretamente, considera que pode ter na zona. Entón, nos dicimos que é unha zona aberta, sin eco, e que no proxecto isto está contemplado. E, polo tanto, o ruído non será moito máis que o que poida haber nun lugar normal de tránsito nunha zona calquera da cidade. Polo tanto, non hai motivo técnico para ningunha alarma vecinal deste tipo. Nós creemos que é unha oportunidade histórica para Canido e para Ferrol, xa que atraerá a xuventude, inclusión social e fomentará a cultura urbana. E logo, para cerrar, non me quero estender moito, queremos trasladar unhas ideas dunha forma máis clara. Isto é un skate plaza, non un skatepark de hormigón tradicional. É un espacio urbano integrado, sostenible e funcional, diseñado especificamente para a práctica de skate e outras modalidades. Tería unha accesibilidade real, está no centro, evita marxinalizar o colectivo nas aforas da cidade e a dependencia do coche, fomenta a inclusión social na zona e dá vida á zona, permitindo o uso diario a moitos usuarios, xóvenes, maiores, etc. Os materiales cos que está feito este proxecto son duradeiros e sostenibles, non como hormigón. Calquera que vai á Malata sabrá que ese proxecto estivo moi ben no seu momento, pero a partir do terceiro ou cuarto ano o suelo unha lixa e ninguén se preocupou por arranxalo. De feito, o que propoñía o goberno anterior era un proxecto de 250.000 euros, en teoría para poder executalo, pero 3 ou 4 meses antes non había nin 20.000 para reparar o chan.
Entón é un pouco incongruente. O diseño é profesional e participativo. Foi proposto e validado polo propio colectivo, cousa que o anterior non foi. É adaptado ao presupuesto municipal. En moitos outros concellos encargáronse proxectos de 300, 400.000 euros que levan aí 10 anos tirados. Por qué? Porque non se adapta ao presuposto municipal. En este caso, si se adapta ao presuposto e se pode executar. É un modelo urbano moderno en tendencia en toda Europa. Rompe co esquema anticuado de pegote de cemento e dignifica o deporte real a usuarios reales e aos ciudadanos de Ferrol. Polo tanto, creemos que os argumentos en contra son débiles e que responden máis a intereses individuales ou incluso partidistas que a criterios técnicos, sociales e urbanísticos. O skateboarding é un deporte olímpico. Polo tanto, creemos que non somos un colectivo residual nin marxinal. Por eso mismo, consideramos que este proxecto é moi importante para o colectivo e que ten que sair adiante. E que en ningún momento tapa nin pretende tapar ou obstacularizar a memoria histórica. Moitas grazas. Moitas grazas. Comenzamos coa defensa da moción polo Grupo Socialista. Ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos os membros da corporación, medios de comunicación e asistentes e intervintes nesta moción. Pois efectivamente, señor alcalde, eu creo que o proxecto de skatepark no Parque Antón Varela é unha improvisación. Llevou a dar algúns argumentos para defender por que creo que é unha improvisación. Miren, este convenio, do que despois falarei un pouco máis ampliamente, este convenio que asinou vostede en Lor de Multitudes co señor Diego Calvo, recolle nunha das súas cláusulas o seguinte: o principal eixo de actuación atópase na enseada da Malata, onde se concentran 7 instalacións principais: o estadio do Racing, as pistas de skate e o recinto ferial de Fimo. Un pouco máis adiante pon: as pistas de skate están en mal estado de conservación e teñen un mal acceso. Preténdense desmontar as pistas máis antiguas, rehabilitar as existentes e habilitar un novo acceso ás mesmas. En definitiva, poñer en riba da mesa ese proxecto do que falaban. Pero mire se é un proxecto improvisado. Mire, por un lado, o colectivo está a súa páxina web, a que eu sempre fago referencia porque sempre digo que vostedes improvisan e non deixan de improvisar. Aquí pon literalmente: el colectivo de skateboard demanda la renovación del Parque da Malata en Ferrol. Pero máis adiante, un pouquiño máis adiante no tempo, pon: el Grupo Popular insta la reparación del skatepark da Malata precintado hace meses. Por eso les digo, por eso falo de que vostedes improvisan. É certo, nós nos preocupamos por encargar un proxecto que fose integrado no entorno coas profesionais cualificados e incluso valoramos a posibilidade de cambiar os materiais de acordo ao que nos pedía o propio colectivo. O que sí que lle dixemos a ese colectivo cando veo a falar con nós é que nós non podíamos facer un encargo a un arquitecto determinado, a unha persoa que fixera o Parque de Irís, porque eso, xa saben vostedes, que non se pode tramitar dese xeito. Curiosamente, cando plantexábamos renovar o Parque de Skate da Malata, por certo, hai que lembrar que ese Parque de Skate se puxo sendo Vicente Irisarri alcalde de Ferrol, o primeiro Parque de Skate se fixo sendo alcalde de Ferrol. Pero que claro, miren, a min non me teñen que decir si vale ou non vale para dinamizar o barrio de Canido. Eu fun e vivín o desenvolvemento da Rúa Poeta Pérez Parallé. Vin como se desenvolveron esas zonas verdes. Por certo, non están mortas. Todos os eventos lúdicos que se fan nese barrio teñen como protagonistas a zona verde. Pero miren, xa o dixen tamén públicamente, é que non hai que moverse moito. Xusto en fronte onde se pretende facer
xusto en fronte. Eu decía, hai un cartel significativo que pon lo esencial es invisible a los ojos. Vaya si lo es. Pois xusto en fronte, 413 metros cuadrados suficientes para facer un skatepark, bueno, de pequenas dimensións. Por lo tanto, miren, eu creo que si defendemos a renaturalización da cidade, que ese parque teña a vida que ten, porque a ten. Defendemos o legado de Tonecho Varela. Defendemos que haxa un parque da memoria e un propio muro do Instituto. Miren, nin renuncien a que se fan en Canido, pero non maten nin as árbores, nin metan ali máis estructuras, nin, dende logo, desprestixen unha das poucas zonas verdes que ten o barrio de Canido. Eu creo, como xa saben, que todos deberíamos de empezar a pensar as intervencións urbanas se fan para mellorar as cousas, non para empeoralas. E que enfrente, insisto, enfrente, teñen unha zona que está plenamente deteriorada, un aparcamento ao que se accede por un paso de peóns, e non ten ningún sentido intervir nunha das poucas zonas de Canido que ten céspede, árbores, un espazo para lecer, e ainda por riba, foi quen de ser, primeiro, a lembranza dun veciño como Tonecho Varela e agora un espacio da memoria. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señor Suárez. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, das grazas a Juan e a Gabriel polas súas intervencións. Nos, dende logo, vamos a facer unha intervención tratando de ter o máximo respeto e empatía polos dous colectivos e tamén polo proponente da moción. En realidad non somos sospeitosos de nada. Cada 14 de abril nos concentramos diante do muro do Instituto de Canido en lembranza dos represaliados polo franquismo. Formamos parte da Comisión da Memoria Histórica. Ademais, creo que a nosa forza política sempre estivo combatindo o fascismo, xa sexa en democracia ou antes dela. Pero sí que é certo que a nós somos unha forza política que aposta pola transparencia, polo diálogo e pola búsqueda de consensos e renunciar aos nosos principios ideolóxicos de esquerdas. Nun entorno que o Parque Antón Varela, que se inaugurou precisamente no noso mandato en memoria do Lutier no ano 2017, e que froito do concurso de construir a túa propia cidade, ten un parque de calistenia a día de hoxe, que foi previo todo iso á construcción de memorial, que apoiamos e que reivindicamos como un espazo necesario dentro da cidade. Nada máis coñecer a noticia da construcción desta Street Park, nos pusemos en contacto coa entidade veciñal de Canido, tivemos unha reunión con eles, onde nos explicaron como se ia desenvolver o proxecto, onde ia estar ubicado, as melloras que consideraban necesarias implementar para danar o menos posible tanto a zona verde como o respeto necesario para o memorial. A continuación nos reunimos con parte do colectivo dos skaters que nos expuseron as súas demandas, que levaban moitos anos na Porta de Navantia nun espazo construído por eles mesmos para desenvolver o seu deporte, e que en realidade eles únicamente querían facer un deporte, que non se consideran, tampouco a veces estigmatizamos a mocidade e non debe ser así, que o que pretendían era o máximo respeto polo espazo e dignificalo máis que ocultalo. Creemos que a sociedade debe ser mestiza, apostar polas convivencias interxeracionais. Entendemos que a memoria histórica non é algo estático e que debe ser conservado na parálise, senón que debe ter movimento e darse a coñecer as futuras xeracións. Dende ese punto de vista, nos consideramos como positivo a convivencia entre un espazo para a mocidade e un espazo de recollemento da memoria a todas as persoas asasinadas polo fascismo. Creemos que esa sinerxia pode ser incluso positiva para trasladar o coñecemento ás futuras xeracións e que eso non está reñido, como digo, con esa
construción do skate park. Pero sí que creemos que, bueno, nos como organización política asamblearia debemos debater isto conxuntamente. En la Asamblea de Ferrol en Común decidimos apoiar esta ubicación, pero previamente nun estudo que se estude o custo que suporía e o tempo que levaría a desenvolvelo no chamado Leira Park, que, bueno, aquí o señor Mato dixo máis poéticamente do esencial e invisible os ollos, pero, bueno, todos sabemos a parcela do que se trata, pero, dende logo, sen que eso teña que supoñer desbotar este proxecto. Sí que asumimos totalmente a entrada que meteu por rexistro a entidade veciñal, onde se tomen unha serie de medidas moi puntuais e concretas para tratar de paliar os efectos desta construción, que diminuir o seu tamaño un tanto, por cento pequeno, afastalo 40 metros máis do parque, delimitalo por unha zona axardinada, construir o xardín da memoria, instalar uns códigos QR que dean coñecemento a toda a mocidade que este aí de que significa ese espazo e por que está aí, e a partir de aí creemos que non só pode ser positivo, senón que pode, como digo, facer que moitos mozos e mozas coñezan a nosa historia, a respeten, sepan onde están e por que e grazas a quen. Nesta intervención nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu, en primeiro lugar, darlle as grazas a Juan e a Gabriel por achegarse hoxe ao pleno municipal, un en representación de Memoria Democrática e outro en representación do colectivo de skate da cidade, para falar dun tema que creo que deberíamos abordar cando menos cunha certa visión global. Neste senso, creo que hai dous aspectos que deberíamos ter en conta. En primeiro lugar, penso que o espazo no que se pretende desenvolver esta iniciativa é un espazo de importante carga simbólica, tanto polo que ten que ver coa localización ali do monumento aos asesinados e asasinadas polo franquismo, que costou moitísimo tempo e esforzo que se efectivizase e se concretase, e a súa localización foi motivo tamén de debate, e en segundo lugar porque en ese mesmo espazo se localiza o monumento a Antón Varela, unha referencia tanto para o barrio como para a cidade, que creo que tamén compre ter en conta e mesmo as posturas que poida defender a súa propia familia no senso da valoración simbólica que implica para o barrio e para a cidade. En segundo lugar, creo que deberíamos empezar xa desde unha perspectiva un pouco máis amplia, empezar a pensar que as zonas verdes no Concello de Ferrol non son espazos residuais. E empezar a pensar que estes espazos son os elementos que deben estructurar tanto a ordenación territorial do Concello como o urbanismo do futuro. Digo isto porque en situacións nas cales se pretende desenvolver algún tipo de proposta ou iniciativa, moitas veces a alternativa que se procura sempre é, bueno, pois se hai por aí unha zona verde, poñámolo aí. Estou falando do centro cívico de Ultramar, estou falando do mesmo aparcadoiro de Canido, o suposto aparcadoiro disuasorio, que de disuasorio creo que a día de hoxe somos todos e todas conscientes que ten pouco, e estou falando dunha proposta como esta, que creo que debería ter en conta cando menos algúns parámetros, e eu vou me referir a aqueles que mesmo o Partido Popular desenvolveu a través da legislación que implica a execución de zonas verdes no conxunto do país, que non é máis que a Lei do Solo e o seu regulamento, na cal se advirte que as zonas verdes deberían, como moito, estar sometidas a un proceso de ocupación de como máximo o 5%. Se comentou aquí que esta proposta supera o 7%, por tanto xa estaríamos a incumplir un destes requerimentos, que é certo que non lle afecta de maneira directa ao Concello de Ferrol, porque o seu plan xeral é posterior a esta legislación, pero
é certo tamén que estamos a falar dun plan que ten máis de 25 anos e que creo que non lle vería mal adaptarse aos novos estándares, parámetros de desenvolvemento urbano e de infraestructura verde para os próximos anos, e que o Concello de Ferrol debería, cando menos, ter en conta nas iniciativas que desenvolve. E creo que diante das demandas que están a facer por parte de colectivos como Memoria Democrática e de colectivos como o colectivo de skate desta cidade, deberíamos buscar alternativas ás propostas que se están a facer, porque creo que, e estou de acordo en algunha dos argumentos que se teñen exposto aquí, que a necesidade de buscar a centralidade e a integración e diversidade de usos debe ser unha prioridade para o desenvolvemento do espazo público. Pero tamén creo que as zonas verdes non poden considerarse como espazos mortos, sino todo o contrario. Neste senso, desde o BNG, tampouco podemos estar plenamente de acordo coa proposta que nos fai o Partido Socialista, e o que lle suxerimos, tendo en conta que, ademais, no día de mañá, penso que vai haber unha reunión entre diferentes colectivos para tratar este tema, propómosles a todos e a todas, pero en concreto ao propoñente desta moción, unha emenda que vaya no senso do que agora mesmo vou a enunciar. E o que o Concello de Ferrol insta ao Goberno local a consensuar cos colectivos implicados a localización do skatepark no barrio de Canido, tendo en conta o valor simbólico que existe no momento actual e a defensa das zonas verdes como elemento estructural do urbanismo desta cidade. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Ten agora a palabra a concelleira de Urbanismo. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi boas tardes a todos e moitas grazas a Juan e Gabriel polas súas intervencións. Dende este goberno, pois queremos deixar moi claro que creemos nunha cidade onde a convivencia non se cuestiona, sino que garántase. Por iso, parecenos inaceptable que desde o Grupo Socialista preténdase utilizar a práctica deportiva como arma política, nun intento de enfrontar colectivos, confundir a cidadanía e desgastar a un goberno que si está a facer o seu traballo. Se realmente existese tanto interese no skate por parte do anterior goberno, o proxecto de ampliación do skatepark da Malata, redactado no ano 2022, non quedaría nunca vixón. Tiveron máis dun ano para aprobalo, licitalo e executalo. E que fixeron? Pois nada. E además fixérono pois sin contar cos colectivos implicados, sin diálogo e sen participación. Así non é como se construe cidade. Agora veñen a esta sala a dar leccións, propoñendo localizacións que nos axustan á legalidade vixente. 4 parcelas, ni unha soa válida. A parcela da Rúa Navegantes, a parcela Zona Libre 51, que ten 600 metros cuadrados, a normativa exixe para considerarse parque mínimo 5.000 metros cuadrados. A parcela de Poeta Pérez Paraller, Zona Libre 76, ten 1.100 metros cuadrados, pero está clasificada como espazo libre axardinado, onde o plan xeral é clarísimo, só permite a instalación de mobiliario urbano, árbores e xogos infantiles. Artigos do 124 ao 200. As outras dúas parcelas que propoñen son de titularidade privada, están reservadas para vivenda de bloque e ata 3 alturas. Fronte a iso, pois este goberno actúa con seriedade, con responsabilidade e con visión de cidade, e por iso apostamos polo Parque Urbano de Antón Varela, un espazo de 6.440 metros cuadrados, céntrico, accesible e con vocación integradora. O novo skate praza só ocupará 414 metros cuadrados, é dicir, un 6,4 da superficie total, moi por debaixo do 10% que permite a normativa para instalacións deportivas en zonas verdes. Señor Rivas, por favor, estude a normativa. O parque xa integra outros usos, como é a área de calistenia de 99 metros cuadrados, instalado no ano 2020, e por iso é un parque urbano, un espazo para todos.
Constanos que hai quen non comparte esta visión, que non soporta que se fagan cousas desde o respeto, pero tamén desde a acción. Este venres, o Goberno Municipal reunirase coa Asociación Cultural Memoria Histórica, coa que mantendemos un diálogo serio e respetuoso, porque neste parque caben todos os usos. Hai espazo para render homenaxe ás vítimas do franquismo, para lembrar a Antón Varela, para practicar skate, para facer calistenia, para pasear, para convivir, e porque a convivencia non é só unha palabra bonita, senón que é unha realidade que este goberno pon en práctica todos os días. E si, é certo, vivimos nunha cidade diversa, nunha cidade plural, e non imos permitir que se divida artificialmente en bandos por intereses políticos. Este goberno non ten medo á mestura de usos, á pluralidade de voces, nin á riqueza que supón compartir espazo. O que si nos preocupa e moito é a irresponsabilidade de quen prefire o conflito ao traballo, a confrontación ao consenso e a demagoxía á ilegalidade. Por iso, imos seguir traballando, porque en Ferrol non pode volver ao parón, ao proxecto baleiro, as promesas que se fan son para sair do paso. Ferrol necesita solucións reais. Estámolas dándolas, con firmeza, con legalidade, con planificación e con diálogo. E, sobre todo, coa certeza de que esta cidade hai espacio para todos e para todas, e tamén para o skate. Moitas grazas. Moitas grazas. Segundo turno, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, vou a facer solamente unha brevísima mención á concelleira, dicíndolle, mire, concelleira, vostede non é quen de falar da legalidade do como se deben facer as cousas ou quere que lle lembre Mougá. Verdad que non? Ou quere que lle lembre a parcela do IGV. Verdad que non? Miren, vostedes son quenes gobernan esta cidade, pero é que eu non alcanzo a entender que é o que lles pasa a vostedes coas zonas verdes e coas árbores. Non o alcanzo a entender, non sei por que queren sistemáticamente acabar con todos os poucos espazos libres que ten esta cidade. Esa é a realidade. Mira, a mí me poden acusar de moitas cousas, pero, home, de non coñecer un pouquiño o barrio, pois eso sí que non. Pero mire, eu dixen en algún momento que me molestara ou figura na moción que nos moleste que se compartan usos. En absoluto, todo o contrario. De feito, o único que hai ali, un parque de calistenia ben medido, nun lateral, 99 metros cuadrados, o fixemos nós. Por suposto que non. Que teño algo contra o skate? En absoluto tampouco. Como xa teño dito, eu sí que me reunín con eles. Sabe por que estaba parado? Porque fixeron unha apreciación que eu descoñecía. Decían que era mellor, acaba de decir o intervinte tamén, que era mellor o granito que o hormigón. Estábamos a valorar esa situación. Pero miren, vostedes xa yo dixen, é que improvisan en todo, absolutamente, en todo. E así saen as cousas. Pero se o tiñan no seu propio convenio, concelleira, o tiñan no seu propio convenio. E a vostede lles corresponden buscar parcelas. Ou mellor buscaron ao Racing de Ferrol para facer unha cidade deportiva, ou non. E que parcelas eran? De que tipoloxía tiñan? Por certo, aproveito hoxe xa para decir que me gustaría que nos deran acceso a ese expediente completo. Xa o digo hoxe aquí. Por lo tanto, miren, eu estou totalmente a favor de que se desenvolva unha pista de skate, pero co que custa facer aquí un espazo urbano no que se poda descansar e se poda, digamos, aproveitar a pouca sombra que ofrece para este entorno urbano 6 ou 7 árbores xuntos nun espazo verde. Mire, eu creo que eses son os problemas difíciles de resolver, concelleira. O resto, bueno, basicamente escuadra e cartabón. Por certo, non teño ningún problema coa proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego, que creo que está bastante mellor redactada que a propia nosa resolución. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, na primeira intervención xa deixamos claro o noso posicionamento, únicamente rogarlles tanto o Goberno como o proponente da moción que non se pechen en banda, que se abran o diálogo con todas as entidades implicadas. Nos, dende logo, consideramos que unha proposta de deporte urbano no Parque Antón Varela, sempre que se manteñan os mínimos de respeto para dignificar o espazo da memoria histórica desta comarca, perfectamente viable e non só suporía un espazo novo para este deporte urbano, senón a dignificación e o coñecemento do que aconteceu en tempos escuros nesta comarca, como dixen. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas.
Grazas, señor Rei. Ben, eu únicamente decirlle ao goberno que se cadra o que teria que ser, cando menos, un pouco consciente de cal é o marco no que desenvolve as decisións que toma. Son consciente de que vostedes non teñen que cinguirse aos límites que establece a día de hoxe a Lei do Solo e o seu regulamento, pero deberían telos en conta. E nese contexto, a porcentaxe de ocupación dese espazo por instalacións deste tipo é do 5%, por moito que vostedes veñan a decirnos aquí que do 10% en xardíns, parques ou mesmo en áreas de xogo, non? Porque xa teñen outra definición. En calquera caso, eu creo que o que nos interesa, e entendo que a todos e a todas, é que os espazos da cidade e as dotacións públicas poidan servir aos intereses da veciñanza. E se, como dixen na miña anterior intervención, se non me equivoco, no día de mañá terán vostedes unha reunión, un encontro con estes colectivos no cal entendo que terá que servir para algo e entendo que vostedes van coa intención de escoitar os diferentes colectivos e ver a maneira a través da cal se poden consensuar as posturas. Por iso, instolles a vostedes como goberno e como aqueles que teñen que tomar as decisións que nese encontro que supostamente poidan ter mañá cheguen a un punto de encontro para conciliar as vontades de todos e todas respetando as posturas que somos capaces de defender en este pleno municipal, pero que é necesario concretar. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas, concelleira de Urbanismo e Accesibilidade. Señor Mato, la verdad es que me entristece que o seu argumento teña que ser con ameazas. Me entristece bastante, la verdad, é lamentable, sinceramente. Pero bueno, o que ven no convenio é que imos arranxar e manter o que vostedes non mantiveron. Non imos deixar morrer instalacións deportivas, senón que imos manter as que temos e crear máis, que é o que se trata el convenio que acabas de leer. Moitas grazas. Señor Mato, turno breve de peche. Por suposto, señor alcalde, moitas grazas. Señora concelleira, perdone, non quería amenazala. Se vostede percibiu o que lle dixen como unha amenaza, pois teña claro que non é así. Pero claro, se vostede me di que claro, que non é doado atopar unha parcela, pois lle poño algún exemplo do que vostede mesma fixo. Transformar pois un suelo industrial en un espacio deportivo. Mire, eu, como lembrará, fun concelleiro algúns anos de urbanismo. Pero mire, aquí se trata de darlle solución a unha cuestión, pero si non pasa nada. Todos cometemos erros, vostedes algúns é de bulto. Pero non pasa nada, están a tempo, aínda non empezou a obra. E digo, xusto en fronte, traballen para conseguir ese espazo. Está desfeito. Pero mire, deixen tranquilo o único espacio libre que hai no entorno de Canido para poder sentarse e merendar. Que é o que se fai ali. Bueno, por non falar de cando se fan os festivais urbanos ou cando a xente vai ali. Simplemente iso, un pouquiño de respeto para os espacios libres e as zonas verdes. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Que se votaría? Porque... Moi ben, despois nos dan por escrito, parece? Votamos, entón? Pois nada, votamos. Votos a favor. Votos en contra. Pasamos abstencións, perdón. A proposta queda rexeitada por 13 votos en contra, 10 a favor e 2 abstencións. Pasamos ao punto 11, porque hai unha solicitude de palabra. María Jesús Silveira. Achegámoslle o micro. Non temos a... Vale, non... Buenos días, soy Chus, soy madre de 2 niños con necesidades específicas de apoyo educativo
Y estoy aquí porque ya no puedo más. Porque estoy cansada de ver cómo curso tras curso la atención que mis hijos necesitan no llega, no se prioriza y no importa. Estoy aquí como madre, no como experta en leyes, pero por desgracia me las he tenido que aprender, porque si no luchamos nosotros, las familias, nadie lo hace por nosotros. Y la ley es clara, clarísima. El artículo 31 de la LOMLOE dice que el sistema tiene que poner todos los medios necesarios para que cada niño y cada niña puedan desarrollar al máximo sus capacidades. Pero en los coles de Ferrol no se está poniendo. Mis hijos tienen derecho a que alguien detecte sus dificultades, a que se les haga adaptaciones, a que se les atienda emocionalmente. Y eso no se hace por falta de orientadores. Sin orientación no hay detección. Sin detección no hay adaptación. Y sin adaptación se discrimina. Esto no es una opinión personal, es un hecho. Aquí no se está pidiendo un favor, se está exigiendo el cumplimiento de la ley. Porque si la ley dice que hay que adaptar, pero no hay orientación que detecte, ¿cómo se supone que se adapta? Y mientras esto no se resuelva, mis hijos y muchos otros seguirán sin las mismas oportunidades que el resto. Y por cierto, ya que aquí se habla de hacer sumas, si mi hija Adriana, que tiene discalculia, estuviera en ese asiento sin las adaptaciones que necesita, le costaría el doble sumar. Y no porque no pueda, sino porque no se le apoya como se debe. Eso es la discalculia, una dificultad específica que necesita comprensión y recursos, no etiquetas ni indiferencia. Como muchos otros niños, Adriana lo intenta con todas sus fuerzas, pero sin orientación, sin apoyos y sin adaptación, el sistema les pone la zancadilla desde el principio. Por eso estamos aquí. Gracias. Muchas gracias. A defensa da moción que facemos de maior a menor, de menor a maior, de menor a maior, entón, xa está disposta a señora Purriños, pois empeza ela. Moi ben. Pois moi bo día. Espera un segundo que teño que poñer. Pois moitas grazas, señor alcalde, moi bo día a todas e todas. Dar unhas grazas moi especiais a Chus por estar hoxe aquí, por ser voz do seu propio testimonio, pero tamén de moitísimas familias, porque sí que é certo que cada vez nesta sociedade vemos con, bueno, pois esas crianzas, ¿no?, con esas necesidades especiais que van elevándose e que sí que necesitan ese apoio, ese traballo por parte deses profesionais. Vou comezar dicindo que dende o portal do sistema educativo que pertence ao Ministerio de Educación afírmase unha cousa, que é a responsabilidade das administracións educativas garantir os recursos necesarios para que o alumnado que requira unha atención educativa distinta á ordinaria poida acadar o máximo desenvolvemento posible das súas capacidades persoais. En todo caso, os obxectivos establecidos con carácter xeral para todo o alumnado, por presentar necesidades educativas especiais, atrasos no desenvolvemento, trastornos de aprendizaxe, descoñecemento grave da lingua que se imparte, situación de vulnerabilidade socioeducativa, altas capacidades intelectuais, incorporación tardía ao sistema educativo, condicións persoais ou de historial académico como ben se recolle a Lei Educativa actual, a LOMLOE, aprobada a finais do 2020. As autoridades educativas establecerán os procedementos e recursos necesarios para identificar de forma temperá, e gustaríame sinalar que de forma temperá é algo moi importante, porque senón todo sí que se agrava, esas necesidades do alumnado, iniciando un apoio integral a ese alumnado con necesidades específicas de apoio educativo dende o momento en que se identifique tal necesidade. E por último, rematas argumentando que para este fin as autoridades educativas dotarán o profesorado das competencias especializadas axeitadas e os profesionais cualificados, así como dos recursos e materiais necesarios para atender adecuadamente a este alumnado, dotando os centros dos recursos necesarios. Pois ben, no noso caso, a nosa autoridade educativa é a Xunta de Galiza, máis concretamente a Consellería de Educación, e non está a cumplir ningunha destas obligacións, deixando a este alumnado con necesidades educativas específicas sen o apoio e a atención necesaria e sen cubrir as súas demandas e necesidades. Recortes, recortes e recortes, ademais dunha carga de traballo excesiva para os profesionais en activo. E o alumnado en xeral e os centros educativos ven cada vez máis mermada a educación, por exemplo, hoxe, que traemos unha moción do San Xoán, ven como non se aposta por unha educación pública de calidade. No caso do alumnado con necesidades educativas específicas, isto sofre moito máis.
Uns departamentos de orientación colapsados, compartidos en moitas ocasións, con outros centros, con profesorado específico de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe insuficiente, e moitas veces sen cubrir o horario necesario para dito alumnado. E, ademais, sigue sin aportarse por incluir a demandada figura da educación social nos centros educativos, que velaría por facilitar a integración social das persoas con ditas necesidades na sociedade e garantir a súa formación integral. Todo isto que fai é manifestar a falta de recursos que padece a nosa educación e como inflúe no alumnado con necesidades específicas, que non se pode desenvolver a súa vida educativa porque non existen medios humanos que o garanten. Por último, facer un chamamento. Non podemos deixar que esta situación continúe, como ben dicía Chus, que non cheguen as respostas nin as solucións, e tanto o alumnado como esas todas familias teñan que seguir expresando a súa máis fonda preocupación, frustración e indignación ante a problemática que padecen sen conseguir o seu fin. Grazas, Chus. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG ten a palabra a señora López. Moitísimas grazas. Bueno, agradecer tamén as palabras de María Jesús pola súa intervención neste pleno e contarnos como ela padeceu como nai por este goberno da Xunta non dispoñer de todas as ferramentas para atender de xeito rápido e eficaz o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Porque isto é o que se pide nesta moción e que pedimos aos grupos da oposición, que todos os centros dispoñan da cantidade necesaria do profesorado de apoio, tanto pedagogía terapéutica como audición e linguaxe, pero tamén de máis persoal orientador e incluir xa por fin a figura dunha educadora social que axudaría moi e moito a canalizar os retos sociais e educativos que se presentan en cada etapa e que cada ano é máis convulso que o anterior. E vendo que cada ano son máis os centros que en vez de ter máis persoal, comparten persoal, que non se lles dota do profesorado comezos de curso, senón que ven entrado setembro a través deses plans que nacen como reforzo, pero que a Xunta de Galicia e a Consellería de Educación cubre postos consolidades cun programa. E todo por aforrarse uns cartiños, porque xa sabemos que en educación e sanidade as tesouras son o que lles funciona. Pero se realmente queren unha educación de calidade, como queremos os grupos que estamos deste lado, poñerían o persoal necesario para que os diagnósticos de problemas de aprendizaxe non se alargasen no tempo e que esas crianzas poidan ter unha calidade educativa real e a súa sen medidas a través das medidas axeitadas para cada un e cada unha delas. Porque a media entre diagnóstico e implementación de medidas nas crianzas con problemas de aprendizaxe soe ser de 3 anos. 3 anos onde esa crianza aliméntase de verse incapaz a alcanzar os obxectivos do resto, de verse inferior aos demais, onde nacen os complexos, os episodios de ansiedade e, finalmente, problemas de saúde mental. E por iso é necesario que neste Concello preocupémonos de garantir que as nosas crianzas teñan esa calidade e por iso é que solicitamos o voto a favor en todos os puntos porque a educación é un pilar básico. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora Dópico. Moitas grazas, señor Díaz. Bos días a todos e a todas. Dende aquí dedico un agarimoso recordo para a nosa secretaria de grupo, Ana Beceiro, a que desexamos unha pronta recuperación. Moitas grazas, Chus, polas túas verbas. Estamos aquí para dar voz a todos eses pais e nais que teñen problemas no eido que sexa. A orientación é unha función global da educación na que están implicados todos os axentes da comunicación da comunidade educativa. O xefe de estudios, de departamento de orientación, mestres de audición e linguaxe, PTs, titores, nais, pais, alumnado, familias e profesionais externos ao centro que prestan atención ao alumnado. E sempre dende a inclusión. Así pois, os centros educativos teñen que tratar de dar resposta a través dos procesos de ensino-aprendizaxe a todos aqueles alumnos do centro que presenten necesidades específicas de apoio educativo. As necesidades específicas de apoio educativo que adoitamos atopar nos centros escolares son atraso de linguaxe, atraso nas aprendizaxes escolares, trastornos de conduta, problemas na adquisición de lectoescritura, atrasos derivados da escolarización tardía ou absentismo escolar, descoñecemento do idioma, síndromes específicos, TDAH, dislexia, etc. En Galicia, aproximadamente, o 12% do alumnado require atención educativa específica.
Porcentaxe que inclúe tanto a estudiantes con necesidades educativas especiales asociadas a discapacidade ou trastornos graves, o 27,2%, como aqueles con outras necesidades específicas de apoio educativo, o 77,8%. Eses datos que veño de compartir son datos oficiais, pero os expertos calculan que os trastornos neurolóxicos están infradiagnosticados. É dicir, que hai unha alta porcentaxe de nenos e nenas que non foron valorados en ningún momento, pero que teñen algún tipo de trastorno que lastra o seu aprendizaxe e que, a pesares de que existen protocolos, poucos centros educativos teñen capacidade para atendelos en todas as súas necesidades. O que aquí traemos é a inquedanza de tantas nais e pais que, cando os seus fillos son diagnosticados con algún destes trastornos, comenzan unha carreira de obstáculos que moitas veces non saben como superar. E, ademais, teñen a que superar sen axuda ou, máis ben, teñen que buscarse a vida para atopar esa axuda que, aínda por riba, con un sentimento de culpabilidade, porque pensan que están facendo algo mal. Como no centro non atopan a axuda, o que precisan, buscan clases de apoio, recurren a logopedas, a psicólogos, a clases de reforzo, pero este non é o camiño. O sistema ten que dar eses apoios, ese acompañamento aos pais, e iso pasa por incorporar aos centros moitos máis profesionais para atender todas esas necesidades que cada curso van en aumento nas aulas. En Ferrol non hai suficientes profesionais nos centros educativos para atender a estes alumnos. A testemunha desta nai é a punta do iceberg. Nos 10 CEIPs do Concello de Ferrol, segundo se recolle no catálogo de unidades e postos de traballos docentes dos centros públicos, nos niveis de educación infantil, de educación primaria e de educación especial do curso pasado, hai 9 PTs, 2 AL con horario completo, 3 AL compartidos, e só 3 coles teñen departamento de orientación. Hai 4 orientadores que comparten centro. O ano pasado houbo un incremento, digamos, significativo, aínda que insuficiente, de PTs de atención preferente, que son os que se asignan, como vostedes saben, a casos moi severos de discapacidade e que poden atender a un número reducidísimo de alumnos. En definitiva, que todos eses rapaces e rapazas cuxas porcentaxes son verdadeiramente alarmantes, non lles estamos dando garantías para que se formen adecuadamente no sistema educativo obligatorio. Pero é que a todo iso temos que sumar os diferentes protocolos que hai nos IES de Ferrol na actualidade e que seguro que moitos de vostedes descoñecen. Protocolos de risco suicida, protocolos de autolesións, de acoso escolar, de identidade de xénero, de acoso, de absentismo escolar e tantísimos outros que non fai máis que evidenciar que as escolas precisan urxentemente de moitísimo máis compromiso por parte da Consellería de Educación. Porque estamos a falar dos nosos fillos e fillas e, unha vez máis, o alumnado con necesidades é o máis perxudicado nunhas políticas educativas que só camiñan cara á verdadeira inclusión no papel, pero que non ten realmente a vontade política de implementar os recursos que se precisan na atención aos máis vulnerables. De momento nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora do Pico. Por parte do Goberno ten a palabra a concelleira de Educación, señora Cons. Moitas grazas, señor teniente alcalde. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, quero comenzar recoñecendo o compromiso e as lexítimas preocupacións das familias que exixen melloras para o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. As súas voces merecen ser escoitadas e respetadas. Quero... Así, se escoita. Quero que saiban que as familias non están soas nesta viaxe. Estamos aquí para camiñar o seu carón, para comprender os seus desafíos e para apoialas. Estamos abertos ao diálogo e ao consenso para chegar a un punto en común respetando sempre a normativa tanto autonómica como nacional. Quero agradecerlle a María Xesús as súas verbas. Enténdoa e compréndoa. Sabe perfectamente que a chamei por teléfono para tratar en profundidade os seus problemas e quedamos en programar unha reunión. Todos os centros públicos de Ferrol, os públicos, non os concertados, teñen departamento de orientación. Como ben di, hai unha recomendación da ONU que soamente unha recomendación de que cada centro con máis de 250 alumnos terá un departamento completo. Os centros concertados non están obrigados a ter departamento de orientación. A normativa non o contempla, nin tampouco o concerto asinado pola Xunta.
son decisión dos propios directores de xestionar os recursos que necesitan. Só están obrigados a facelo no nivel secundario. Deste xeito, cada familia coas súas circunstancias particulares pode elexir libremente o centro para os seus fillos e o máis axeitado para as súas demandas. A liberdade de elexir centros non está aliñada coa disposición de recursos existentes, o que leva a matriculación en centros concertados con recursos humanos limitados. Os centros teñen un catálogo baseado no número de alumnos e contan co persoal axeitado. No obstante, existe unha disposición de PT e AL por riba do catálogo, baseado sempre nas necesidades dos alumnos de cada centro. Actualmente, a Inspección e a Dirección Xeral de Centros están a traballar para garantir unha distribución xusta destes recursos e garantir que os alumnos reciban unha educación de alta calidade. A normativa establece que os informes do equipo de orientación específico non son vinculantes e deben estar apoiados polos informes da Dirección da Orientación do Centro que se realizan xunto co PT e a AL do centro para atopar a mellor solución para as necesidades de cada alumno, porque o Departamento de Orientación de cada centro atende a cada alumno de maneira individual. Establecer ratios fixas ou facer que os informes técnicos sexan vinculantes sen matices pode levar a decisións descoordinadas ou mesmo inxustas que non se abordan ao debido rigor. Hai que lembrar que non todo o que se diagnostica require automáticamente un recurso e que as decisións deben de ter conta criterios técnicos e non só emocionais. Polo tanto, a análise da falta dun cuidador para un alumno en concreto debe levarse a cabo dun xeito moi riguroso e detallado. En educación, cada centro ten un catálogo de persoal que non inclúe a figura dun cuidador social, pero o centro si ten a potestade para derivar aos alumnos que o precisen individualmente. A reducción das ratios e a dotación de persoal mega, así como proa, só mellorou a atención da diversidade en comparación co curso escolar actual. Isto débese ao aumento da dotación de persoal nos centros para atender exclusivamente ao alumnado con necesidades educativas especiais. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señora Purriños. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Compromiso coas familias, ir ao seu carón, eso queda moi bonito dito aquí nun pleno, pero sí que é verdad que as familias hoxe están aquí e non se vai ao seu carón e seguen tendo o seu problema. Está moi ben que sempre traigamos este pleno pola súa parte unha defensa a ultranza do que fai a Xunta de Galicia en materia de educación, pero a realidade é outra, señora concelleira. A realidade é que non existe e non se está a cumplir o que di esa LOMLOE. A realidade é que hai unha recomendación de máis de 250 alumnos e despois a LOMLOE di outra cousa e fala de inclusión. Estamos vendo como as estadísticas temos no curso, mira, un curso 2023-2024, número total de estudantes con ditas necesidades de apoio que recibiron apoio educativo diferente ao apoio educativo ordinario ascendeu a 1.131.816, o que representa o 14% do alumnado total. Eso é unha barbaridade para dicir aquí que se está atendendo, porque a realidade é que é outra. De feito, se seguen a dicir que vai todo maravilloso e todo perfecto, pois é patente que non. Por eso, hoxe se está aquí esta nai representando a tantas familias. Por outra banda, tamén, se volvemos cara ao tema da Xunta de Galiza, o señor Rueda di que quere unha terra de oportunidades, que cada alumno pode aproveitar as súas capacidades, e afirmou, ademais, que nesta línea Galicia xa conta co ensino máis equitativo e inclusivo. Pois é mentira. E hai que dicilo claramente, é mentira. Porque sí, hai que aclararlle igual ao señor Rueda que a equidade non é simplemente que estén na aula. A equidade é que se cumpla a lei, que se atendan as súas necesidades, cos profesionais adecuados. E isto, pois a verdade non se cumple como din. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, apoiar as familias non é dicir que se lles apoia, é dotar do persoal necesario, tanto persoal de PT como a L, como orientadores, porque sí, xa sabemos que é obrigatoria de ter orientación nos centros públicos, pero tamén son de 250 alumnos para ter 2,
E hai centros da cidade, que o saben ben, que a pesar de ter 800 alumnos, só dispoñen de 2 orientadoras. Iso non é atender a diversidade educativa. Por iso se retrasa todo. Por iso un rapaz ou unha rapaza que teña necesidades de apoio educativo necesita 3 anos de media para ser atendido. Iso é flagrante. Porque nun ano xa se tería que ter diagnosticado e para o ano seguinte, como moito, ter as necesidades adaptadas que el precisa ou ela precisa. Pero iso non é atender a diversidade educativa. E cando nos centros teñen que compartir a eles, PTs e profesorado de apoio, ese alumnado, que pasa? Non lles corresponde un apoio diario? Solo ten que ser luns, martes e venres? O luns, mércores e venres? Non, ese alumnado necesita dun apoio de todos os días e cada vez vemos máis que hai centros que comparten profesorado tanto de apoio como PTs, como PLs, como orientadores e iso non se pode consentir e iso non é apoiar e dicir que a educación está perfectamente, non. Todo centro debería ter un PT, un AL, un orientador e, como xa vimos dicindo tamén nesta moción, acrecentar a idea de meter unha persoa, unha educadora social, porque axudaría moi e moito a que moitas das problemáticas que veñen non sempre os pode solucionar un orientador. Pode estar aí de apoio, pero a educadora social eu creo que sí solucionaría esos problemas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, podemos repetir aquí os argumentos ad infinitum. Non hai desdobres, as ratios por aula son elevadísimas, o que redunda nunha atención de alumnado en xeral bastante deficiente, a tanto as que teñen necesidades como as que non a teñen. Pero, señora Cons, no proxecto xeral anual do CEI Palaxe, que está colgado na páxina web do seu centro, no punto 5.2 de Pedagogía Terapéutica podemos ler: ademais, a figura do orientador, ao ser compartido co centro base, Ángela Ruiz Robles, a súa presencia é nada máis que de 2 días á semana. En canto á distribución de apoios, considérase que o centro precisa incorporar unha mestra de Pedagogía Terapéutica para o vindeiro curso e manter ao mestra de Audición e Linguaxe preferente ao tempo completo, pois as necesidades existentes precisan dunha atención individualizada e á altura das súas necesidades. Todo é mellorable. Estamos falando de educación, e coa educación dos nenos non se debe xogar. Polo tanto, consideramos que os puntos que traemos na moción, que son crear unha rede de orientación con especialistas en todos os centros, incrementar a dotación de mestres e mestres de pedagogía terapéutica, dotar de carácter vinculante aos informes dos equipos de orientación, incremento de persoal coidador e educadores sociais engadidos aos catálogos parecen fundamentais para que todo vaya mellor e demos resposta a esas necesidades, a eses pais e á educación en xeral, que é o que estamos a defender. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Ten a palabra agora a conselleira de Educación. Moitas grazas, señor alcalde. Señora do Pico, non vou falar do meu colexio, porque está xogando moi sucio. Non coñece o meu propio centro como eu e, polo tanto, está a decir a mentiras. Non sei se sabe que no ano 2021 o seu goberno deume o mellor o premio de boas prácticas inclusivas. Polo tanto, creo que con iso está todo dito, vale? E non vou a seguir a falar do meu centro, porque creo que é bastante sucio xogar co persoal. De todas formas, xa existen programas, protocolos e recursos no ensino de Galicia para atender o alumnado con necesidades educativas especiais. Son perfectos? Non. Pero melloralos non depende exclusivamente de nós, senón do traballo conxunto coas administracións competentes. Creemos que é máis útil fomentar canles de comunicación formais coa Consellería. Estamos comprometidos con todo, a promover o traballo desde o propio Concello para estudar que competencias municipais poden reforzar a inclusión educativa. Sen dúbida, estaremos niso implicado. A ver, garden silencio, por favor, garden silencio. As partes esas non constarán na acta. Pero, por favor, fanse alusións aquí permanentemente, polo tanto, vamos a tratar, vamos a
Bueno. Moi ben. No, señora Silveira, non ten vostede a palabra. Vamos a... Por favor, non vamos a entrar en datos persoais. Silencio, por favor. Silencio, por favor. Quen vai a facer o turno de peche? Dos grupos propoñentes, quen fai o turno de peche? Señora López. Bueno, en primeiro lugar, espero que esta concelleira, ¿sí? Do Partido Popular pida desculpas, primeiro, a nai que está aí diante, e segundo, a todos nós, porque dar datos educativos dunha crianza, ¿sí? Está prohibido. Non se pode dar. Non se pode dar. E que nin sequera en orientación o profesorado, sí, sabemos moitas veces que é o que ten, porque está prohibido saber cando un alumno ten determinadas tal solamente para saber que ten este tipo de ferramentas e hai que utilizalas. Pero está prohibido saber o que lle pasa a un alumno. Polo tanto, dicilo aquí, nun pleno, en directo, e que o vexa todo o mundo, paréceme, bueno, inadmisible totalmente. E debería vostede pedir disculpas. Segundo, non se pide aquí que sexan perfectos, ¿sí? Os protocolos, nin os centros. Ningún de nós pedimos que sexan perfectos, pero sí que den resposta ás necesidades educativas das crianzas, que iso non se está a facer. O que Vaya dixo... rematando, señora López. Sí, cando remate. Os proxectos... Do remate non, hai un tempo, señora López. Solamente dúas cousiñas. O que dicía a compañeira Monse dos proxectos educativos do centro indican esas deficiencias. Non é algo persoal, é algo que se recolle nun proxecto educativo. Sí, hai que separar o persoal do profesional. E o que estaba indicando esta nai que eran 4 anos de espera, que non é unha tontería. Xa dixen que a media son 3 anos. E neses anos, a rapazada sufre moito. O que dixo de que lle parece moi ben que se fagan intercambios para canalizar todos, pois entón é iso que debería facer a Xunta de Galicia e a Consellería de Educación, que sempre toma as vías segundo lle parece e toma eles as decisións, se contar nin cos centros educativos, nin coas comunidades educativas, nin nada. Iso non é crear redes de ningún tipo. ¿Sí? Moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta.
Votos en contra. A proposta é rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Mi hija está, le hicieron un informe en base a lo que yo presenté. No se le hizo ninguna prueba, no se le hizo absolutamente nada y hay una sospecha de discalculia. Si el sistema nos deja solos. Y yo me tengo que ir a la prima. Tanto que decimos Bueno, pública, ya lo sé. Ya lo sé. No. una dislexia. Pasamos á seguinte moción que con solicitude de palabra a relativa ao Parque Deportivo de Caranza. Ten solicitada a palabra don Enrique Soto, presidente do Galicia de Caranza. Hola, buenas tardes a todos. Pues ya estamos casi a la hora de comer. Bueno, yo soy Quique Soto, soy el presidente de Galicia de Caranza, una entidad, como saben todos ustedes, que si nos dejan, cumpliremos 100 años en el 27, en mayo del 2027, ¿no? A día de hoy, pues, represento a más de 400 niños y niñas que practican el deporte del fútbol, ¿no? Y en estas instalaciones, que están abiertas prácticamente los 12 meses del año, que si en verano ahora tenemos diferentes eventos, y estamos lo que son los 12 meses del año con la práctica del fútbol. Aparte de los niños que tenemos nosotros, pues está claro que vienen todos los equipos de aquí de Ferrolterra, de Ferrol Ciudad y comarca, a practicar el deporte que nos gusta, ¿no? Tengo aquí unos datos pequeños solamente para acordarme. No me quiero extender mucho en este tema. Disponemos de 3 campos de fútbol en la instalación, un campo de fútbol 11 y 2 de fútbol 8. Hace 27 meses, en marzo del 2023, con la corporación anterior, el señor Mato, pues nos dirigimos a la Diputación de La Coruña con el concejal en su momento de urbanismo, Julián Reina, también con el concejal de deportes en aquel momento, el señor Golpe. Nos dirigimos y fue un día muy feliz para mí, ¿no? Como personal, porque pues los papás, las mamás, los niños, las niñas que tenemos, pues se les comunica que vamos a firmar un convenio con la Diputación, ¿no? Para que nuestros niños pues tengan un sitio donde desarrollar el deporte que les gusta en unas condiciones mínimas, ¿no? Aceptables, ¿no? El señor Mato siempre estuvo de acuerdo. Es más, yo siempre lo dije en los medios de comunicación, nunca he tenido una palabra negativa contra ningún grupo municipal, ni la voy a tener hoy, ni la voy a tener mañana tampoco. Pero sí me gustaría que se aclarara este tema, porque después de 27 meses, pues yo tengo que dar muchas explicaciones a mucha gente, el cual represento, ¿no? Y a mí no me gusta mentir, tampoco me gusta que... No, yo no voy a seguir aquí mirando esto porque me lo sé de memoria. Represento a mucha gente y a mí no me gusta mentirle a nadie, ¿no? Tampoco me gusta que me mientan, o puedo entender también que por personas ajenas del concello de Ferrol, porque si no, no lo entendería. Puedo entender que a alguien de Coruña le dé igual cualquier instalación de Ferrol, ya sea deportiva o de otro tipo, pero sí que es verdad que todos los grupos aquí presentes creo que conocen nuestra labor. Siempre hemos cooperado con todos ellos y seguiremos cooperando, porque nosotros tenemos que estar al margen de la política, solamente tenemos que mirar por los niños y las niñas, y es una pasión para nosotros, ¿no? Y somos mucha gente, tengo más de 40 colaboradores sin cobrar ni un solo duro, trabajando para esto. Lo único que queremos es apoyo corporativo de todos los grupos que están aquí presentes, ¿no? Tenemos relación con todos ellos. Sí que ha habido algún partido político que se ha preocupado, que me ha llamado estos
estos días, ¿no? A ver qué pasaba, cómo iba el tema. Yo desde hace un año no tengo conocimiento. La última llamada que tengo de este tema fue el diputado Antonio Leira, hace un año, que me llamó a mi teléfono, me dijo que no me preocupara, que esto iba para adelante y tal, ¿no? ¿Y qué pasa? Son 27 meses y lo único que queremos es que se nos dé explicaciones, nada más, ¿no? ¿Qué es lo que va a pasar con esto? Sí que nos gustaría celebrar un centenario con los campos que estuvieran aptos para los chavales. El campo que se está a remodelar es un campo que tiene 19 años. Cuando se hicieron estos campos, lo sabrán los técnicos de aquí del concello mejor que yo, venían con una garantía de 10 años, ¿no? Y aparte unos campos muy baqueteados por lo que estoy diciendo, muchos niños, muchas horas. Allí se abre por la mañana limpieza, tenemos un servicio de limpieza que lo hacemos nosotros, 4 de la tarde hasta las 11 de la noche todos los días. Esto durante 10 meses del año y luego hacemos actividades durante los meses de agosto, julio y agosto y septiembre. Este mes prácticamente tenemos el mes de julio cubierta las 4 semanas haciendo actividades para los chavales. Y bien, y sé que de un inicio cuando se firma el convenio, que están hoy en día las redes sociales son cojonudas por unas cosas, para otras no tanto, pero se puede ver que el 31 de marzo del 2023 hay unas fotos con el señor presidente de la Diputación, el señor Valentín, y prefiero no verlas, ¿no? Porque creo que me ha engañado, ¿no? Y a mí no me gusta que me engañen. No quiero comentar mucho más de este tema en ese aspecto de personal con nadie, pero sí que creo que se debe analizar y no prometer lo que no se puede cumplir o no se va a cumplir. Y yo es lo que yo me siento engañado, y no yo, sino la gente a que represento. Y entonces lo único que quiero es que se le dé una vuelta a esto. Hoy en día los técnicos de la Diputación enviaron 2 o 3 veces fallos, deficiencias técnicas y ya ahora mismo ya en la última sí que dieron el ok. Entonces ahora mismo solo falta la financiación. Si en su momento eran algo más de 600.000 euros que iba a soltar la Diputación, luego por falta de dinero o de crédito tal, se rebajó a 480.000 a los 6 meses y hoy en día pues no hay ningún crédito, no hay ningún dinero guardado para esto. Entonces, solamente lo único que pido es que se nos diera una explicación, nada más. No quiero solamente eso, ¿no? Para poder yo decir a la gente lo que ustedes me digan, ¿no? Y nada más. Solamente darle gracias a todas las asociaciones de Caranza, a MAPI, personalmente, que está aquí conmigo hoy, apoyando este tema, pero también a las demás asociaciones culturales y deportivas y recreativas que hay en Caranza, porque siempre nos han apoyado y nos seguirán apoyando, porque también confiamos nosotros en ella. Y nada más, dije que iba a ser una intervención corta y expresándome como sé yo. Y muchas gracias a todos. Moitas grazas. Para a defensa da moción, ten a palabra a señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bos días. O noso agradecemento a Enrique por vir aquí hoxe pois a defender unha entidade centenaria, non? Brevemente, o deporte é estratéxico para a nosa cidade. Fomenta a educación dos máis pequenos e promove hábitos de vida saudable para o conxunto de todos os veciños e veciñas. O Concello de Ferrol conta cun amplo conxunto de instalaciones deportivas municipais, moitas das cales presentan un estado moi deficiente debido, pois, basicamente a falta de mantemento e a falta de investimento sostido ao longo dos últimos anos. Neste contexto, o goberno local adquiriu o compromiso de acometer a renovación integral das devanditas instalacións no marco do proxecto estratéxico que denominamos a Cidade do Deporte. Para o que resulta esencial
a colaboración de outras administraciones públicas. O Parque Deportivo de Caranza, de titularidade municipal e con terreos cedidos pola Xunta de Galicia, compónse, como nos explicou Quique, de 3 campos de fútbol, que son utilizados por máis de 350 nenos e nenas. As pistas de fútbol 8 atópanse nun estado de deterioro moi grande, chegando a inhabilitarse por parte da Federación Galega de Fútbol debido ao seu mal estado. O céspede artificial presenta unha calidade moi deficiente e iso supón un risco para a integridade física dos deportistas e imposibilita logo a celebración de competicións federadas. Durante o mandato anterior anunciouse a remodelación integral destas instalaciones coa finalidade de construir un novo campo de fútbol 11, divisible en 2 campos de fútbol 8. Froito desta intención, o 31 de marzo do 2023, hai 27 meses, asinouse un protocolo de colaboración entre a Diputación Provincial da Coruña e o Concello de Ferrol, co obxectivo de artellar o financiamento, os cartos e execución das obras, cun orzamento inicial estimado en 863.940 euros, dos cales a Diputación financiaría casi un 70% e o Concello de Ferrol financiaría un 30%, ou seja, a Diputación aportaría 600.000 euros, como tamén explicou antes Quique. O custo final do proxecto, ao final, bueno, pois subiu un pouco, en vez de 8,63, pois foron 8,76. Bueno, o 6 de outubro do 23, por indicación directa do asesor da presidencia da Deputación, don Rafael Fernández Beceiro, aquí presente, trasládase ao Concello de Ferrol que a Deputación soamente pode aportar 480.000 euros, reducindo en 120.000 euros a aportación que comprometeran meses atrás. Ante dita solicitude, pois o Concello de Ferrol aceptou aumentar a súa aportación e financiar, en vez do 30 que se quedara, pois o 45 e pico, co cal, bueno, pois o que iba a ser unha colaboración 70-30, pois xa casi, como di outro, vamos a escote. Compre salientar que a Diputación foi demorando o avance deste proxecto durante máis de 9 meses, obrigando a sucesivas modificacións técnicas do proxecto. Xa finalizo. Ante esta nova demora, o 9 de abril do 25, contactouse con don Manuel Doce Blanco para coordinar a sinatura do convenio. Porén, este comunica que a reserva de crédito por parte da Diputación da Coruña foi anulada. Polo tanto, solicitamos que a Diputación Provincial da Coruña a asinar, lle solicitamos que asine con urxencia o convenio que comprometeu, o convenio comprometido con o Concello de Ferrol no protocolo que asinaron a bombo e platillo o 31 de marzo do 2023 para que a licitación poida producirse neste verán e as obras comenzar neste ano. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, antes de entrar no contido desta moción, eu quería facer un rogo. Creo que aquí convivimos moitas horas, todas e todos, o que aconteceu no punto anterior, dende, non digo agora, pero nun momento posterior, dende a calma e a tranquilidade, debe ser esclarecido para evitar pues, que isto sexa un precedente ante as dúbidas que poidan surdir. Por lo tanto, creo que nun momento posterior debe abordarse ou ben unha comisión, unha xunta de voceiros, e que se aclare o que se teña que aclarar e que todos teñamos un debate tranquilo sobre iso. En canto a moción que trae hoxe aquí o Partido Popular, en primeiro lugar, darlle gracias a Quique pola súa intervención, tamén a Mapi por estar aquí hoxe presente en representación do barrio. Bueno, Quique o coñecemos todos, creo que todos o sufrimos, tamén gozamos da súa hospitalidade. Eu recordo pues, esas loitas man a man entre dous colosos como son Quique Soto e Suso Basterrechea, pues, por temas como a luz e de outros temas diferentes de mantemento dos campos e das pistas.
Cremos que a entidade como tal é un exemplo, como tantas outras entidades deportivas da cidade que apostan polo deporte base, que coidan dos nosos fillos e fillas moitísimas horas sendo responsables da súa educación, tamén a educación complementaria á escola forma parte o deporte, en eso temos que ser agradecidos porque o traballo moitas veces de todos eles é totalmente altruista, únicamente porque lles gusta o fútbol, o deporte, que os nenos e nenas teñan un espazo digno para a súa práctica. A única pega que lle podemos poñer é que é esa filial do Deportivo da Coruña, pero bueno, esa é unha tema persoal, pero creemos que realmente o tempo transcorrido dende a sinatura do convenio ata a súa efectivización xa é demasiado. Creemos que que pasou demasiado tempo entre esa sinatura e que vexamos algo de obra no campo, por lo tanto, nos creemos que esta moción é a caída, é xusta, é unha demanda, non dicimos que sexa unha demanda dun partido ou do outro, senón que é unha demanda histórica da entidade, e nese sentido creemos que é xusto o que aquí se formula. Por lo tanto, nos anticipamos o noso voto favorable. O único, na mesma liña que se ven dicindo aquí, non sei quen é o señor Doce, nin por que hai que mencionar o señor Beceiro, esas son cosas que penso que, por ser coherente, que están demais nunha moción ou nun debate, que estamos falando de cuestións concretas e non de persoas. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Comenzar agradecendo a intervención de Quique, a presencia de Mapi neste pleno, e dicirle que ten toda a razón para estar indignado, e que é máis que indignante, non? O tema que os nenos teñan que estar nesta situación e que o deporte base da nosa cidade esteña así, non? Eu creo que non ten que pedir, o que non ten que sair daqui con explicación, senón o que teria que sair é con unha solución, non? Que iso é o principal. Vaya por diante que dentro do BNG o modelo de ordenación política do noso país non sería con deputacións provinciais, mas ese non é o debate de hoxe, non? Mentres existan, estas non deben estar xestionadas de forma caciquil, como acostuma a facer o Partido Popular. A liña descendente de subvencións nominativas en áreas como, por exemplo, a de cultura que leva o BNG é espectacular, nada que ver co reparto a dedo que facía antes o Partido Popular, non? Pero para o BNG os campos de fútbol de Caranza debería de ser unha intervención prioritaria, pero isto sería así se existise un goberno que tivese como prioridade o deporte base e os rapaces e rapazas do noso concello. Tamén queremos deixar claro que se a Deputación se compromete en pagar unha cantidade, esta debe de cumprir, por suposto. Falamos dun compromiso político e non técnico. Mas para ser honrados descoñecemos o que o alcalde e a Deputación falaron. Sei que había conversas tamén co presidente da Deputación o alcalde, pero bueno, vostedes nunca dan conta de nada, ocultan a información, baileran as comisións de contido e negan copias de expedientes á oposición. O que xa nos parece un pouquiño máis de mal gusto e unha política un pouco máis rastreira é insinuar que os informes técnicos desfavorables que fan os funcionarios da Deputación os fan adrede. Gustaríanos que nos aclarasen isto, porque é moi grave o que insinúan aí, non? Tampouco sei que queren insinuar que os funcionarios deberán de saltarse a orde de entrada dos expedientes cando as concelleiras de Ferrol e os concelleiros lles apeteza. E que a vostedes parecelles moito que tarda a Diputación 9 meses en resolver estes expedientes. E a nós podemos estar de acordo, tamén nos parece moito. Pero vostedes mesmos, para arranxar unha beirarrúa na Rúa Nova de Caranza, levan 6 meses. Entón, non sei, se tamén están paralizando, entonces vostedes tamén paralizan os expedientes, non só a Deputación. O proxecto técnico estaba nunha área do BNG, en todo momento estuvemos preocupados informando a Quique. Eu falei moitas veces con Quique deste tema, nos preocupamos e sempre o tuven ao día dos pasos que se iban dando na Deputación con estes informes. Despois do tema económico descoñecemos, non é unha área do BNG e nos descoñecemos o que pode pasar. De feito, despois, tamén preguntamos antes de aprobar a inversión. Aquí tamén se aprobou a inversión do alumeado da Malata, non se a preguntábamos antes polo do Gariza de Caranza, antes de que fora a inversión do alumeado da Malata,
Nos preguntábamos antes e preguntábamos agora, mentras o goberno municipal estaba moi preocupado polo alumbrado da Malata, o que lle pasaba á Sociedade Anónima Deportiva Racing de Ferrol, e tiña cero preocupación polo que pasaba cos nenos de Caranza. Entonces, hai que contar un pouquiño todo. Por iso falaba de prioridades, porque para este goberno do PP o deporte base a rapazada da cidade non é unha prioridade. Para este goberno a prioridade era o alumeado da Malata e axudar a Sociedade Anónima Deportiva Racing e deixar o Galiza de Caranza como cuestión secundaria. O Concello de Ferrol é propietario desta instalación, é o máximo responsable desta situación e vostedes son o goberno local. Polo tanto, responsables máximos de que os nenos e nenas non poidan adestrar nestes campos. Vostedes son os responsables máximos. Búsquense unha solución e non enreden máis con este tema. Repito, se a Deputación ten un compromiso que o cumpra e se temos que criticar a Deputación, seremos os primeiros en criticar a Deputación, pero isto non vale para que o Goberno Municipal non faga nada. Vostedes son os responsables e os donos dese campo e mentras para outros equipos profesionais tuveron solucións, para este non dá ningunha solución. Pero como non somos os do non, nós non temos ningún problema en votar a favor disto. De todas formas, o que sí pediríamos é nos acordos que se engadira un punto que diga o Pleno Municipal insta ao Goberno local no caso de non ter unha axuda da Deputación, que esperemos que haiba, pero en caso de non ter unha axuda da Deputación, a comprometerse a facer unha modificación de crédito acordada coa oposición para licitar obra no mes de setembro e que as obras poidan empezar este ano. Grazas e nada máis. Señor Montero, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Efectivamente, antes de empezar, eu creo que foi desgraciado o que sucedeu na moción anterior. Creo que vostede, señor alcalde, quen ten que ordenar un pouco o que se di, o que se escribe nas mocións, e creo que para todos sería moito mellor si os datos persoais pois non estiveran recollidos nin, por suposto, nos discursos, nin tampouco nas mocións. Creo que non parece moi lóxico que figuren nomes de persoas nas mocións, como tampouco parece lóxico que falemos, señora concelleira, das cuestións persoais. Polo tanto, creo que eso témolo que coidar todos para evitar que haxa, bueno, directamente, pois, un incumplimento legal, non? Vale? Polo tanto, os nomes do señor Beceiro ou de outro funcionario da Diputación é mellor que non aparezan recollidas nas mocións. Bueno, entrando un pouquiño no tema, evidentemente, eu tamén sufrín a Quique, e moito. Sufrino, pero, bueno, creo que tamén tivemos un diálogo fluido, porque, evidentemente, como alcalde, era unha preocupación para min o estado das instalacións deportivas e por iso, no anterior mandato, non somente fixemos un proxecto, sino que directamente buscamos o financiamento para poder asumir pois esa obra, non? Pero a verdade é que a sorpresa desta moción é mayúscula, non? A competencia, señor alcalde, é a súa. Non sei se falou deste tema o luns co señor Valentín ou non o falou. Porque a verdade é que este asunto que veña vostedes, 13 concelleiros, 11 asesores, veñan a este pleno con un tema de xestión, a min, como mínimo, me asombra. Me asombra. Tanto me asombra que imagínese vostede que estivera eu aí no lugar que se atopa usted. Eu non tiña no meu goberno este maravilloso convenio coa Xunta de Galicia, onde está recollido o skatepark da Malata, os campos de Caranza, non sei cantas obras en Cimo, 20.000 actuacións. Imagínese que eu trouxera este pleno, que falei con un asesor da Xunta de Galicia, que non me fixo caso, que despois fun a ver a outro, que tampouco me fixo caso. Mire, eso é gobernar, señor alcalde. Gobernar é levar a cabo, pois, un convenio que, en definitiva, debería de estar, eu tamén coincido, debería de estar asinado a data de hoxe. E por que non está? Pois mire, non está porque vostedes, polo medio, despois de ter acordado ese convenio entre a Diputación e o Concello no ano 2023, que inclúe a transformación das dúas pistas de fútbol 8 nun campo de fútbol 11 divisible,
fixeron o seguinte. Primeiro, din que se reduciu a cuantía de 750.000 euros. Bueno, vostedes tomaron a decisión, como xa se ten dito aquí tamén, de priorizar a iluminación da Malata. Algo que eu non vou discutir, era algo que vostedes decidiron e, polo tanto, o orzamento pasou a 480.000 euros. Mire, non hai trampa ni cartón. Eso foi o que vostedes decidiron. Este convenio tiña un proxecto ben definido, a tramitación avanzada e o financiamento garantido. Pero mire, señor alcalde, non diga que non, pero que si ten vostede aquí o convenio que asinou coa Xunta, no que decía que iban a pachas, alguén dixo aquí que iban a pachas, un e un. Oiga, mire, aquí di que vostedes van a pachas en todos os investimentos, a pachas, vale? E, polo tanto, a verdade é que vostedes non incluíron algo que deberían de ter incluído. Aquí na cláusula sexta, vostedes non fixeron constar que había un convenio previo ou un protocolo previo que non se asinara coa propia Diputación da Coruña. E, polo tanto, deberían vostedes de ter declarado a concorrencia con outras axudas. Porque isto é o que pide este convenio que vostedes fixeron en lor de multitudes co señor Diego Calvo, señor alcalde. Tiveron un olvido, un error de tramitación ou que seña. E, polo tanto, mire, este é o seu traballo. Hai un risco de solapamento, eso que din os funcionarios da Diputación. Aclárenllo vostedes, para que se poda asinar ese convenio, que nunca chegou a ser convenio, foi un protocolo. E vostedes deberían de sabelo, porque teñen unha diputada provincial, como a nós. Polo tanto, señor alcalde, isto, primeiro, non debería de ter chegado a este pleno, porque é unha xestión que vostedes poden perfectamente facer. Segundo, os cartos os teñen vostedes. Eu estou tamén de acordo en que se vote que si os cartos non estiveran disponibles os puxera o propio Concello de Ferrol. Pero lle digo, hai vontade na Diputación da Coruña para facer estes campos de fútbol. O que pasa é que hai que facer ben a tramitación. Mais nada, moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas, señor Mato. Houve varias alusións nos puntos anteriores. Eu non teño constancia de que se deran nomes e apelidos nin diagnósticos e datos concretos. En todo caso, xa dixen mentras estaba o debate que se retiraría, por se alguén ten a máis mínima dúda do particular, non? Pero eso de que se fala unhas veces de alusións, as alusións van e veñen, non? Unhas veces hai unha bancada que se sinta aludida e outras veces é outra bancada que se sinta aludida, non? Por lo tanto, hai que tratar de que efectivamente todos teñamos especial coidado en alusións. Eu, dende logo, recibo moitísimas alusións todos os días, é a miña obriga, e creo que esas alusións que se reciben, bueno, todos estamos aquí para, en certo modo, tratar de asumir con deportividade esas alusións e tratar de mellorar todos o noso traballo día a día. Pero xa digo, esa parte está retirada, polo tanto, vamos a continuar co debate. Iniciamos a segunda ronda. Señor Rey, novamente... Señor Rey, Sí. unha cuestión respecto desto. Sí. Para un pouco saber de que estamos falando. Digo, porque eu creo que o comentario que se fixo desde o Bloque Nacionalista Galego iba referido non ás alusións que se nos poida facer a nós, que, bueno, eu aí podo estar de acordo con vostede. Bueno, creo que nin as que se nos paga nós, nin a que se fai a persoas que interveñen dando datos. Señor Rey, deixeme rematar. Sí, remate, claro. Non creo que teña que ver coas alusións que se nos fan a nós, que, bueno, eu podo entender o debate, as discrepancias e as valoracións que podamos facer calquera dos que estamos aquí. Creo que ten que ver con cuestións referidas a datos confidenciais, que en ámbitos que non son nin o pleno municipal non se poden nin transcribir, e creo que está fora de lugar que o fagamos aquí. Creo que ese é o problema, non as alusións de carácter personal aos que estamos en este pleno municipal, que é outro problema, é de outro tipo, e podo estar de acordo con vostede en que eso teremos que valoralo. Agora, son problemas diferentes, por tanto, tratémolos de maneira independente, porque ademais a gravidade non é a mesma.
Muy ben. Señor alcalde. Sí, señor Mato. Simplemente, brevemente, por favor. simplemente para facer unha breve explicación. Evidentemente son dous cuestións completamente distintas. Eu ligaba as dúas. Dende logo aquí facemos alusións constantemente bancada a bancada. Entendo que non son persoais, son políticas, pero o que sí que é raro, non, é que nunha moción figuren os nomes e apelidos de persoas. Un deles é un concelleiro, pero aquí figuran nomes de persoas que creo con nomes e apelidos nunha moción que vostedes mesmos, é dicir, vostedes imagina que eu falara do señor Padilla que está aí mirando para min, eu non o fago, o fai ás veces o señor Suárez de forma jocosa, pero creo que ata de agora en ningunha moción dixemos falamos co señor Padilla ou falamos con o señor tal ou cual. Vale, señor. Bueno, trato de clarificalo. En todo caso, sempre podemos mellorar. Xa digo, datos non saíron públicamente, datos individuais, non saiu ningún dato, vale? Nin vai sair reflexada nada. Dato non. Saiu que houve unha resposta, non un dato. Pero bueno, xa digo, hai calquera dúbida, o retiramos. E despois, señor Mato, efectivamente, a ver, un asesor político non é un anónimo, non? Por iso se publican, pero, quero dicir, non vamos a entrar niso, Vamos a tratar todos de facelo dende a moderación, efectivamente, pódense nombrar... Bueno, señor Fernández... Vamos a ver, un segundo, déixenme acabar, non acabei. Supoño que hai unha diferencia entre as persoas que estamos no ámbito político. Se temos un nomeamento, somos personal político. E non me digan, oye, que non hai alusións ao persoal que supostamente eu teño como asesor, porque todos os días están repetindo os 11 asesores. A mí o que me gustaría é saber os nomes e apelidos deles, porque nunca os vin, non? Pero xa digo, señor Fernández Beceiro, se pode ser breve, porque xa son unhas horas de pleno. Son breve, non se preocupe. Simplemente un pouco guardar as formas. Eu non recordo ningunha moción neste Concello donde se nombraran con nombres e apellidos asesores, porque nesta moción non se me nombra a min como concelleiro. Se me nombrara como concelleiro, bueno, en esta moción se me nombra como asesor da Diputación. A min e a outro compañeiro, que ademais non é desta casa, e que se pode decir, ten vostede razón, señor Rei, se pode decir de maneira xenérica. Un asesor da Diputación, un concelleiro de Coruña, un sin ter que decir nombre e apellidos, porque creo que non é necesario, nada máis. Pois moitas grazas, señor alcalde. Bueno, vamos a ir ao grano. Señor Montero, pois, mire, decirlle unha cousa que lle vai alegrar. Nas áreas do BNG que leva a Diputación nunca ocurriu isto. De feito, eu agardo que mañá voten a favor. Tamén lle digo outra cousa que lle vai alegrar. Aceptamos o punto de que se a Diputación non cumple co seu compromiso asumido, habilitaremos nos os créditos necesarios para que este proxecto salga adiante. Unha cousa son palabras e outra cousa son feitos. Eu traigo aquí a foto, señor Mato, esa da que falaba Quique, onde están, bueno, traigo unha, tampouco se trata de gastar tinta, donde están aquí os catro magníficos, con Quique, Quique, ti sonríen todos, ti non sonríes, eu penso que ti xa decías, a ver, eu cando vexa como Santo Tomás, non, cando vexa o creerei.
En fin, non podemos soportar que incumplan de maneira escandalosa o seu compromiso co Parque Deportivo de Caranza. Non van 27 meses de retraso. Nos traicionaron a todos os ferrolás. Primeiro iba a ser un 70-30, agora xa casi é un 50-50. En fin, aínda así nos cumplimos a nosa palabra, habilitamos os 120.000 euros de máis, co esforzo que require eso o Concello de Ferrol, porque non é o mismo 120.000 euros para o Concello de Ferrol que 120.000 euros para a Diputación da Coruña. A Diputación da Coruña, señor Beceiro, señor Mato, o que queira recibir o mensaxe, que deixa sin gastar 410 millóns de euros. Vale, o sea, que deixa sin gastar 410 millóns de euros. E nos regatea ao Parque de Caranza 120.000 euros que o gastan en clips. En fin, porque moita propaganda, pero menos euros que nunca. No 2020-23 a Diputación gastou 4,5 millóns en Ferrol, cun presidente da Diputación Socialista. E no 2012-2015, sendo presidente Diego Calvo, a Diputación gastou 5 millóns de euros en Ferrol. Xa non llevamos a quitar o efecto da inflación, que non dediquei tanto tempo para facer a deflación do importe, pero fagan menos propaganda, repartan menos panfletos e manden máis cartos para Ferrol. Xa sin máis, cumplan co que prometeron e den ao Parque Deportivo de Caranza o que lle prometeron. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo, señor Suárez non, señor Montero. A ver, nos apoiamos o aporte económico da Deputación, como non pode ser de outra maneira, sobre todo se hai algún compromiso, na medida que se poida, entendo. Non sei se hai algún problema xurídico, como dice o señor Mato, eso o descoñecemos, polo menos. Despois, é verdade que o señor alcalde e o señor Valentín están reunidos, tampouco nos podemos fiar nada do alcalde, nin de vostedes, porque ocultan información sempre, non dan explicacións de nada, entón son xente pouco de fiar, as cousas como son. Pero eso non teñen por que pagar os nenos de Caranza, nin os nenos desta cidade que xoguen no Galiza de Caranza, non? Dicía a concelleira de urbanismo, a veces nas comisións, que o alcalde era un gran xestor, que conseguía moitos cartos da Deputación, moitos cartos para o Racing de Ferrol, daquela sí que era un gran negociador e poñía moito interés. Pero por isto o alcalde leva 2 anos descansando, sin facer nada e sin preocuparse disto. Cantas conversas tuvo o alcalde con isto, non? Vostedes veñen aquí soltar trapos sucios, pero non solución. E o Galicia de Caranza o que necesita é solucións. Non xa lles digo, vamos votar a favor, se incluímos ese, pero dice vostede que se vai a aceptar o noso acordo, pois engadimos ese acordo e nos votaremos a favor da moción. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Señora Sanjurjo, eu hoxe non trouxen fotografía, pero mire, trouxen o convenio completo que asinaron vostedes con Diego Calvo, do que tamén houbo foto, creo eu. Foto entre o alcalde e o conselleiro. E mire, capítulo 8. Campo de fútbol de Caranza. Importe 895.000 euros, 853.000 euros, 185 dedicados para este espazo. E aquí, na cláusula sexta, pon: o campo de fútbol de Caranza é un complexo formado por 3 campos, 2 de fútbol, 8 e unha de fútbol 11. O estado dos campos é regular, polo que se proxecta a sustitución de pavimentos. Señora Sanjurjo, nestes 9 millóns de euros que lles dou a Xunta, si pagan vostedes a comparativa do que aportou a Xunta, xa non no meu mandato, sino nos 2 anteriores a esta cidade, tiñan que pagar vostedes a mitade. Isto non o declararon, señora Sanjurjo. Cometeron un erro de tramitación. Este punto non tería que chegar a este pleno, señora Sanjurjo. Se o vai a pagar a Xunta, está aquí, a foto e a do eu. Convenio de colaboración entre a Presidencia Primeira Consellería de Presidencia de Justicia e Deportes. Declararon vostedes este importe? A axuda da Diputación, o protocolo que estaba escrito, o aportaron, señora Sanjurjo. Por tanto, non lle boten a culpa aos funcionarios da Diputación da Coruña,
que vostede é diputada, señora Sanjurjo. O que teñen que facer, señor alcalde, é o seu traballo. Este luns podería telo falado co presidente da Diputación. Nos, dende logo, vamos a pedirlle, como sempre lle pedimos ao presidente da Diputación, que cumpla os seus compromisos con Ferrol. Pero nesta moción que vostedes van a sacar adiante, nos imos abster, porque este tema é un tema de xestión que vostedes fixeron mal. Isto non tería que chegar a este pleno nunca. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasa é que estamos de acordo, o que pasa é que vostede ten que vender cara a pele, eu entendo, o Bloque Nacionalista ten sempre que facerse derrogar. Non importa, xa lle digo que atendemos a súa suxerencia e nos comprometemos a eso. Señor Mato, unha cousiña que antes se me esqueceu decir, os veciños aquí non se sufren, os veciños aquí se atenden. Vostede dixo que sufriu moitas veces a Enrique, eu lle digo, claro, vostede sufría aos veciños, eso é claro, o saben os veciños ben tamén. Nos non os sufrimos, nos os atendemos. Bueno, o que tampouco entendo que se poda decir que eu son diputada provincial na Diputación da Coruña e non se poda decir que o señor Fernández Beceiro é asesor da presidencia da Diputación da Coruña. O sea, é que a cousa é así, a vara de medir para vostedes 1 metro e medio centímetro e para nosotros 1 metro son 4 kilómetros. En fin, teñen a pelota no seu campo, señor Mato, exixa ao seu compañeiro de partido e presidente da Diputación que cumpla, e empece por apoiar esta moción, que é o menos que debería de vostede de facer como signo de boa voluntade. Non nos vamos a rendir, vamos a seguir loitando e mañá mismo levaremos esta moción á Diputación, que defenderei eu mesma. E lles invito a vir conmigo a que fagamos unha única voz, a voz de Ferrol unida, que se nos escoite na Diputación, porque non estamos mendigando, señor Mato, estamos pedindo o que é noso. Cumplan o que firmaron. Moitas grazas, pois votamos, entón, votos a favor. Caso de que a Deputación non poña definitivamente ese importe, buscarase o financiamento municipal. Neste ano. Bueno, non me lembro, se quere volver a ler. O pleno insta ao goberno local, no caso de non acceder a un convenio de cofinanciamento coa Diputación, a comprometerse a facer unha modificación de crédito que acordada coa oposición para licitar a obra no mes de setembro e que as obras poidan empezar este ano. Modificación de crédito habilitará os créditos, se lle parece, por un tema técnico, tampouco pasa nada que... Moi ben, si pasan o texto, podemos votar os 3 puntos conxuntamente da moción. Supoño que a señora Sanjurjo pedirá este punto que se pode incorporar na Deputación mañá, para que tamén queden tranquilos cando voten e saiban que, se non o poñen, pois... teremos nos que buscar ese financiamento, non pasa. Señor alcalde, non sei se é mellor non darlles ideas. Non, mellor non, efectivamente, ten vostede toda a razón. Entón, bueno, perdón, vamos a votar, votos a favor, en contra, abstencións. Pasamos entón. A moción que aprobada por 18 votos a favor e 7 abstencións. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto. Quen vai a intervir en primeiro lugar dos grupos propoñentes? Xa dixen na última vez que se mo poden adiantar cando sen mocións quen empeza e quen remata. De acordo, pois moción dos grupos municipais Socialista, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, se o poñen aquí así, a mí xa me vale. Ah, xa está, vale. Hai que ir probando, igual que o sistema este novo. Ferrol en Común en relación á situación da cociña económica. Ten a palabra para a defensa da moción a señora Martínez Montero. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bo día, tarde xa, compañeiros, compañeras de corporación e persoas que nos están a seguir, non?
Bueno, pois traemos a pleno unha moción que trata de buscar solucións a unha situación enquistada, non, por parte da Cociña Económica, que, bueno, como todo o mundo sabe, é unha entidade social que presta un servizo esencial e que nestas semanas pois foi o seto dunha serie de decisións que entendemos que teñen sido claramente lesivas para o colectivo ao que dirixe a súa acción, como son as persoas e familias vulnerables da nosa cidade, pero tamén para as súas traballadoras, tanto as que continúan prestando o seu traballo nesta entidade como as que xa non están, non? Esta moción preséntase despois de que o noso grupo xa trouxera ao pleno do pasado mes un rogo e que ademais dende entón pois xa tiveramos ocasión de escoitar as traballadoras que marcharon por ver reducido o seu salario e tamén de coñecer a versión do presidente da entidade na Comisión de Política Social e que, por certo, quero subliñar que estas intervencións están recollidas nunha acta pública, non? O noso grupo entende que o Concello ten moito que dicir sobre o funcionamento dunha entidade que, como dicía ao inicio da miña intervención, presta un servizo esencial e que ademais é de competencia municipal, xa que estamos a falar das persoas en situación de máxima vulnerabilidade, moitas delas en situación de rúa. E, dende logo, bueno, pois estamos moi preocupadas e preocupados polo efecto que estas decisións que se teñen tomado por parte das persoas responsables da Cociña Económica, bueno, pois están tendo efecto, como dicía, tanto no que son as traballadoras cunha reducción de salarios e de horas de contratos que motivou a marcha de 3 destas persoas e tamén dunha forma que me gustaría que fose especialmente relevante a eliminación do servizo de cociña, non? Resulta irónico ou paradóxico, non? A Cociña Económica deixou unha das súas palabras, a de cociña, porque dende hai unhas semanas xa non se está a prestar este servizo utilizando unhas magníficas instalacións, por certo, senón que se está a facer a través dun catering, non? Pensamos que deixar o servizo de cociña desvirtúa os propio espírito, razón de ser desta institución, non? Que pensamos, ademais, que ten unha fonda pegada na nosa cidade dende hai máis de 130 anos. Por todo iso, e dado que, bueno, pois a entidade depende en boa medida das subvencións públicas, non? Entre a que se atopa os 40.000 euros que outorga o Concello de Ferrol cada ano, bueno, pois pedimos, insistimos, a mediación do Concello para solventar este problema, non? E máis, alo diso, pois que se valore o convenio de colaboración que ten cada ano ese supedite mesmo, se necesario, unha suba ao cumprimento dos puntos, non? Dos que vimos falando, que sería, por unha banda, a recuperación do servizo de cociña, que dende logo redunda nun servizo de máis calidade. Estou tamén convencida que o medio e longo plazo máis económico. E, ademais, pedimos a reincorporación das traballadoras e o mantemento das condicións previas de todas elas, tanto das que están como das que marcharon, xa digo, as decisións previas a esta nova, bueno, pois decisión que a entidade, bueno, pois di que é polo cumprimento dunha sentencia. De momento nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora Martínez Montero. Por Ferrol en Común ten a palabra a señora Porriños. Moitas grazas, tenente alcalde. Bueno, creo que a miña compañeira xa recolleu moi ben o que traemos hoxe aquí. É un tema moi preocupante, é moi palpable o que está a pasar, porque sí que é certo que esta Cociña Económica de Ferrol ten un carácter benéfico social e que presta ese servizo público aberto e integrado na rede de servizos públicos deste Concello. Trátase dun servizo cunha importancia indiscutible para a labor que fai cara as persoas en situación de vulnerabilidade, proporcionando o aporte alimenticio necesario para o seu día a día.
Sí que é certo que o Concello ten esa responsabilidade de que falaba a miña compañeira de velar por eses dereitos das persoas usuarias e, polo tanto, tamén implica velar polo bo funcionamento da entidade para que este se cumpran. Por este motivo, presentamos esta moción conxuntamente aos grupos da oposición, non por un motivo de intrusismo, como si se sinala dende a entidade e queremos deixalo claro. Agora ben, como se explica na moción, estamos ante un problema organizativo e sobre todo laboral, por unha toma de decisións que está a perxudicar directamente ao servizo. Por unha banda, hai que destacar que, tendo unhas instalacións impecables e adaptadas para cociñar con todas as garantías, non se está a facer, optando como solución un servicio de catering que nada ten que ver cos menús que se proporcionaban. E non se está a facer porque as traballadoras non aceptaron unhas novas condicións impostas pola Xunta Directiva tras unha inspección de traballo, porque tendo en conta que non estaban a descansar as 48 horas que marca a lei, ao ter que realizar dito cambio organizativo, optouse por darlles as dúas opcións que contamos. Unha decisión responsable e dentro da aceptación da lei sería respetar o mesmo salario pero cos descansos marcados pola normativa europea. Pero non o aceptan e por riba parece que responsabilizan a sentenza da toma desta decisión. Estamos a falar de dereitos das persoas traballadoras, dunha lei europea e duns convenios laborais que parecen esquecerse. Importante recalcar tamén que, ademais, que dende a dirección achacan a falta de personal cualificado que afecta as condicións de horarios que ten o servizo, polo que aínda se entende menos que se prescinda do persoal xa existente que tivo que marchar por ver mermadas as súas condicións laborais, non porque quixera. Por outra banda, hai que poñer en riba da mesa que non estamos ante unha problemática económica, como ben se explicou dende a Dirección da Cociña Económica, polo que aínda se entende menos a toma de decisión cara a externalizar o servizo, non asumir os novos descansos do persoal e non dotar de novo persoal para reforzar o día dos descansos correspondentes. Buscar solucións, negociar e salvar a situación é o que solicitamos. Manter ese servicio esencial da cidade coas mellores condicións de traballo para o seu personal laboral e coas mellores condicións alimentarias e cunha comida feita nas propias instalacións para as persoas usuarias. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG, señora López, ten vostede a palabra. Moitas grazas. Este tema é un tema que nos afecta profundamente como Concello. A cociña económica, como xa se dixo, presta un servizo esencial como é dar alimento a unha parte da sociedade ferrolá moi vulnerable. Esta entidade sempre contou co apoio tanto da institución pública por excelencia, o Concello, como da sociedade ferrolá, a través das doazóns tanto de outras entidades como de particulares. A situación que está a pasar a entidade de cociña económica é grave, porque sabemos que, segundo indican eles mesmos, cada vez teños menos recursos, menos doazóns en metálico, menos socios, pero entendemos que esa razón, a económica, non pode ser a decisión que vertebre as accións dunha entidade tan relevante na cidade. Eu entendo que unha sociedade sen ánimo de lucro e que ten apoio de diversas institucións públicas e ten voluntarios para o servicio de mesas non pode dicir que non sabía que as traballadoras tiñan que ter 2 días de descanso a semana. Non pode ser que, tendo unhas cociñas tan extraordinarias como teñen, non poidan contratar teñan que contratar un servizo de catering para ceas e almorzos. E non se pode permitir que, se tes un catering porque te saen mellores números que pagando as traballadoras, porque coidar das traballadoras tamén é pensar na cidade. Non estamos pedindo nesta moción meternos na labor da cociña económica, como parece expresar a nota que esta entidade publicou nas súas redes sociais nas últimas horas de onte. O que non se pode permitir dende unha institución pública é dar cartos sen fiscalizar un traballo e a que van adicados esas subvencións, cando dende a entidade non se cumplen os convenios colectivos. É básico. As entidades hai que darlle un pulo, unha axuda, pero non pode ser a costa de saltarse por riba os convenios das traballadoras. O que sí indicar que o que puxeron en negriña nesa mesma publicación, que nesta moción nin decimos que se quitara o servizo, nin foi dito, senón que foi dito por esta entidade, antes de decidirse polo catering. E si, se prescinde das traballadoras, cando se ten que legalizar a través dunha sentencia o seu descanso, e pasan a recibir menos cartos que antes, entón é que sí se prescinde desas traballadoras, porque as condicións non son as mesmas. Polo que cremos que é necesario que se dé cumprimento dos puntos para que o Servicio da Cociña Económica manteña o mesmo número de traballadoras e se dé uso ás cociñas e todos os turnos. Ou senón, o que sempre digo,
Se as nominativas non son eficaces, as que sí son totalmente eficaces e xustas son as de concorrencia. Moitas grazas. Pois moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno ten a palabra a concelleira de Política Social, señora Martínez Beceiro. Moitas gracias, de novo bo día, casi boas tardes a todos e todas. Bueno, penso que este tema casi non sei por onde comenzar, porque xa se falou na comisión, se falou, como se dixo nun pleno aquí, unha pregunta por o Grupo Socialista, se falou na comisión sen estar presente tamén o representante da Cociña Económica, e se fixo fai 2 semanas un monográfico nunha comisión sobre este tema, porque penso que coincidimos prácticamente en casi todo, todos os grupos políticos que estamos hoxe neste salón de plenos. As explicacións que se diron, pois creo que xa se fixeron públicas, además, nos medios de comunicación. Tamén, bueno, pois teño o que se fixo público tamén nas redes sociais, non sei se reflexou algún medio de comunicación no día de onte, a través de, bueno, unha resposta á proposta desta moción. O que sí, creo que todos somos conscientes do difícil da situación, non? O sea que, evidentemente, me gustaría que quedara claro, e penso que así tamén se trasladou a todos os grupos a preocupación como goberno da situación que se estaba pasando, a situación como goberno, en primeiro lugar, dos usuarios que van á cociña económica, porque estamos falando de persoas, como aquí tamén se dixo, en situación de calle, que non poderían tampouco cociñar nas súas casas porque non as teñen, entón están en unha situación de máis vulnerabilidade que outras, en familias incluso con menores que van a comer ali presencialmente, e preocupábamos moitísimo a situación tamén laboral das persoas que estaban traballando ali, non? Evidentemente, penso que dende a exposición que se fixo polo presidente da Cociña Económica, que iba acompañado de unha das traballadoras, a traballadora social, pois considero que hubo certas discrepancias de todos os grupos ca decisión que se había tomado por parte da Cociña Económica cando, bueno, pois de algunha maneira, pois sí que responsabiliza esta situación a unha inspección e a unha sentencia que ten que cumplir e que entón variaría a situación laboral. Dende o goberno sempre se estuvo en un diálogo bastante fluido co representante da Cociña Económica e penso que os gobernos anteriores tamén. A resposta a esta situación intentando mediar, intentando dialogar de mil maneiras, incluso propoñendo, como aquí tamén se dixo, un incremento do presupuesto, incluso neste ano modificando o que era o convenio nominativo para se era unha situación económica a que derivaba non esta situación de dar ahora un servicio a través dun catering. Penso que tamén se dixo na propia comisión onde estuve presente non era esa a situación. Sí que é verdade que tanto a Xunta de Galicia como o Concello propuximos aumento, se non era para este ano, a situación económica pois preocupante que para o ano seguinte, os diferentes anos seguintes, de maneira progresiva. O certo é que sempre se fai referencia a esta sentencia e esta inspección de traballo que se tivo e ca decisión que se tomou coa Xunta de Goberno da propia Cociña Económica. Teño que decir que eu tamén consultei aos técnicos superiores, aos que están na miña área, para pensar se se pode impoñer de alguna maneira unha redacción dun convenio, pois tal como se pode reflexar nesta moción. O certo é que nos podemos propoñer, pero nunca obligar. É a palabra que a frase que me dixeron. Nos, como administración, podemos propoñer, pero nunca obligar a que se cumpla un convenio de unha maneira determinada. Teñe que ser un convenio de corazón, un acordo entre as dúas partes. E me temo que a redacción de o que aquí se exixe nesta moción non vai a ser nunca aceptada polo que coñecemos todos como a Cociña Económica de Ferrol, 131 anos nesta cidade, e que tomou unha decisión ca xunta directiva da propia entidade. É verdade que nos podemos propoñer algún tipo de modificación
O certo é que teño que decir aquí que, bueno, por algún grupo proponente se dixo que non se estaba cumplindo, a lo mellor o que non se fiscalizaba, o convenio que está adscrito actualmente se está cumplindo, porque o convenio ten que cumplir con bueno, pues, a compra de alimentos, menús e demais, eso se está cumplindo e nunca se facía referencia á situación laboral ou aos contratos cos traballadores. O certo é que, dende este goberno, a dificultade a vexo bastante grande para chegar a un acordo, perdón por o tempo, pero se me permitides, para poder chegar a algún acordo despois de dialogar tamén ca propia entidade, despois desa comisión que tivemos, pois é poder propoñer unha emenda a ver se podemos chegar a un acordo entre todos, porque senón sería impoñer un acordo de colaboración, dun convenio de colaboración, onde unha parte non a vai a aceptar, entón se romparía calquer tipo de relación con esta entidade. Entón, a proposta de emenda sería, a ver se pode ser que podamos chegar a un acordo entre todos, manter o convenio nas actuais términos, dado que se sigue mantenendo o servicio presencial no comedor e de comida calente, garantizando a súa calidade, porque está avalado e supervisado por un nutricionista externo. Isto é o que nos afirman na entidade, garantir as actuais postos de traballo co obxectivo de recuperar o servicio presencial de CEAS, que a día de hoxe xa se recuperou, xa é tanto as comidas como as CEAS todas son presenciais, e tamén vernos, bueno, o servicio presencial de CEAS, e tamén, bueno, pois sendo imprescindible a viabilidade económica para a cociña económica, polo que o Concello se comprometería a incrementar, de ser así necesario, o convenio nominativo para os seguintes anos, tendo sempre o presupuesto que a cociña nos poda propoñer, sempre cando o mercado laboral permita, e así a entidade se compromete a recuperar nun futuro o servicio de elaboración propia. Non sei se foi un pouco rollo, pero non sei se se entendeu a proposta en donde podíamos chegar a un acordo as dúas partes. Pola miña parte, nada máis, hasta unha segunda ronda de intervencións. Moitas gracias, concelleira. Non sei se lles quedou claro os grupos da oposición á emenda. Quedou clara, non sei se a tes por escrito. Queredes que a repita? Bueno, pois ten a palabra polo Grupo Socialista a señora Martínez Montero. Sí, bueno, grazas. A ver, nos así, aínda que longa a chega, non a podemos aceptar, e non a podemos aceptar aínda entendendo que é certo que un convenio, unha subvención nominativa non se pode impoñer, pero pensamos que desta forma tampouco estamos garantindo ou non se está traballando en garantir o que para nós é fundamental, é recuperar o servizo de cociña e, por outra banda, bueno, pois tamén recuperar as condicións laborais das persoas, non só que están traballando, senón das que marcharon. A mí me gustaría subliñar e agradecer ao Goberno, como fixe tamén o día da comisión, esa preocupación, bueno, o ternos facilitado a presencia do presidente da entidade nunha comisión informativa. Pero tamén é certo que o que votamos en falta eso, é actuar, e por iso traemos esta moción despois do rogo do pasado pleno, non? Pensamos que, bueno, pois que precisamente como di vostede, esta, bueno, pois era unha oportunidade en base a unha unanimidade, non, que se podería ter alcanzado para ir da man, non, circunscribirse a un acordo plenario para, bueno, pois sentarse mesmo cos grupos. Eu mesma lle dixen en algunha ocasión que, bueno, que polo menos con o noso grupo podería contar para iso, porque é unha subvención que eu son moi insistente con ese termo, pero é certo que non podemos comparar unha subvención nominativa a un clube deportivo, por exemplo, non? Ou mesmo doutra entidade social que facelo, bueno, pois coa cociña económica, que xunto con outras entidades como pode ser o albergue, por exemplo, bueno, pois están a prestar un servizo esencial, non? Entón, aí é onde quizáis ese límite
que dende a entidade a través dese comunicado marca dunha inxerencia, creo que aí o límite é moitísimo máis difuso, vamos dicir, porque estamos falando dunha competencia que no caso de non pode ser prestada por unha entidade, pois debería selo por parte do Concello. E remato dicindo que nos nesa liña de colaboración, porque entendemos que é moi complicado xestionar este tipo de situacións, e a demagoxia a min personalmente non me gusta demais, sí que nos poñemos a dispor para traballar nese sentido que di a moción, e no caso de que non sea posible, pois artellar outras fórmulas polas que o Concello, se non é a través desa entidade, pois poida prestar un servizo de atención ás persoas, insisto, que son as máis vulnerables e que en moitos casos están en situación de rúa. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. No, toca o turno de... No. Señora Martínez Beceiro, entón... Perdón, agradecervos a todos os grupos o tono da moción, a facilidade que se tivo tamén de poder dialogar cando estuvo presente o presidente, intentando entre todos chegar a un acordo e facer razonar, non, ao representante da entidade de que se podería haber feito de outra maneira ou incluso rectificar modificar, non, pois a situación. O certo é que penso que sodes conscientes de que é moi complicado, a situación é complicada, o que máis nos preocupa a todos e a todas é a situación dos usuarios, das persoas que están, necesitados de cubrir unha necesidade tan básica como é a alimentación. Hasta a día de hoxe se está garantizando tanto a comida como a cea presencial todos os días da semana, incluso, para algunhas familias que teñen membros que son menores ou que teñen algunha dificultade, tamén se lles facilita a bolsa de alimentos para que podan levar a súa vivenda. Lamento, de verdad que sinceramente, que non poidamos chegar a un acordo, porque de non chegar a un acordo, de non aceptar esta emenda, nos vemos obligados a votar en contra, porque senón non habería un convenio con esta entidade, e a día de hoxe non temos outra solución podemos traballar, podemos dialogar, podemos coller a man que nos votades para poder chegar a outro tipo de recurso, pero a día de hoxe non podemos deixar de ter relación ca cociña económica, porque está cubrindo algo tan necesario como a alimentación a familias vulnerables. En todo caso, o diálogo sigue presente e o podemos tratar de novo en comisión sin problema ninguno. Moitas grazas, señora Martínez. Si quere pechar. Pecho, nada, rapidamente, non? Que simplemente sí que me gustaría poñer en valor o traballo que leva facendo a Cociña Económica dende o ano 1891 en favor das persoas máis vulnerables, non? E ademais destacar a participación activa que tamén nestes máis de 130 anos levan feito tantas e tantas persoas da nosa cidade e da nosa comarca, non? É unha entidade que ao principio dicía que se sustenta con fondos públicos, pero tamén é certo que boa parte da súa actividade se ven facendo grazas a esa solidaridade de moita parte da nosa cidadanía. Non me gustaría perder esa oportunidade para destacar que aínda que agora estamos nunha situación, xa digo, complicada e complexa, é evidente que en claro desacordo cunhas persoas que están nunha directiva, eso non significa que non se recoñeza nin o traballo que se fai, nin o traballo que leva facendo a entidade, nin o traballo e a xenerosidade que leva facendo e que fai a día de hoxe tantas e tantas persoas da nosa cidade, como digo, en favor das persoas máis vulnerables da nosa cidade e da nosa comarca. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos
a favor. En contra. Queda rexeitada por 13 votos en contra e 9 a favor. Si lles parece, a 12:14, tendo en conta as horas que son, e a votación vai a ser separada, poderíamola votar, debatir conxuntamente, non? Moi ben. Pois, señora López, vexo xa preparada para empezar. Pece. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, hoxe estas mocións xa fala así en plural, de cara á data sinalada do sábado, que é o Día do Orgullo LGBT, unha data que creo que xa todos a temos interiorizadas, pero ao mesmo tempo que segue a ser moi necesaria. É necesario seguir loitando para que a nosa sociedade, o mundo onde a xente non faga falta que a xente non se teña que agochar e cada quen poida ser quen e sen medo, sen vergoña e sen discriminación. Porque amar libremente e vivir coa identidade coa que te sintes como propia non debería ser un privilexio, senón un dereito fundamental. O colectivo LGBT leva décadas loitando pola discriminación, o odio e o silencio. A historia deixounos moitas feridas abertas, mas tamén exemplos de valentía, resistencia e orgullo. Non podemos nin debemos esquecer que o recoñecemento dos seus dereitos non foi un agasallo, senón o froito dunha loita colectiva e constante. As institucións temos a responsabilidade ética e política de garantir espacios seguros, inclusivos e libres de violencia. Iso implica educar no respecto, aplicar políticas activas de igualdade e dar resposta a calquera forma de LGTB-fobia. Implica tamén visibilizar, apoiar e celebrar a diversidade como piar dunha sociedade xusta e cohesionada. Xa o dixen na comisión correspondente, pero este ano faltoume algunha actividade educativa ao redor desta data. Xa sabemos que o ano anterior non tivo o suceso esperado, pero as prazas completáronse e aínda que non é a mellor data, a última semana do curso, xa sabemos que non é máis axeitado, sin o mes de xuño podería terse feito algo. Xa sabemos tamén que houve un programa anual que versaba niso, mais que só puido escribirse un centro e que creo que hai que seguir mantendo e do que non temos aínda ningunha información de cales foron os resultados desa actividade, pero que coido foron moi positivas. Con respecto aos puntos que temos, antes de comezar este pleno, hai un punto que xa se realizou, pero creo que é importante sempre solicitar. No punto 2b, creo que é importante que saia adiante porque é unha petición que entrou por rexistro dunha entidade e que solicita ese pintado dun banco, unha actividade, unha acción que xa se reproduciu e creo que en todas as grandes cidades, mas en Ferrol non. E os puntos 3 e 4 creemos fundamentais para loitar en contra da LGTBI-fobia. Por iso solicitamos o apoio de todos os grupos para posicionarnos a favor dun mundo máis igualitario. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Ferrol en Común ten a palabra a señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, un pouco no fío, pero vou facer así unha exposición porque creo que hai que facela e porque o día ten que estar aquí, igual que están outros moitos, pois este tamén. Hoxe, en pleno século XXI, aínda se presupón en moitas circunstancias a heteronormatividade de todas as persoas sen ter en conta a diversidade de afectos e a liberdade individual de elección. Por iso é tan importante dar visibilidade e poñer de manifesto as distintas realidades existentes. A pesar de que a lei recoñece no artigo 4 da Constitución española unha igualdade para todas as persoas, esta igualdade legal non vai acompañada dunha igualdade social e o colectivo LGTBI segue a ser focos de estigmas, discriminación e de acoso en moitas das súas formas en todos os seus contextos. É necesario o traballo e implicación de toda a sociedade, por suposto das administracións, para sensibilizar sobre as manifestacións en contra do colectivo e camiñar cara a unha educación en igualdade que asegure que as persoas poidan vivir libremente a súa diversidade e alcanzar así unha transformación social que asegure a igualdade real.
Para fomentar a aceptación da diversidade afectivo-sexual son necesarias accións que impacten directamente en todos os contextos sociais e educativos. Según se nos informou na Comisión de Educación do pasado xoves, o Concello de Ferrol colocará unha carpa informativa o propio día 28, Día Internacional do Orgullo, así como alumeado de distintos edificios e desplegará bandeiras ao que nos sumamos e damos a noraboa, pero non cumprirá unha petición da poboación e tampouco se realizará ningunha outra acción como charla, coloquio, roteiro, como ben se fixo ano pasado. Tanto un colectivo LGTBI como persoas a nivel individual solicitan o pintado dese banco da cidade coa bandeira arcoíris e dende a Concellería de Igualdade non se facilita poder realizar dita acción e non se valoran outras similares de igual impacto. O pintado dun banco supón non sacar a bandeira soamente o Día do Orgullo, como ben fixemos hoxe, o que quero engadir que sería maravilloso que fora, por exemplo, ás 12 do mediodía, que estivera o Consello da Muller como estivo o ano pasado, distintas asociacións, etc. Fíxose un acto que non había ningunha persoa na praza ás 10 da mañá. Ferrol en Común solicita que se teña en conta a demanda a que se está cumplindo dita acción, a igual que se adopten os demais acordos que se quere continuar e conseguir cunha igualdade real, unha sensibilización da diversidade afectivo-sexual e un traballo de prevención cara a LGTBI-fobia. Grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo Grupo Socialista, ten a palabra a señora Lamas. Moitas grazas, señor Tenente Alcalde. Boa tarde xa a todos e a todas. Quería empezar, por suposto, mostrando a vontade do Grupo Socialista para votar favorablemente a esta moción e dar as gracias aos grupos de Ferrol en Común e Bloque Nacionalista Galego, porque se sempre é importante falar destes temas nestas datas e nestes tempos todavía máis. Hai 20 anos, coa aprobación do matrimonio igualitario, o noso país daba un paso cara a unha sociedade máis digna. Dicía naquel momento o presidente Zapatero: hoy la sociedad española da una respuesta a un grupo de personas que durante años han sido humilladas, cuyos derechos han sido ignorados, cuya dignidad ha sido ofendida. Hoy la sociedad española les devuelve el respeto que merecen, reconoce sus derechos, restaura su dignidad, afirma su identidad y restituye su libertad. Aquel día, a emoción coa que o sector máis progresista vivía ese triunfo da liberdade traspasaba as paredes do hemiciclo, a que nos sumábamos gran parte da sociedade. Non imaginábamos daquela que, 20 anos despois, viviríamos nunha sociedade cun repunte nos discursos de odio e de intolerancia, que veníanse atacados dunha forma tan atroz os dereitos fundamentais dasqueles que levan toda a historia vendo vulnerada a súa dignidade. É responsabilidade das administracións, en concreto desta, a nosa, levar a cabo accións de visibilización, de prevención e de formación que preserven os dereitos dos máis vulnerables e loitar activamente contra calquera discriminación. Botamos en falta nestas datas un pouco máis de xestión por parte do Goberno municipal neste sentido, polo que animamos ao Grupo Popular tamén a sumarse esta iniciativa que de forma moi acaída traen hoxe aquí Ferrol en Común e Bloque Nacionalista Galego. Xa lle adianto que contarán sempre vostedes co apoio do Grupo Socialista no impulso de políticas que loiten contra a LGTBI-fobia e a discriminación, porque nós, os socialistas, estivemos aí sempre. Parafraseando de novo o presidente Zapatero, unha sociedade decente é aquela que non humilla aos seus membros. É o noso papel aportar o noso grande área por unha sociedade máis respetuosa, máis inclusiva e, por ende, máis libre. E entón estaremos máis preto dese momento que evocou Cavafis hai un século e que se recordaba no Congreso dos Deputados hai 20 anos. Máis tarde, unha sociedade máis perfecta, algún outro, feito como a min, certamente xurdirá e aturá libremente. Pola miña banda nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Lamas. Por parte do Goberno ten a palabra a concelleira de Igualdade, señora Miramontes Mas. Grazas, señor Tenente Alcalde. Pois ben, dereitos, igualdade e respeto á diversidade. Hoxe, todas as forzas políticas representantes da ciudadanía acabamos de despregar no balcón do Concello a bandeira do orgullo. Bandeira que, entre outras cousas, representa a diversidade de identidades e orientacións sexuais dentro da comunidade LGTBI. Ferrol polos derechos do LGTBI+.
Visibilizamos e solidarizámonos con este amplio colectivo que durante anos foi e sigue sendo vilipendiado, discriminado, en moitas ocasiones víctimas de delitos de odio, sendo agredidas física e verbalmente. Reivindicamos a liberdade das persoas, independentemente da súa orientación sexual e a súa identidade de xénero, e, sobre todo, o seu dereito a vivila en igualdade de trato e sen discriminación. Son moitas as leis que recoñecen a igualdade de todas as persoas como principio xurídico fundamental e universal, pero somos conscientes da necesidade de seguir traballando ata que o conxunto da sociedade recoñeza e respete de maneira rotunda o pluralismo e a diversidade. Debemos seguir traballando por un Ferrol diverso, por un Ferrol orgulloso e por un Ferrol libre de violenzas, tal e como reza o lema deste ano. Por iso, como responsables do Goberno de Ferrol, dende a área de igualdade, reiteramos o noso compromiso con todo o colectivo LGTBI. E agora, entrando nas súas peticiones, nas súas demandas das dúas mocións, he de dicir que moitas delas se levan facendo desde que este goberno tomou posesión, aínda que tamén lles adelanto que se farán, como non pode ser de outra maneira, máis accións de sensibilización, de concienciación, de sensibilización e de prevención. Nada máis tomar posesión do cargo, púxeme en contacto con a Asociación Avante para coñecerlos, para escoitarlos e para saber das súas inquedanzas, necesidades e tamén a colaboración, se querían e se precisaban. Pero despois de varios intentos, pois non pudo ser, a reunión non pudo levarse a cabo. Hace unos 15 días o algo así tamén me puse en contacto con eles, para saber si querían participar no 28 de xuño venir aquí ao balcón do Concello descolgar a bandeira. Impulsamos tamén, xunto con hosteleiros, propietarios de locales nocturnos, policía e demais efectivos, que nos reunimos con eles, impulsamos o protocolo de lecer nocturno contra as violencias sexuais LGTBI fóbicas. Es máis, seguimos en contacto con eles por si sucede ou necesitan calquera de nuestras actuaciones. Ofertamos aos centros escolares participar nun roteiro pola cidade e coñecer a historia das persoas que foron moi cuestionadas na época do século pasado. Tamén celebramos xornadas nos que intervinieron diferentes persoas, incluso historiadoras. Ofertamos acciones formativas, preventivas, charlas, obradoiros. Tamén tenemos unha acción educativa que está impulsada por a cooperativa Rexenerando, o Laboratorio de Apoderamiento LGBTI. Bien, desde o CIN prestamos tamén atención multidisciplinar ás persoas do colectivo gracias a un protocolo que se aprobou no pleno do Observatorio Gallego. Polo tanto, non é necesario crear un nuevo punto municipal para ello, así o consideramos. Pero non só eso, sino que tamén hemos aprobado varios orzamentos a lo largo deste tempo. En esos orzamentos va a partida de igualdade na que ten unha cantidad o colectivo. E con respecto ás actividades conmemorativas deste ano, os falei, como sabedes, se falou na comisión o día 19 de xuño de o que se iba a facer. Chámame a atención que a señora López, na prensa, o día 25 saliese unha manifestación suya, dicindo que non tenían conocimiento de si se iba a colocar a bandeira LGTBI, cando eu manifestei na comisión que obviamente se iba a colocar porque é algo tradicional que sempre se fai. Hai que visibilizar tamén o azadido coas colores da arco da Bella da Fonte do Cantón, da fachada do Teatro Jofre, do Palacio Municipal e incluso as grúas de Navantia. Los roteiros estos de Ferrol, Ferrol que vai a rematar
representando. Sí, señor teniente alcalde. Pois tamén se van facer, pero se van facer agora no último trimestre do ano, posto que nos centros escolares, bueno, pois era complicado organizalo. É unha cosa moi importante que hago un chamamento desde aquí á ciudadanía para que sepa que salimos á rúa. O CIM sale á rúa, montamos un punto de Arco da Vella que se colocará o día 28 de xuño na Plaza da Constitución a partir das 8 da tarde. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Señora López, ten vostede a palabra para a segunda ronda. Bueno, en primeiro lugar, desculpe, señora Miramontes, porque esquecera que se dera esa información na comisión. Non era a miña intención dicir algo do que tiña coñecemento. En segundo lugar, sería que vostede dixo que había moitas das cousas que estamos solicitando que xa se fixeran en outros anos, pero o pintado do banco para cando, non? Espero que o sábado poidamos velos a alguén de vostedes nesa manifestación que sairá ás 12 da Praza Amada García e que convoca a Avante, porque moitas veces non se trata de que as asociacións fagan cousas e veñan fagan cousas propostas polo Concello e veñan ao Concello, senón que é o Concello quen ten que acudir a actos destes colectivos. E a manifestación do próximo sábado sería boa ocasión para coñecelos e entablar calquera relación que queiran entablar. E despois nada, eu xa dixen que sí que en outros anos fixeran algunha cousiña que está ben e que é verdade que ten ese plan educativo durante un ano, pero que neste ano faltoume cousas e eu comentei tamén na comisión, faltáronme que está ben que se fagan cousas, pero foi como un pouco, bueno, xa que non facemos nada, vamos facer este punto do que acaba de ter nome. Pero sí que me faltou máis actividades, porque, como xa sabe, a data é unha data, pero se pode facer cousas durante todo o ano. E máis, pois, de cara a esta data, ao redor desta data, neste mes de xuño ou incluso xullo, se poden facer moitas cousas. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Señora Purriños, ten vostede a palabra. Sí, grazas, moitas grazas. Bueno, crear ese punto municipal de información e apoio para as persoas LGTBI, pois creo que é moi importante para o colectivo ter ese recurso a nivel municipal, non ter que buscalo, ter ese espacio propio e que sexa participativo, porque aparte do propio colectivo hai familias, hai menores que teñen que ir acompañados, etc. Entón, sí que é certo, primeiro, que dar unha visibilidade, que Ferrol se desmarque, que teña ese recurso e a maiores que o colectivo se sinta que ten ese espazo tamén. Por outra banda, vostede fala deses roteiros, desas xornadas, dese laboratorio. Creo que na moción en ningún momento se fala de que non se fixo nada, non? Quero dicir, sí que é certo, entendemos o seu compromiso, tamén o vemos, pero concordo coa miña compañeira do Bloque Nacionalista. Este ano imos tarde e non houbo. Imos ter unha carpa, moi ben, van a poñer un carteliño á hostelería, pero non houve ningunha outra acción. Esa acción educativa que tivemos o ano pasado, este ano vaise facer, vale, pero aínda non a temos. Entón, non quero parecer demagoxia e sí que entendo esa que vostede propón, ten esa iniciativa, pero a 2 días do sábado, que vai haber esa manifestación, como ben comentou a compañeira, as 12 na Praza da Amada, pois o único que vamos a ter vai ser un desplego dunha bandeira ás 10 da mañá, sen público e sen colectivo que nos acompañara, e unha carpa que vai estar moi ben, que vai ser unha acción de rúa, pero que se vai quedar coxa, primeiro, porque non se fai referencia a ese pintado de banco e tampouco se nos explica por qué. Unhas palabras da miña compañeira, vamos a entre todas ir a esa manifestación, pero vamos entre todas ter unha solución ou unha explicación de por que ese banco non se pinta. Moitas grazas. Pois moitas gracias, señora Purriños. Señora Lamas, ten vostede agora a palabra. Moitas grazas. Moi brevemente,
Vaya por diante que eu saudo moi positivamente parte das verbas que tivo hoxe aquí a concelleira de Igualdade, pero sí que é verdade que observamos que nesta materia perdeuse un pouco de tensión e creo que dunha maneira moi propositiva fan os grupos de Ferrol en Común o Bloque Nacionalista Galego, neste caso nos sumamos, se lle está facendo propostas en positivo para que pois aumenten esas iniciativas. Creo que dunha forma nada moi respetuosa e nada barullenta como outras veces hai neste pleno. Sí que botei en falta un posicionamento claro sobre o voto do Grupo Popular nesta moción e iso, pois, a verdade, preocúpame un pouco, porque máis aló, señora concelleira, de que, bueno, pois, aquí falades deste punto, pero isto xa o estamos facendo de outra maneira, esta actividade, eu creo que a esencia e o espírito que reflexan as mocións está clara. Eu creo que en coherencia coas súas verbas, máis alá da literalidade, pois o ideal é que estas mocións e máis nesta data saíran daqui con unanimidade. Dende o Grupo Socialista, coa humildade que trato de falarlle, lle dicimoslle, animamos a que todo é mellorable, por suposto, eu non digo que non este facendo nada, senón que sí se pode aumentar ese abanico de actividades e de propostas que nos encontrará o seu carón, se así o decide, e animarlle, por suposto, que vote favorablemente a estas mocións. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra agora no último turno, polo tanto, posicionamento, a señora Miramontes. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois no primeiro lugar contestarlle a señora López, acepto as súas disculpas, evidentemente como non pode ser de outra maneira, non? Moitas veces, pois a lo mellor uno está en comisión, escoita ou a lo mellor eu non me expresei ben, con lo cual as disculpas aceptadas, non? Fala tamén, dice que facemos alguna cousiña. Bueno, eu coido que calquera acción dedicada al colectivo non é cousiña, é alguna cousa. Hai que darlle importancia aos temas, non? Sean máis grandes ou máis pequenos, pero darlle a importancia. Con respecto, bueno, pois ao que acaba de comentar, bueno, pois a señora Purriños, he de decirlle que, bueno, este ano non lle pareceu que se fixeran ou que se vayan a facer moitas cousas. Eu coido que os 365 días do ano hai que estar facendo cousas, non? O día 28, evidentemente, é o día do colectivo, o día que hai que darse visibilización ao mesmo e a reivindicación dos seus dereitos, non? Pero han de estar o resto do ano tamén facendo actividades e cousas que, como lles dixe e lles adelantei, vanse facer, non? Tamén outra cousiña que a lo mellor pois bueno, pois non se desconoce, pero o CIN de Ferrol sí que atende a persoas LGTBI. Estos centros de información é unha ferramenta para atender a persoas deste colectivo. He de decirlles tamén que desde que estamos nós no goberno facemos seguimento, obviamente, pois dos casos, no, que entran no CIM. Podemos decirlle que han sido 2 concretamente os que entraron con esta situación e con esta problemática e se lles está axudando como non pode ser de outra forma. He dito todo isto, agradecería que a votación a poidéramos facer por puntos, tanto a moción do BNG como a moción de Ferrol en Común. Moitas grazas. Turno de peche para os proponentes. Señora López. Disculpen. Para finalizar, destacar que todos os puntos desta moción intenta dar solución coa vida a algúns dos problemas deste colectivo e que faría desta sociedade, desta cidade, unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e mellor, ao fin e ao cabo. E porque non só estes puntos, estas cousas son de ámbito local, senón que tamén é de ámbito máis xeral. E sobre o sufixo derivativo iño-iña, sí, do que se refería, non só é para referirse a pouca calidade,
sí, senón a pequeno tamaño, que é o que me refería eu, como que houve pouquiñas cousas, porque tamén hai ese plus para darle cariño ás palabras, non? Que utilizamos ese iño iña, pero nesa ocasión non era pouca calidade, senón o pequeno tamaño, ou as poucas actividades. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Nada, simplemente engadir que son os 365 días do ano, que van 6 meses, que non sei calcular cantos días son agora mesmo, e que de momento non houve ningunha acción, ningunha política directa. A parte, o día é o día 28, celebramos moitos outros días internacionais. O día 28 de xuño é o Día Internacional LGTBI. Entón, que teña a consideración que ten que ter. Moitas grazas. Sobre o tema da votación por puntos, como querería agrupar, digo, para simplificar, non vamos a ir, diga os puntos, non, que sí e que non. Sí, señor alcalde, bueno, pois diríxome a proponente do BNG, a votación sería o da primeira moción, verdad? Sí, é a primeira moción. Primeiro votamos a do BNG, de acordo. Sí. Puntos que se separan. 1 e 2. Sí. E despois 3 e 4. Vale. E a segunda? E a segunda, que a moción do BNG, de Ferrol en Común, sería os puntos 1, 2, 4, 5, 6 por un lado, e despois o 3, o 7 e o 8. De acordo. Por outro lado. Moi ben. Sí. A primeira moción, a do BNG, puntos 1 e 2. Votos a favor. Votos en contra. Non, claro, unanimidade, non? Vale. Puntos 3 e 4. Votos a favor. Contra. Rexeitado por 13 votos en contra e 12 a favor. Segunda moción, a de Ferrol en Común, puntos 1, 2, 4, 5 e 6, votos a favor. Unanimidade. Votos en contra, 3, 7 e 8, votos a favor, votos en contra. Os puntos 3 e 8 son rexeitados por 13 votos en contra e 12 a favor. Pasamos a outra moción conxunta dos grupos municipais de Ferrol en Común, Grupo Socialista e BNG, para a habilitación dunha terceira unidade de educación infantil no CEI San Xoán de Filgueira. Ten a palabra en primeiro lugar, se a orde é a correcta. Non, veis? Se a orde é a correcta, que me poñen aquí, a señora Purriños. Ou non? Señora López, moi ben. Bueno, moitas grazas. Sí, solicito eu a palabra porque imos pedir que esta moción non se debata, xa que esta moción pois xa non ten lugar para debatela, porque xa sabemos que o acordo que se pedía xa ten unha solución. Mais os grupos da oposición queremos, en primeiro lugar, parabenizar a comunidade educativa do San Xoán de Filgueira, a FEAMPAS, as nais e as pais, por mobilizarse para loitar polo seu colexio, para que os seus fillos poidan ter unha educación de calidade. Porque, como sabemos, recortar e non habilitar unha liña é grave, pero a iso hai que sumarlle que o que acabamos de debater, hai algunhas mocións anteriores, se non hai o suficiente líneas, tampouco se lle suma máis profesorado de apoio, o que agrava profundamente esa educación equitativa. Por último, reprobar a Xunta de Galicia, a Consellería de Educación e o PP por estar sempre as familias ter que estar tirando do carro por unha educación de calidade, como pasou no Cruceiro de Canido tamén, onde despois de mobilizarse, cando teñen a aprobación de que as súas demandas van ser conqueridas, e que é o que cabería de esperar dunha administración que xestiona cunha boa xestión, que a educación deste país sexa a través dela quen de respostas sen ter que ser as familias as que primeiro se mobilicen. De novo, parabenizar as familias do San Xoán de Filgueira por seguir loitando por seu centro. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora López. Entón, queda retirada a moción. Pasamos a seguinte moción, pero saiu... No. Pois moitas grazas, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Un saúdo moi especial aos poucos veciños que queden todavía vendo pleno. Pois ben, a situación política que estamos a vivir en España nestes últimos momentos coincidirán conmigo en que é totalmente surrealista. Creo que estaremos todos de acordo tamén en que o nivel de miseria política na que nos ha asumido o goberno do señor Sánchez ha superado xa todos os límites. Eu pregúntolle se o fago de corazón para que me contesten se non lles dá tanta vergoña como a min ver todos os días nos xornais, na prensa, na televisión, nas redes, todos os escándalos que saen, como digo, día tras día por parte do goberno. Fagolle esa pregunta sabendo que non me van a contestar como veciños, senón dunha forma política, pero creo que debo facerlla. Pois eu estou farta, estou cansada de que as dúas premisas fundamentais do goberno do señor Sánchez sexan que en política vale todo e que a política é un xogo e que, por tanto, poden facerse trampas. Pois non, nin en política vale todo, nin se poden facer trampas, porque se xa é feo facer trampas nun xogo, a política, que non é un xogo, non deben facerse e iso se chama corrupción. A política no noso país se ha convertido nun circo, nun programa interminable de telebasura, sinceramente. É vomitivo ver todos os días en todos os canais como siguen saindo casos de corrupción. A plana maior do goberno do señor Sánchez está formada por corruptos. E o señor Sánchez, que é o xefe do goberno central, mira para outro lado e bota balones fora. E si, señor Reina, digo que está formada por corruptos porque o propio presidente do goberno esta mañá na prensa puso que daballe pena, que estaba moi avergonzado polo seu goberno corrupto. Estamos a falar de podredume institucional. Estamos a falar de xogo sucio, estamos a falar de puñais pola espalda en forma de whatsapps, estamos a falar de prostitución, e que estamos a falar da xente que nos goberna, e o aturamos todo. Falemos do caso Coldo, con contratos inflados e comisións ilegais, con conversacións de WhatsApp filtradas día sí e día tamén, conversacións nas que non soamente se fala de diñeiro, senón de cosas tan graves e tan repulsivas como as prostitutas que se pasan aos membros do goberno, entre eles e que pagamos todos. A min personalmente dame moito asco, e non polas pobres traballadoras da rúa, senón polos misóginos que as degradan. O caso Leire Díez, máis comunmente coñecido como caso Fontanera, a inxerencia na Guardia Civil e no Poder Judicial, o que supón a merma do sistema democrático no seu corazón, as constantes descalificacións á actividade dos xuíces e tribunais, as investigacións sobre contratos públicos que afectan a altos responsables da Moncloa,
e tantas persoas imputadas por delitos bastante graves que están ao redor do presidente dun país, a súa muller, o seu irmán, os dous últimos responsables da Secretaría de Organización do PSOE e o fiscal xeral do Estado como exemplos. E que parece un mal chiste, pero non é a triste realidade que vivimos todos. E que está a facer o goberno? Blindarse. Blindarse mediante o control institucional. Blindarse tratando de controlar os medios de comunicación, blindarse negándose a crear unha oficina independente anticorrupción, dando explicacións, entre comillas, con total opacidade, porque o único que fan son pequenas declaracións nas redes, insultando, utilizando aquelo de a mellor defensa é un bo ataque, pero utiliza insultos tan burdos e infantils como o típico ti máis de cando éramos nenos. O seu comportamento é tan antidemocrático que no resto dos países do mundo provocamos vergoña e risa. Estamos dando unha triste imaxe dunha España bananera. E temos que espabilar, porque os concellos debemos ser o primeiro dique de contención da depravación política. E espero que hoxe a Corporación de Pleno vote a unanimidade, por unanimidade, a favor da democracia. Que todos condenemos públicamente a corrupción política do Goberno Central. Que todos exixamos responsabilidades ao PSOE polos últimos escándalos. Que se adopten polo Goberno as medidas necesarias para evitar e controlar a corrupción. Que todos exixamos ao presidente Sánchez a que escoite aos cidadáns, a que escoite aos españois e convoque dunha vez por todas eleccións. E que exixamos que a política volva a ser algo digno e que estea ao servizo das persoas e non dos políticos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Suárez. Jova. No. Bueno, capítulo 128 de Marrones Pieltain. A mesma persoa que cando se traen a moción de asuntos tan graves como o xenocidio de Palestina di que iso non é un tema local, agora ven aquí a chamar corrupto nada máis e nada menos que a todo o goberno do Estado. Increíble, increíble. Creo que eso é casi delictivo. En fin, son as 3 da tarde, vai moita calor, non é cuestión de facer unha tertulia de Ana Rosa Quintana aquí no pleno do Concello de Ferrol. Creo que a corrupción temos que ter todos tolerancia cero, tanto cos corruptos como cos corruptores. Me gustaría saber que filiación política teñen as persoas que integran eses grandes consellos de administración, por poñer un exemplo, pero hai que deixar actuar a xustiza. Creo que non é do grado de ninguén que un xuiz como o xuiz Peinado pois faga coa muller dun presidente que non ten nada que ver coa política un tema como de alta corrupción, cando o tema que se está a xulgar é ter un asistente persoal como a que teña a muller de Mariano Rajoy, por exemplo, é exactamente o mesmo caso. E, por outra banda, pois non sei, que ese ataque de orgullo, de indignación que lle entrou a señora Pieltain, pois non sei que opinará, pois, por exemplo, do caso Gürtel, dos papeles de Bárcenas, de M. Rajoy, de Marcial Dorado. Non é unha cuestión de ti máis, é que a corrupción, dende logo, nos grandes partidos é algo que pois está aí, que hai que loitar contra el dende unha legislación onde non se permita pois que ningún poder, nin o executivo, nin o legislativo, nin o judicial se impoña sobre outros, senón que xoguemos con reglas limpas. Creo que, bueno, entendo que esta misión que trae hoxe aquí, Misión Imposible 3, pois agradar aos grandes gerifaltes do seu partido. Será unha moción tipo que vai presentarse en todos os concellos do Estado, redactada por algún lumbreras como o señor Tellado ou algún similar a él. Bueno, é un xogo que creo que a estas alturas da película non ten ningún sentido no debate plenario do Concello de Ferrol. Pero, bueno, entendo que teñen ordes que cumplir. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu vou intentar ser sincrético e rápido. E creo que se hai un resumen de todo isto, desta proposta que vostedes nos traen, é que son vostedes moi cínicos e moi cínicas, porque que nos veñan aquí a decir que falta un trozo da tarta cando aínda teñen a nata colgando a comisura dos seus beizos é un pouco
cando menos ter bastante valor, porque o que deberían empezar a preguntarse é como é posible que de maneira permanente e recurrente no Estado salten casos de corrupción nos grandes partidos do sistema. E deberían empezar a pensar si o que está corrupto é o propio sistema, a suposta transición democrática da que vostedes recurrentemente falan e que está evidenciando que algo podre está dentro de todo isto. No día de hoxe hai unha editorial do País que se pregunta se existe la corrupción cero, dando a entender que a corrupción forma parte deste modelo supostamente, como decía antes, democrático que vostedes defenden permanentemente. E mire, para darlle a resposta a esa pregunta, o único que teñen que facer é fixarse en organizacións políticas como o Bloque Nacionalista Galego, porque sí que existe a corrupción cero. E o Bloque Nacionalista Galego é un exemplo de unha organización política con 40 anos de historia e de bagaxe sin un só caso de corrupción. E, por tanto, deberían empezar a facer reflexións sobre o que teñen vostedes dentro da súa propia organización antes de dar leccións de ningún tipo, porque é moi significativo que vostedes nos traian propostas como a estas e que sexan totalmente indiferentes diante de corrupcións tan evidentes como o feito de que un sátrapa pretenda destinar o 5% dos recursos de todos e de todas a bombardear territorios como pode ser o de Palestina. E, sinceramente, eu non sei se a vostedes ou a vostedes, señora Pieltain, lle dá asco os comportamentos mixóxenos. A min sí, danme bastante noxo, pero eses mesmos comportamentos son os que teñen exconselleiros do Partido Popular e que vostedes protexen. Sinceramente, creo que a estas alturas que sigan vostedes protexendo a un maltratador, a un acosador, como están facendo, e que teñan esa actitude, pois non nos deixa en moi bo lugar. E se quixeran facer algún tipo de proposta que fora propositiva ou, cando menos, que superase o actual contexto no que se están a debatir estas propostas, nesta moción que vostedes traen, se censurarían a vostedes mesmos e empezarían a cuestionar tanto o comportamento deste exconselleiro como o comportamento actual do goberno da Xunta de Galiza. Así que, señores e señoras do Partido Popular, o primeiro que deberían facer é facer un acto de reflexión sobre todo o que levan feito, todo o que pretenden facer e o que están a facer no momento actual. E o que tamén é evidente, e creo que de maneira clara e contundente, é que para o Bloque Nacionalista Galego a tolerancia coa corrupción de todo tipo, económica, política e incluso social, como a que acabo de facer mención, ten que ser unha tolerancia cero, pero que non vamos a aceptar é unha visión partidaria e que únicamente está buscando un rédito particular e político dun contexto que levamos moitos anos denunciando desde organizacións como o Bloque Nacionalista Galego, e por iso non imos apoiar unha proposta como esta que vostedes nos traen. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois o colofón perfecto para un pleno cheo de contido. Mocións aparte, de 8 puntos, 7 dar conta. En fin, toca falar hoxe de Pedro Sánchez. Bueno, pois, efectivamente, señora Pieltain, a mí me gusta falar, é falar claro. A min tamén me parece noxento eso que se vai sabendo de algunhas persoas que militaban no meu partido político. Neso estou de acordo. Noxento e reprobable. E agardo que a xusticia sexa implacable se eles son, como parece, presuntamente, cometeron eses delitos. Pero mire, eu comentaba a algunha compañeira súa aí un intre. Eu estive nun auto judicial en máis de en un ben cercano, antes das eleccións municipais. O señor alcalde tamén estivo en algún, Pero non pasou nada, verdad que non? Estivo en algún. Lembra vostede iso? Mire, eu creo que hai que ser implacable coa corrupción e que hai que ser implacable tamén e creer na xustiza. Creo que vostedes non lle poden dar exemplo a ninguén, porque o que tiñan que facer é o mismo que fixo o PSOE no seu momento. Con Mariano Rajoy, presenten unha moción de censura, que o mellor
É moi edificante ver esa coalición PP-Vox gobernando en España. Eso foi o que fixo o PSOE cando considerou que ata aquí chegáramos. Porque, claro, eu teño que ler, incluso recentemente, leccións de ética de alguén que foi o único goberno que se saiba en democracia, o único, que foi condeado. Polo momento foi o único. Sabe quen presidía ese goberno? M. Rajoy. Non hai moitas dúbidas, pero bueno, M. Rajoy. Polo tanto, señora Pieltain, primeiro teño toda a confianza na xustiza. Creo que eso de no gobierno porque no quiero, bueno, creo que non é nada edificante que se cuestione a xuíces, a fiscais, creo que non é nada edificante. Pero bueno, que vostedes veñan a falar de presións mediáticas, oiga, mire, aquí en Galicia, non sei se o lembra, todos os vernes negros, moitos profesionais da televisión galega están en folga dende aí 4 ou 5 anos protestando polo intervencionismo da Xunta de Galicia nos medios de comunicación. Home, mire, creo que hai que ser serio. Por certo, señora Pieltain, cree que vostede que casualidade ter unha amizade con un narcotraficante durante 13 anos e poder presentarse tranquilamente como se non pasara nada a unhas eleccións xerais? Que opina vostede diso? Cree que eso foi por casualidade? Lle parece raro? Porque miren, eu sabe que creo que éticamente eso non é posible, non debería de pasar en ningún país, nin neste tampouco. Por lo tanto, tomémonos estas cuestións en serio, Vostede é abogada, sabe perfectamente. Eu creo perfectamente na xustiza, pero tamén sei diferenciar entre unha filtración presunta do fiscal xeral e alguén que roba cartos para facerse rico. E tamén sei diferenciar entre alguén que roba cartos para facerse rico e alguén que roba cartos para facerse rico e para financiar o seu partido. Sei no diferenciar perfectamente. Como decía o señor Suárez, vaya papelón. Rexeitamento total a corrupción. Non se equivoque, pero eu non vou a facilitar a vostede que vaya mañá a facer a ponencia do seu xefe político con un voto favorable meu, porque ata o momento aínda non perdín o sentido e sei porque vostedes trouxeron isto aquí. Queren facer méritos, eu o comprendo, van a desenvolver esa ponencia política, perfecto, pero non conten conmigo, non no meu nome. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Sé que non contaba co voto favorable seu, porque o que lle dicía, realmente están votando a favor do seu partido. Dalles igual a corrupción, dalles igual todo. O que teñen en común todos os grupos, o que teñen en común, o que han contestado todos, é que lles dá igual a corrupción, dalles igual, ponse a mirar o arquivo antigo, casos antigos de corrupción, pero lles estou a falar da corrupción agora, neste momento. É unha cousa pública, notoria e verídica. E o único que lles pido é que voten a favor de condenar esa corrupción, non? Unamos as nosas forzas para loitar contra esta corrupción. Non sexamos hipócritas, que é o que están sendo, e deixemos xa de facer demagogia. Señor Suárez, creo que non me entendeu, pero voulle perdoar porque realmente ten razón, é moi tarde, non comimos ninguén e temos calor. Señor Rivas, eu que non está... Bueno, pois Mar, por favor, se lle pode transmitir que creo que debería recordar algún caso de algunha exalcaldesa no ano 2017, algún caso de corrupción, que tire de hemeroteca. E dígalle que vive nos mundos de Yupi, vive noutro universo paralelo, que viva feliz, que siga co seu libro e que permita a corrupción. E se é verdade que lle dá tanto noxo como a min o que está ocurrendo neste país, pois que vote a favor. É moi fácil. Se votan a favor, estarán votando a favor da democracia. Estarán condeando toda a basura que estamos vendo todos os días nos telexornais. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Suárez. A ver, eu creo que hai un pouco de sobreactuación nas súas palabras. Tendo en conta o pasado do seu partido, eu só vou dicir dúas cousas. En primeiro lugar, creo que é un pouco atrevido acusar a todo un partido inteiro que non é o meu de corrupción, con milleiros e millóns, bueno, millóns non, centenares de miles de militantes. Creo que eso deberá un pouco medir as palabras cando fala da corrupción, que non é dun partido, é de algunhas persoas que utilizaron un partido para corromperse. Eso é ben diferente. E logo non nos vamos a enganar, non vostede, pero o seu partido dalle igual a corrupción, porque forma parte da súa esencia. O que queren é o poder. É dicir, isto é unha manobra para ter o poder polo poder. Queren, de feito, din aquí, no último punto, que se convoquen eleccións porque teñen a esperanza de poder gobernar con ultradereita e levar este país á senda de recorte de dereitos sociais como sempre fan cando gobernan o Estado. Eso é o único que queren. Señora López. Moitas grazas. Bueno, que se estivera investigando unha persoa non quere dicir, e non se pode dicir, que fora xulgada e condenada, como hai no seu partido, porque hai varias persoas no cárcere. E sí, condeamos a corrupción, pero non podemos votar unha moción que, como xa dixeron antes, se queren poñer vostedes e seguir coa mesma corrupción. Porque é corrupción tanto unha cousa como outra. E vostedes non se miran no espello. Se o dixo o señor Rivas antes, teríanse que mirar un poquinho máis adentro e mirar o que vostedes fan para despois dicerlle os demais. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois nada, parece que non concitou vostede, ni, bueno, xa decía, no, que no seu ánimo non estaba, xa yo dixen eu, no seu ánimo non estaba que aquí houbera un debate alrededor da corrupción. No seu ánimo estaba que, bueno, tiñan que mandar isto, tiña que vir isto a este pleno para poder sacar peito, non? Botar peito diante dos seus jefes, non? Pero, bueno, en todo caso, eu sí que quero decir que, miren, creo que en política importa moito que se fai. E vostedes, ou polo menos esa miña visión, creo que en Ferrol non deberían de ter moita dúbida do que fixo este goberno. Aparte de todas as medidas sociais que se fixeron en España, non deberían de ter moita dúbida. E xa yo lembrei en algunha ocasión. Primeiro, temos carga de traballo para décadas, no noso motor industrial. Segundo, ata están facendo vostedes unha obra aí no Castelo de San Felipe que se está a facer con fondos que nos aportou o Ministerio de Fomento fíjese vostede, o Ministerio de Fomento, o 1,7% cultural. Por outro lado, todos os fondos de recuperación aos que vostedes votaron en contra. A subida do salario mínimo interprofesional, que nesta cidade ten moitos, como sabe, moitos usuarios. Por lo tanto, miren, se queren traer aquí un debate alrededor da corrupción, tráiganlo. Dennos tempo, falamos de corrupción, empezamos a falar do caso Kitchen, do caso Gürtel, dos papeles de Bárcenas, mire, son as 3 da tarde, por facer unha síntese, vostedes lembran Fariña? Bueno, pois eso, Fariña, que era Fariña? Por lo tanto, señora Pieltain, deixemos actuar a xustiza, porque non sei se lembrará vostede, porque son moitos os membros do goberno do anterior presidente do goberno que están xulgados e condeados. Pero bota a vista atrás. Eso non é da prehistoria, señora Sanjurjo. Eso é de hai 4 días e hai moito que aínda non está xulgado. Perdón, señora Sanjurjo, parece que teño ficación por vostede, pero non é así, non é así. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor. Breve turno de peche, señora Pieltain. Breve, grazas, alcalde. Señor Suárez, repetirlle que non culpo a todo o PSOE de ser corruptos. Obviamente, me malentendeu. Señor Mato, volven a arqueoloxía política, volven. Se queren seguir con este goberno corrupto, voten en contra. Se están en contra da corrupción e de todas estas cosas tan graves e tan vergoñentas que están pasando todos os días, voten a favor. Estarán as súas conciencias. Gracias. Moi ben, procedemos a, si os parece, a votación. Votos a favor.
Votos en contra. Aprobada por 13 votos a favor e 11 en contra. Último apartado do pleno, rogos preguntas. Temos dúas preguntas. Lembrar que o tempo é dun minuto para a formulación, un minuto para a súa contestación. Non se vai a convertir en mocións. Sobre todo a estas horas. Sabe cal vai primeiro, señor? Bueno, pois veña, o sepe, ala. Xa lle vexo coa man no micro. De acordo. Primeira pregunta do Grupo Municipal Socialista. Ten a palabra o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Tendo en conta que en 2022 o anterior goberno municipal remitiu unha proposta formal ao SEPE ofrecendo o edificio de Portanova como sede para un novo centro público de orientación, emprendemento e acompañamento para o emprego impulsado polo Ministerio de Traballo e Economía Social. Durante a campaña electoral de 2023, o Partido Popular propuxo destinar o mesmo edificio a un centro de ocio infantil, sen clarificar se esa proposta implicaba renunciar á sede do SEPE, nin ofrecer información sobre a viabilidade técnica ou financiera deste novo uso. En xulio de 2024, o Goberno de España anunciou un investimento de máis de 1,1 millóns de euros para mellorar os servicios do SEPE en Ferrol, incluindo a creación da oficina número 712, unha oficina de apoio á rede estatal de oficinas de prestacións, pero sen que se materializase aínda a implantación da nova sede prevista pola propia Administración estatal. A pregunta: fixo algunha xestión o Goberno local para continuar coa implantación da oficina número 712 do SEPE no edificio de Portanova, tal e como se tiña proposto no anterior mandato, ou, en caso contrario, intentou ofrecer o SEPE algunha outra alternativa viable a Portanova para facilitar a implantación da súa nova sede na cidade e, de ser así, onde? Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Preparou tamén a pregunta que lle sobraron 27 segundos. Segundo o ordenador. Para darlle contestación, ten a palabra a concelleira de Urbanismo e Accesibilidade. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, dicir que se mantuveron varias reunións con la SEPE. En una de ellas la SEPE habló efectivamente de la propuesta que habéis hecho por parte del gobierno socialista. Descartaron esa ubicación de Portanova, alegando que no les encajaba en ese espacio. Se les ofreció pues otras alternativas más céntricas, en las que estamos esperando a tener una respuesta por parte de ellos. Y bueno, da la casualidad de que la semana que viene pues yo estaré reunida con la SEPE, que viene de visita a Ferrol, y entre varios de los temas a tratar, uno de ellos será este. Muchas gracias. Moitas grazas. Moi ben, sobraron 13 segundos. Seguinte pregunta vai a formular o señor Costolla. Ten a palabra. Sí, bueno, bo día, moi brevísimo, sobre todo tamén polo que estuve fixándome durante o pleno, o señor secretario, a ver se lle pode poñer unha mesa un poquinho máis acorde, porque vais a ir daqui cun dolor de cadrís, o pobre home, Sí. Bueno, ao tema. Señor alcalde, últimamente, bueno, eu oínlle manifestar máis dunha vez algunhas declaracións, bueno, no sentido de que Ferrol non pretendía ser máis que ninguén, pero tampouco quería ser menos que ninguén, co cal poido estar parcialmente de acordo. Parcialmente porque se hai nalgún asunto no que somos máis que ninguén, non vayamos a renunciar a iso tampouco. É o que está pasando coa agrupación de voluntarios de protección civil, que temos unha agrupación que é absolutamente modélica, non solamente en Galicia, sino tamén recoñecida públicamente no resto de España, e agora o que estamos dando é marcha atrás. Vémolo nestes días, e vou en concreto a pregunta, porque nestes anos pasados se montaron dispositivos sanitarios en todos os eventos que hubo en San Xoán na nosa cidade, tanto no propio San Xoán como en Esteiro, como en Esmelle, en Canido. Recordo que había montados eses dispositivos sanitarios, e esta pasada noite de San Xoán non había ningún dispositivo sanitario en ningún destes eventos, e queríamos saber o porqué. Moitas gracias. Moitas grazas. Dalle contestación a concelleira de Seguridade.
Pois moitas grazas, señor alcalde. Pois, señor Costolla, como todos os años, a festa de San Xoán contou cun plan de seguridade, con todos os servicios públicos que determinou o plan para garantizar a seguridade e a atención a todos os asistentes a dicha celebración. Creo que non houbo ningún problema gracias a este plan de seguridade, como lle comento. Grazas. Moitas grazas. Esgotado a orde do día, se levanta a sesión. Moitas gracias. Chao.